día a todas. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Vamos ahora sí a comenzar a sesión ordinaria do pleno desta Corporación Provincial, fixado para o día de hoxe, correspondente ao mes de maio. Conforme ao orden do día previsto para o mesmo, na primeiro punto do mesmo, pois aparece como é habitual a aprobación da acta da sesión anterior correspondente ao pleno do 30 de abril. Se non hai ningunha alegación, queda aprobada por unanimidade. Moi ben. No punto segundo, aprobación do expediente de declaración de non disponibilidade de créditos do orzamento do 2026. Ten a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois como xa falamos na Comisión de Facenda correspondente, pois traemos a este pleno o acordo de non disponibilidade de créditos por un total de 3,5 millóns de euros e ben relacionado co cumprimento do Plan Económico Financiero que temos en vigor nesta Deputación dende o ano pasado. Como sabedes, o peche do 2024 pois provocou o incumprimento da regla de gasto, co cual tuvemos que facer un plan económico financiero e ao pechar este ano 2025 se observou un incumplimento tamén da estabilidade orzamentaria nuns aproximadamente 3,5 millóns ou alrededor deso, fundamentalmente debido pois a un incumprimento na liquidación das tasas da basura, sobre todo, porque foi, pois como sabedes, cambiamos a ordenanza e se pasaron os pagos bastante tarde, incluso neste mesmo ano, co cual era imposible cumprir a recaudación. E debido a eso e ao orzamento do Consorcio de Incendios, pois incumpliuse a estabilidade tamén. Entonces, falando co órgano de tutela, o que nos propuxo foi non facer un novo plan económico financiero, senón acordar unha non disponibilidade de crédito e manter o plan económico financiero como están. Entón, por iso traemos este pleno a aprobación dese plan, que dese acordo de non disponibilidade, que digamos, reter eses 3,5 millóns de euros das partidas relacionadas coas nóminas do personal funcionario e laborais vacantes, as plazas vacantes que temos nesta Deputación, meses desas prazas e que suman un total de 3,5 millóns de euros, é dicir, reter eses cartos, digamos, para poder cumprir co plan económico financiero que temos nesta casa por o ano 25 e 26. Cualquier dúbida, pois respostamos. Moitas gracias. Turno de intervención dos grupos. Non ha escrito? Bo día a todos e a todas. Pois ben, a declaración, como ben día a señora vicepresidente, é obrigada desde o momento en que hai que dar cumprimento ao estipulado nas reglas fiscais e garantir a estabilidade financiera. Por suposto, a Deputación, hai que destacarlo así, ten unhas contas saneadas, con un remanente líquido de tesorería favorable, e, polo tanto, aplicar a regla de gasto implica non poder gastar libremente este diñeiro aforrado. Esta indisponibilidade é un administrativo para Madrid e Bruxelas para que o gasto total das administracións, das deputacións autónomas non supere un tope. O Estado, basicamente, endósanos as administracións para o cumprimento desta regla de tope. Mais saneas. Motivo que reitero, en caso, se volvo a repetilo, que reclamar que se elimine unha vez por todas e se aplique dun xeito equitativo e xusto. Moitas grazas. Moitas gracias. Un momento, non? Que teño que cambiar os turnos. Deo. Muchísimas gracias. Ya empezar así con estos temas tan bonitos. Me encanta cómo habla doña Marta. Me encantaría que estuviera de portavoz en el Concello de Ourense, porque nos muestra sus facturas, sus cuentas económicas financieras
Diputación como si estuvieran bien. Lo digo porque ya saben que yo no soy rencoroso. Bueno, sí que lo soy. Entonces, aunque intente disimularlo, se me nota mucho. Y entonces, leyendo su periódico, el que vive gracias a todo el dinero que le dan ustedes y la Xunta de Galicia, La Región dice: la ciudad tendrá un plan de ajuste por el caos contable. Se refiere a nuestro concello, por el caos contable. La ciudad se ha visto obligada a adjuntar un plan económico financiero para el 26-27. Pero ustedes ya lo tienen desde el 24, lo tienen desde el 24, lo tienen desde el 25 y ahora han conseguido hacer una magnífica ingeniería financiera y no tener que hacer por ahora otro más. Hay que agradecerle a que ustedes tienen unos funcionarios magníficos, le resuelven los problemas en vez de creárselos. Pero es que además ustedes, que es lo que más me molesta a mí, porque soy una persona muy sensible, intentan fastidiarnos a nosotros en el concello de Ourense. Hacer todo lo posible para que el concello de Ourense vaya mal. Es decir, todos los ciudadanos se perjudiquen sus acciones. Aparte, no voy a hablar ya de la traición, porque para mí que ustedes nos traicionen dentro de cada día no me importa. Solo entre comillas y con el mundo de la política. Bueno, vamos a hablar de esta ingeniería. Ustedes han hecho realmente, para mí, entender un delito de prevaricación administrativa. ¿Y por qué? Voy a explicar. Pues como no soy un experto, hablo con economistas. Tal vez ahora estén más o menos en la cuerda floja. El delito de prevaricación administrativa consiste, según descripción en el Código Penal, el que a sabiendas adopta una resolución que no es legal. Y aquí se sabe, porque hay un informe de intervención del año 24 y del año 25, que dice que no se puede hacer. ¿Cuál es la resolución? El acuerdo que está en el Pleno. Y por lo tanto, todos los que votan a favor son corresponsables. Eso es lo que dice la ley. Yo se lo he preguntado a jurídicos y sabe uno que y por cierto, no he querido que interfirieran los funcionarios de esta casa para que no se sintieran pues incómodos. Pero el más gracioso uno que me dijo: mira, yo lo veo así, yo no estoy muy de acuerdo con vuestra teoría, pero claro, es que esto lo decidirá un juez. Y digo, qué buena idea, que lo decidan los jueces. Pero bueno, no se preocupe, no soy una mala persona. Entonces, voy a dejar las cosas como están. Yo creo que hacer como están las medidas que le han impuesto, van a tener que hacer un nuevo plan económico financiero. Y entonces hablaré, porque ya saben que yo tengo cierta paciencia, pero cuando me iba a decir, tengo que empezar a hablar bien. Cuando me siento traicionado, me siento que he estado intentando tomar tengo unas reacciones a veces emocionales. Intentaré ser más racional y tomarme las cosas de otra manera. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Bloque. Bueno, nos vamos a abster, pero non por... básicamente, cada vez que debatimos os orzamentos, xa dicimos que unha parte do diñeiro que se destina neses orzamentos a orzamento, a disponibilidade económica para os pagos ao funcionariado, ao laboral desta distribución, ben estado por as necesidades reais, porque así se ten como sano. Dado este punto, podemos entender que a Diputación e o Goberno botan deseos para salvar esta traba legal que se impón. Dende logo, totalmente, xo anteriormente o cárcel que temos aquí en do español, máis ben ao contrario, somos os máis mesurados no gasto e, por ende, non nos permiten xa non ir a crédito, a operacións crediticias. Bueno, ainda que sí que nos permiten, é curioso, non? Porque nos permiten ir a operacións crediticias e non gastar o remanente de tesorería. Xa é unha cousa que é para estudio especial. Polo tanto, que nós non poidamos gastar eses remanentes de tesorería
nas necesidades que temos, ca infrafinanciación que temos para o gasto real que suportamos no noso día a día, non concorda con que despois tanto o Estado como as administracións autonómicas se den unhas alegrías por encima das súas posibilidades en moitos casos que apagamos pagándonos os platos rotos, non? Por lo tanto, bueno, nada, entendemos que isto é efectivamente parte dun proceso administrativo no cual agora mesmo nos vemos inmersos para poder facer esas operacións que fai de modificacións de crédito que se fixeron fai uns meses, unhas fai 2 meses e outras 2 o mes pasado, e non lle damos máis volta ao asunto en ese sentido e, polo tanto, vamos a absternos no que este punto da orden do día. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Sí, Diego. Ben, bo día de novo. Nada, rapidamente, dicir que nós tamén vamos a absternos. Nós entendemos que isto, por unha beira, é consecuencia dunha norma que limita pois tamén as capacidades das administracións locais, e polo outro tamén entendemos que isto tamén é consecuencia da planificación económica, neste caso pois do grupo de goberno a través por exemplo, dos orzamentos que afectan pois a que ao final pois se teña que tomar estas decisións. Como non son os nosos orzamentos, nós, en todo caso, nos abstemos porque entendemos que é unha saída técnica a un problema a partir dunha norma que entendemos que debería mudar. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de palabra. Gracias. Entendo seu nerviosismo, señor Cachafeiro, pero non o veña a poñer, non explicite tanto, porque a verdade é que está un pouco, bueno, creo, penso ao ladrón que todos son da súa condición. Aquí non hai ningún tipo de prevaricación absoluta. Nos cumprimos incumplimos as reglas de gasto, que son unhas reglas que se impoñen nunha lei, e esa mesma día solución. Cando as reglas de gasto ou a estabilidade, hai que formular un plan económico financiero. Nós non estamos incumplindo ningunha lei, que quede absolutamente claro. O Concello de Ourense non paga proveedores, non remite as contas e ten bloqueado as contas, ten bloqueado a participación do Estado, o diñeiro que o Estado lle entrega ao Concello todos os meses por non remitir a información que ten que remitir. O que está incumplindo a lei é o Concello de Ourense e o seu alcalde, señor Cachafeiro. Aquí non se incumple ningunha lei. A lei non a incumplimos unhas reglas fiscais que veñen nunha lei e esa mesma lei di as medidas que hai que adoptar. E as medidas que hai que adoptar son formular un plan económico financiero bianual, que é o que temos formulado. Falado co órgano de tutela, nos aconsella que o que temos que facer é reter esa cantidade de diñeiro que non vamos, en principio, a gastar, obviamente, e con eso cumpliríamos. Por outra banda, por que chegamos a esta situación? Oye, que hai que poñer as cartas boca arriba. Todos aquí. E, bueno, eu entendo que a abstención dos grupos está clara con eso. Nos chegamos hasta aquí por facer modificacións de crédito para traspasar diñeiro aos concellos. Por qué? Porque o necesitan todos os concellos, verdade? Que sí. Vostedes non o farían, porque vostedes nese capricho que teñen, pois bloquean, igual que fan no Concello. Non vou a falar do Concello porque é o que vostede quere. Vostede quere constantemente que falamos do Concello de Ourense aquí e a Deputación Provincial é máis que o Concello de Ourense. Vale, traballa para 91 concellos, non para o Concello de Ourense. Entón non vamos a falar aquí todo o tempo do Concello de Ourense, que é o que vostedes queren. Si perden o debate no Concello de Ourense, pretenden vilo a ganar a Deputación de Ourense. E non é así, señor Cachafeiro. Entón, eu o que lle digo a vostede, ala vostede, aquí estamos nesta situación porque a Deputación ou a Presidencia, neste caso, decidiu poñer unha serie de diñeiro que tiña no seu remanente. Como ben decía o señor Valcárcel, non temos ningún tipo de deuda, non temos retraso en pagos a proveedores. Nos o que temos aquí é unha serie de remanente que poñemos a disposición dos concellos. E por eso chegamos hasta aquí. Ese é o motivo absoluto do incumplimento da regra de gasto. O incumplimento da estabilidade é unha situación coyuntural que se produciu este ano, o ano 2025, por un cambio que, por outro lado, era para favorecer tamén os concellos na ordenanza da basura. Así que non me veña a disparar contra todo porque non se lle cae esa teoría. Nós non estamos incumplindo ninguna lei. Estamos facendo o que di a lei que temos que facer. Por outra banda, é verdade que xa estamos fartos, xa trouxemos unha moción aquí, o pide o presidente, falan deso na FEN cando se reúnen, os presidentes ainda estuveron reunidos esta semana falando dese tema.
das regras fiscais que hai que modificar. Non hai que ter as regras fiscais do ano 2012. Claro que non. Claro que non, porque estamos no ano 2026 e hai que facer unha modificación dunha lei e non poñer sempre o yugo sobre as administracións máis cumpridoras que son as administracións locais e as comunidades ou o Estado que se endeude por riba do que poden endeudarse. E nós, que cumplimos, pois teñamos unhas regras máis estrictas que ninguén. Entón, eu creo que o que traemos aquí unha situación, bueno, pois clara, aí están todos os informes, nós non escondemos nada, nós traemos aquí todo e o que decimos é que a solución que encontramos co órgano de tutela é esta, que reter eses cuartos de persoal, de prazas vacantes, para intentar cumplir a estabilidade neste ano 2026. Así que eu, pola miña banda, agradezco a todos os que van a facilitar que isto salga e nada máis pola miña parte. Moitas gracias. El segundo turno. Sí. Pois ben, eu penso que todos e todas as que estamos aquí somos coñecedores e conscientes de que os concellos temos esas limitacións e moitas de nós temos precisamente un plan económico e financiero que está en riba da mesa, que temos que cumplir e que estamos constreñidos precisamente por esa circunstancia. Pois xa por un exemplo. O Concello de Barbadás tamén ten un plan económico e financiero e ademais non cumple estabilidade. Por que? Pois porque unha empresa suministradora fixo a liquidación tarde este ano. Por lo tanto, temos que dar cumplimento a un plan económico e financiero que non ten ningún tipo de condicionante, pero que hai que cumplir o que se recolla nel. Pois o que quero trasladar é que precisamente todos os concellos, cando se goberna e se atopan nesta situación, precisan de apoio para sacar as contas do seu concello adiante e para prestar servicios aos seus veciños e veciñas. E, polo tanto, creo que é necesario aprobar non disponibilidade de crédito precisamente por esa razón, porque aquí prácticamente todos sabemos o que nos ocorre nos concellos. Esa regla de gasto marcan as pautas a efectos do remanente do gasto e esa indisponibilidade de crédito. O ano pasado en Barbadás houve que facelo. Entón, creo que hai que ter a sensibilidade suficiente como para saber na situación no que se atopan os demais. Eu vivo no meu concello, polo tanto, teño que recoñecer que isto é unha medida legal contemplada na legislación e, polo tanto, que debo aprobar. Muy bien. Sí. Democracia. Muchísimas gracias, señor presidente. Doña Marta, yo no estoy nervioso, no sé por qué me ve nervioso, siempre estoy así. Soy un poco eléctrico, pero poco más. Y muy vehemente a la hora de expresar mis ideas, pero no estoy nada nervioso. Con respecto a Ourense, yo pongo a Ourense de ejemplo de cómo se trata a una determinada ciudad y cómo se trata luego en la Diputación las leyes, las normas y las bases. Porque es cierto, lo que yo dije antes es totalmente cierto. Y su situación económica y financiera en cuestiones de ley está muchísimo peor que la nuestra. Nosotros, a lo mejor este año, hacemos un plan económico financiero, vale, pero ahí no pasa nada. Incluso el segundo podría pasar desapercibido. Lo malo, y le leo aquí, doña Marta, le leo aquí la ley, si me hace caso, porque yo cuando usted habla le hago caso, aunque no se lo crea. Pero si no, no me haga preguntas que luego no quiera que le conteste. Si nos vamos a la ley, y es donde yo les estoy diciendo por qué estamos en el filo de la navaja. Si una diputación encadena 3 años consecutivos incumpliendo tanto la regla de gasto como las medidas de los planes económicos financieros, casi se puede llamar una rebelión fiscal, la situación deja de ser un lío coyuntural y entra de lleno en el escenario del incumplimiento reiterado. ¿Se acuerdan que yo reiteraba la palabra reiterado? Es que ese es el mayor problema. Entonces, en la práctica de la administración local, esto agota la vía de la buena voluntad del Ministerio de Hacienda y activa de forma automática las medidas más severas de la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y la Ley de Bases del Régimen Local. Yo le leo la ley porque sé que no se fía de mis palabras. Pero le voy a decir una cosa, es que el Concello de Ourense también tiene un remanente increíble de dinero y nosotros, a diferencia de ustedes, que sus orzamentos del 24 y del 25 tienen fiscalizadas de forma negativa, nosotros el problema es que no lo tenemos. Hay ahí lo que yo llamo el estrecho de Hormuz o el mar de los sargazos, que de repente todos los papeles, todos los informes, todas las cosas se quedan paralizados. Y todos ustedes saben perfectamente, porque aquí Ourense es un pueblo y todos los que se dedican un poco a la política saben perfectamente cómo funcionan las cosas. Y ustedes saben perfectamente que
cómo está y por qué está la situación de Ourense de esa manera. Y en vez de ayudarnos, que es lo que tendrían que hacer, porque es ayudar a todos los ciudadanos de Ourense, lo único que quieren es sacar rédito político, fastidiando a todos los orensanos. Ya me gustaría a mí tener un bloque como el que tienen ustedes aquí. Hasta Puga parece una buena persona. Aquí hasta son, no sé, los veo como ositos de peluche que me gustaría abrazar. Ustedes tienen una oposición que, yo sé, es que les pago, les invito a lo que quieran. Una oposición así es una maravilla. De mayor quiero ser como vosotros, oposición buena. Entonces, esto es lo que hay. Y no se preocupe. Yo, aparte de eso, lo que soy es una persona, pues, paciente y estaré ojo visor. A ver cuándo tengan que hacer de nuevo un plan económico financiero, porque sé que lo van a tener que hacer. Y entonces podemos seguir hablando. Pero esto, recuerdo una anécdota que me dijo, oye, ¿me estás amenazando? Y yo me quedé pensativo y dije yo, no, pero la verdad es que lo parece. Moi ben. Bloque, por alusións. Sí, no. Eu é que son tranquilo así de sempre, tampouco é porque viñera para a Diputación. Entón, pero bueno, tamén é verdad que como me gusta a política, procuro ler e tal, e claro, ostra, que veña usted a dar este discurso aquí. Despois de cando estaba Jacome na oposición no Concello de Ourense, como llas fixo pasar aos alcaldes anteriores, non sei se me explico. Porque, efectivamente, os que estamos aquí máis ou menos todos leemos algo de política, bueno, así, solamente por entreternos a cabeza, non? E claro, as cousas, se nos vamos cara atrás, a hemeroteca, hasta de calquer xornal, dicen o que dicen. Entón, bueno, pero indo ao tema do que estábamos falando, eu sigo crendo, sinceramente, que o problema aquí é un problema que en Madrid non se están tomando as decisións acaídas. Era tan sinxelo como se fixo nestes anos tomar a decisión de que puidéramos, cando menos, invertir eses remanentes de tesorería en gastos que non fixeran incrementar o gasto, sino que foran simplemente gastos sostibles, económicamente sostibles, e a partir de aí pois xa estaba este problema resolto, polo menos no caso da Diputación. A verdade é que descoñezo como estaría o caso do Concello de Ourense, porque non teño seguimento desas contas. Por outra parte, é certo que normalmente cando chega a final de ano nesta Diputación Provincial, pois o grado de execución non é elevado, máis ben é baixo, xa cando chegamos ao último trimestre, pois vamos pois con un grado de execución bastante baixo. Tamén é verdad que no último trimestre se eleva eso, porque moitas das justificacións entran aí, e, por tanto, computanse aí. Eu antes escoitaba, por exemplo, da tasa de lixo. Da tasa de lixo, se se recordan, o ano pasado, cando se fixo a modificación e se falou de pagar en 4 pagos, a mí eu xa lles decía que me parecía que políticamente podía ser unha cousa tal para que a xente non lle parecera que se incrementaba moito porque iban 4 veces, pero que ao final a nivel de xestión eso era complexísimo e non iba a ir a ningún sitio. Este ano, de feito, rectificouse. Ás veces hasta acertamos os do bloque, independientemente de que sexamos máis ou menos agarimosos co grupo de goberno, non? E a partir de aí, nada, eu simplemente dicirlle que nós estamos aquí porque nos puxo a cidadanía para facer, neste caso, labores de control. En outras actividades eu fago, como ben sabe, labores de goberno e xestión, e sí que procuro, o mellor é un erro, poñerme na pel dos que teñen que xestionar, porque é complicado, que conste que é máis duro facer oposición, tamén yo digo aquí claramente, pero cando te pos neses dous papéis, cando tes a oportunidade de ponerte neses dous papéis, pois ás veces entendes que efectivamente para sacar as cousas adiante, pois tes que buscar os vericuetos legais de algunhas cousas que non teñen ningún sentido na xestión pública, non? E a partir de aí, o gallá nos parlamentos, e cando falo dos parlamentos falo tanto de Madrid como de Santiago, a xente que está ali tomando decisións, en xeral, houberan pasado antes por unha escola que se chama Concello, porque seguramente a xestión pública melloraría significativamente. Digo así de claro e abertamente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias.
PSOE. Nada, vou falar de outra cousa. Digo, porque casi vou facer unha proposta de que DO que traga unha moción sobre o Concello de Ourense e falamos sobre o Concello de Ourense, digo, porque senón estamos desvirtuando constantemente os puntos que se traen aquí ao pleno. Eu creo que fai con boa intención, segurísimo, pero aparte ten boa cara de borropado. Pero quero dicir, pero é mellor así que se fale nunha moción e xa está. Senón parece que, mesmo pa xente que nos este escoitando na súa casa, traemos aquí un punto e penso que falamos de todo menos del. Entón eu creo que sería bo para a axilidade do pleno e para a digestión dos ointes, pois que tamén pudéramos favorecer todas estas cousas. Entón, nada máis, moitas gracias. Nos vámonos a Aster polo que anunciamos no primeira intervención. Moi ben. Bueno, pois cerro, pecho eu. Pois moitas gracias, Diego, porque eu creo que efectivamente, sin hurtar o debate, eu creo que efectivamente o que non vamos a facer aquí é trasladar un clima que ele se sorprende e que creo que xa se lle desvirtuou ou que xa se lle indicou porque aquí estamos dunha maneira e estamos doutra. Pois probablemente porque aquí hai xa bastante máis diálogo que hai ali. E probablemente porque ali sobren insultos e sobre prepotencia frente ao trato de aquí. Aquí hai un diálogo. Despois chegamos a acordos, non chegamos a acordos, ganamos votacións, perdemos votacións, vale. Pero desde logo non hai un clima de tensión, vamos a chamar de tensión, non? Eu entendería que rozando en moitas casos o insulto permanente, expulsións de concelleiros que non é o primeiro nin o segundo que se expulsa do pleno, para mí parece unha situación aquí absolutamente impensable que ocurrira neste pleno, e entonces daquiles polvos estes lodos, ou daquiles lodos estes polvos. Claro, se temos se falamos e dialogamos, dígose traición, home, é moi diferente que cando se fai unha modificación ou se faga un presuposto, pois se fale con todo o mundo, vote ou non vote, pero se fala con todo o mundo, e normalmente os resultados de aquí, nunha situación de minoría, por a cesión, por o diálogo, pois terminan sendo o que terminan sendo. Ali, pois hombre, se se fan as cousas estando en minoría, se fan dunha maneira unilateral e sin ningún diálogo, e logo decimos que nos traicionan. Bueno, mire, e despois simplemente eu termino con Diego, propuño o mesmo, porque non negome a estar en todos os puntos falando do Concello de Ourense. Sí, no, pero que usted foi o que introduciu isto, entón temos que dar, é dicir, é como que case a nós os nosos funcionarios pois foran unhas persoas que do máximo nivel técnico que usted recoñece, que estuveran facendo informes complacientes con aquí, non, fan os informes que teñen que facer, e fan informes, espera un momentiño, por favor, fan informes que teñen que facer e fan informes negativos. Pero, como dicía a vicepresidenta, non sabemos... A ver, Rafa, déxeme terminar. Entonces, pero como que escoite? Ustedes dixeron que nos faguían informes, que lle gustaría que tuveran ali estes funcionarios, e fixeronos un informe dicindo que incumplíamos as reglas de gasto e que tiñamos inestabilidade. É lo que iban dicir, meternos na cárcel. Non, porque a solución que é un plan económico-financiero, que é o que lle dixo aquí. Por lo tanto, mire, aquí hai un problema de fondo isto. Un problema de fondo o problema de fondo que todos sabemos aquí, que tamén se puxo de manifesto por algún grupo, é as reglas de gasto. Que estamos fartos de pedir que as anulen aquí en administracións como a nosa, que non ten débeda, e que se nós fixemos modificacións e fixemos o que fixemos foi por axudar a outras entidades, señaladamente os concellos. Esa é a realidade. Temos un plan económico-financiero que é o que temos que facer cando incumplimos as reglas e que estamos cumplindo con medidas como esta. Ahora, comparar todo eso, comparar o ambiente, comparar a situación, comparar que como está en Ourense, que si non se paga a proveedores e non se sabe o diñeiro que se debe. Aquí non se debe a proveedores. Comparar con que se lle ten reteñido as transferencias do Estado por non rendir as contas. Comparar esa situación cada diputación é simplemente obsceno. É a realidade. E dito isto, espero que se teñen que traer alguna cousa, a traen, e se queren algún debate o tiñamos, pero non tiñamos o debate aquí con cuestións espurias, con cuestións que non se corresponden para nada con este tema. Aquí temos unha situación e temos un remedio. E ese remedio é o que acabamos de propoñer, o que nos propoñen os técnicos e que é perfectamente factible. Punto. E, bueno, falar de prevaricación, madre mía, home. En fin, é que isto xa é o máximo. Mire,
vote o que lle parezca, se usted entende que prevarique, non, vote o que lle parezca se entende que prevarique, nada máis, non hai outra. Pero eu que rogaría, insisto, digo como os demais, eu creo que non debemos teñir esta corporación dun debate que ustedes teñen que dalo ali, igual que a ustedes non levan cousas da Diputación ali, non lle levan cousas da Diputación, bueno, pois teñan o debate do Concello no Concello e teñamos o debate dos asuntos da Diputación na Diputación. De acordo, Rafa, non creo que sea pedir tanto. Sí, fale. Eu non teño ningún problema en deixalo falar, veña. No tiene ningún problema, pero antes no me quería dejar hablar. Ahora por insistencia. Pero que me llame al orden, Entonces, a ver, yo he venido a hablar de este punto y puse en comparación a Ourense, al Concello de Ourense, pero he estado diciendo las leyes y cómo funcionan las leyes. Vale, aquí los que realmente están nerviosos son ustedes. Yo solamente estoy hablando. Es más, le vamos a decir que nosotros ya veníamos con la intención de abstenernos. Porque a nosotros, al contrario que ustedes, no queremos paralizar nada. Y creemos que lo que dicen todos aquí, que es una ley injusta que ustedes han hecho, una ley injusta del 2012 que ustedes han hecho, la famosa ley Montoro, cámbienla, los del PSOE la mantienen, cámbienla de una vez y dejen de echarle la culpa a una ley que ellos mismos han creado. Eso es el colmo del cinismo. Entonces, por favor, diga, y con respecto a lo que nos decía Bernardo, que tampoco es cierto, se aprobaron, mira, lo que ellos no querían es que se debatiera, que ni se hablara de eso, pero bueno, tenemos otros puntos en donde meteré lo que me dé la gana. Muchas gracias por su paciencia. Moitas gracias. Bueno, vamos baixar, porque estando todos de acordo, na verdade, é que parece que estamos un poquinho quentes, non? Vamos con calma, que non pasa nada. Vamos a debatir, vamos a votar o punto que nos trae aquí, que é o que se acaba de expoñer aquí. Así que, vamos, votos a favor. Vale, os demais, abstención. Vale, moitas gracias por permitir que salga adiante este plan. Vamos ao punto terceiro, delegación á Deputación Provincial do exercicio das facultades de recadación en voluntaria executiva das multas por infracción ao texto refundido da Lei sobre Tráfico, Circulación de Vehículo a Motor e Seguridade Viaria, así como as ordenanzas municipais de circulación do Concello da Rúa. Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, aquí a Rúa xa tiña delegadas as competencias de tráfico nesta deputación, pero bueno, trátase con esta nova delegación de facelo pois máis claro, non deixar máis claro como é o procedimento. Agora mesmo estamos cun novo programa xestionando todo este tema e había que facelo así e por iso dende o persoal de recaudación e tesorería se aconsellou volver a facer esta delegación, igual que temos, bueno, pois o Concello de Allariz ou do Barco e é a mesma situación. Entón, nada máis, bueno, pois colaborar neste tema, bueno, pois tan importante como é a delegación das multas, porque ao final, bueno, pois os concellos, aínda que son concellos con certo tamaño xa, os tres que temos, pois necesitan de axuda porque, bueno, son temas complicados e dende a Deputación, pois no tema da recaudación, pois a verdade é que temos experiencia e tratamos de axudar, aínda que, bueno, xa se nos empeza a complicar tanto volume de delegacións. Así que nada máis que decir cualquier cousa, pois falamos. Moitas gracias. Pois brevísimamente, evidentemente isto compete á autonomía municipal e polo tanto hai que respetar. O que si se empeza a complicar a xestión para outros concellos haberá que buscar solución. Sí, neso estamos. Democracia. Non. Bénega. Sí, nada, como ben dixo a vicepresidenta, pois o Concello de Allariz tamén temos delegada non as competencias en tráfico, as competencias en recadación de tráfico, que as outras delegámoslas en Guardia Civil de tráfico. Nada, simplemente o que xa dixen na comisión, non, que efectivamente para os concellos ten complexidade a recadación e, sobre todo, a recadación executiva, porque, como ben saben, ou se non o saben, comento, os concellos pequenos non podemos delegar no Estado directamente, podemos delegar na Atviga, o cual é un proceso tamén que hai que facer, e o problema é que a Atviga
hai unha parte das delegacións que non chas admiten, entre elas a recaudación de sancións, non? De expedientes sancionadores. Si que admite en executiva o IBI ou a tasa de lixo, pero non admite isto. E iso, ao final, deixanos un pouco maniatados, porque se a cidadanía entende que non podes ir máis alá na recaudación executiva, pois, ao final, a eficacia é a que é. Por iso eu tamén trasladaba outro día e bueno, logo que se teña en consideración o tema de que esa misma proceso de recadación puidera ser tamén para o tema das limpezas, non? Das limpezas de biomasa. Sei que sería complexo, pero eu sinceramente falo desde o punto de vista do Concello de Allariz. Non teríamos ningún problema en ceder moito máis do 10% ou do 20%, porque sería simplemente un tema para que tuvera eficacia, non? Porque senón ao final chega un momento en que estamos facendo papeles, producindo papeles, mandando requerimentos aos propietarios, pero eso non vai, porque non é eficaz. Esa é a triste realidade, non? Eu sei que é complexo, pero, bueno, sí que logo que se estudie, e xa digo que para os concellos, desde logo, non sería, eu falo por nós, desde logo, non sería un tema da parte económica. Na parte económica estaríamos pola labor de que se nos pudera detraer moito máis do 10%, ou 20%, porque simplemente para ter unha eficacia na xestión, non? E, bueno, despois vamos a ter un tema de lixo que eu creo que tamén poderíamos falar do mesmo na posta en marcha do Servicio de Inspección e recadación. Polo tanto, por suposto que vamos a votar a favor, pero, bueno, sí que quero introducir este debate, que sei que é complexo, porque é un volume moi importante o que suporía poñer en marcha este procedimento. Dende logo, sí que os concellos creo que poderíamos facer a parte procedimental en canto ao expediente sancionador, pero despois na parte de execución da recadación tería moito máis efecto se o fixera a Diputación que se o facemos nós como concellos. Eso é así. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, se me permite unha broma, parece que está pedindo a potenciación das diputacións. Teño cuidado porque ao mellor hai algunha revisión. Sabe na broma que estamos? Pareceme unha proposta moi axeitada. Claro, eu, como decía antes, creo que hai que usar os elementos que tes no momento da disposición. O gallá a Xunta o fixera. Correcto. Para min, como falaba antes, o gallá a Xunta fora nos admitir a través da triga estas delegacións tamén. Non nos las admite. Entón, chegamos aí a unha parede e temos que buscar unha solución, porque o importante é dar solucións á realidade na que vivimos. Así é, moitas gracias. PSOE, non? Sí, PSOE. Quen vai? Xerezade. Gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores. Bueno, respetamos a autonomía municipal e apoiamos sobre todo o Concello da Rúa e agradecer á Diputación a labor que fai polos concellos pequenos, porque a verdade que se non fora por ese apoio, pois moitas das funcións serían prácticamente imposibles de cumplir. E sobre todo destacar o señor Bernardo que acaba de decir que a nos parece tamén moi axeitado e o gallá en algún momento se poda comenzar a indagar por ese camiño para que podamos cumplir, porque sería ben para todos, pero, bueno, entendemos que a magnitude do que se vai, do que se pide, do que hai que xestionar, pois é bastante megalómana, pero, bueno, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Non, nada, sí, democracia. Bueno, alguén segundo turno, vale, democracia. Muchas gracias, señor presidente. El señor Bernardo, parece la cusica del colegio, porque es cierto que yo siempre me gustaba chivarme de los demás, habló de su pueblo, Allariz. Y me parece muy bien, porque él lo pone como ejemplo, y yo, cuando hablo de la ciudad de Orense, que es un tercio de la provincia, hablo por comparativa y con todo el derecho del mundo. Por favor, no me vuelvan a decir que no hable de mi ciudad. Estoy aquí para defender la provincia y probablemente lo haga muchísimo, nuestro grupo lo hace muchísimo mejor que ustedes. Y luego, si quieren, le pongo un ejemplo. Entonces, no me vuelvan a ustedes a decir de lo que tengo que hablar y de lo que no tengo que hablar. Yo defiendo la ciudad y defiendo la provincia. Por favor, un poquito también de educación con respecto a mí. Muchas gracias. Moitas gracias. Por alusións.
No, que va, meu. Se quere, vamos, contesto yo. Non teño necesidade ninguna. Vamos, eu evidentemente, claro que defendo a Llariz, pero neste caso iba relacionado con un tema da Diputación, evidentemente, non? Vale. Máis alá deso, o que se me ocorre é que como Diputación, incluso ao mellor podemos sí que facer algo de forza para poñer isto, non digo, non ten por que facer a Diputación en exclusiva, sino que podemos incluso explorar vías de colaboración ca propia Xunta de Galicia, porque a través da Toiga sería un sistema moi bon. O que non podemos é quedarnos onde estamos. Eso que o temos todos claro, non? Porque os concellos non temos esa capacidade de actuación recaudadora e, polo tanto, chega un punto en que non salimos do paso. E este ano, bueno, pois volveremos a estar outra vez no verán, dicindo que si se fixo, que si non se fixo. E a verdade é que é bastante, bueno, unha situación bastante de non ter capacidade. Eu, polo menos, así o sinto, e xa levo seguramente anos de máis nesto e como concelleiro de Medio Ambiente e, polo tanto, o sufro, non? Desde fai moito tempo que chega o verán e ves que non eres capaz de resolver unha situación que se ven prolongando o tempo e que, bueno, sobre todo cando ven temperaturas como as que estamos a sufrir estes días, pois a cidadanía se tranquiliza despois do que pasou o ano pasado e é normal. E o que temos é que buscar solucións entre todos a ese grave problema que existe, non? Que tampouco creo que sea a solución definitiva estar desbrozando todo, eso tamén o teño máis ou menos claro. Pero, bueno, que ao final, naqueles casos onde isto se reitera no tempo, non hai forma humana de que en situacións de grave perigo se tomen solucións, pois claro que temos que tomar medidas sancionadoras, pero esas medidas sancionadoras teñen que ter unha efectividade e esa efectividade non a vamos a conquerir dos concellos, é así. Pois nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE, nada máis? Non. Nada, eu, pois, de acordo con vostedes desta reflexión, efectivamente aquí creo que no proceso todo de os que temos as responsabilidades de xestión en territorios concretos, bueno, no meu caso, evidentemente, tamén como presidente, pois en todo, non? Pero, ademais, en territorios concretos nos damos conta de que efectivamente, a lei de prevención de incendios, pois se vai avanzando, moi lentamente, porque efectivamente, pero vai avanzando. Entonces, eu creo que este ano estamos xa avanzando moitísimo na senda da concienciación e na senda da notificación, efectivamente, pero eso chega onde chega, é dicir, claro, efectivamente, se chegas a notificar a todo o mundo, pois consigues que máis xente limpe que se non notificas, está claro, que simplemente teñen obligación. Pero logo o seguinte paso é iso, o seguinte paso é o da multa, porque o que está ocurrindo, creo que estamos todos de acordo no que pasa, do que di a xente, di, no, é que termina o 31 de maio é que o Concello ten que limpar. Non, o Concello ten que limpar. Pasado o 31 de maio, o Concello ten que notificar, o notificado ten un plazo para cumplir, logo se non cumple é cando se lle fai, se impón a multa, logo se lle cobra a multa, e só despois de todo eso, se non o fai, é cando ten a obriga de limpar, subsidiariamente. Fixémonos que proceso tan longo hai aí, non? Pero a xente saltase todos os pasos, e di o 31 de maio ou o 1 de xuño teñen que estar as máquinas do Concello limpando nos sitios, eso é imposible completamente. Non é xurídicamente correcto e é imposible. E onde se nos atasca o proceso? Pois efectivamente, onde di vostede, primeiro, o tema das notificacións entre nós e a Xunta podemos ir solventando, ya que sean miles de notificacións as que hai que facer en calquera concello, podemos ir solventando, pero logo ven o seguinte paso. Vale, multamos o que non cumple, pero a cuestión é como recaudamos se non paga. E aí é onde di vostede. Efectivamente, pareceme que aí onde temos que... Estamos de acordo que aí é onde podemos dar un paso moi importante de cara a esta cuestión, a isto. Ahora ben, é certo que tamén nos temos que replantear aquí, e é un debate de todos. Efectivamente, o tema da recaudación, ben que casi todos os plenos traemos delegacións de recaudación nesta Diputación. E claro, estáse tensionando dunha maneira importante, para o ano que ven entra o barco.
o barco, que non son palabras menores, e aí vai haber unha oficina ali e vai ser, bueno, vai se potenciar, ademais, sobre todo a zona de Valdeorras, precisamente cunha competencia tende ali unha oficina de recaudación propia, ademais, non? Que se pode facer comarcal pero temos que ter claro que eso supón, se delegáramos, por exemplo, déramos a opción de delegar neste caso as competencias en materia de recaudación por multas derivadas de incendios. Entón, aí abríase unha espita, porque eu creo que os 92 concellos, eu creo que hasta Ourense se pode ir a delegar. Evidentemente en nós, non? E entonces aí sí que teríamos xa un tema de persoal moi grande, xa non é un tema que é de agradecer, o tema de decir, oye, pois eu estou disposto a que o premio de recaudación sexa en lugar dun 10 ou un 15, eso eu creo que todos os concellos é o de menos, o que nos importa é ter o tema solventado. Pero estaríamos falando de moitísima xente, e estaríamos falando de outro problema que temos, que nos olvidamos, que estamos falando de reglas fiscales, a tasa de reposición que non está eliminada. E non sei se nos deixarían contratar, bueno, non sei, non nos deixarían contratar a tanta xente como necesitáramos. Pero, bueno, me parece un debate moi interesante, é un debate que temos que fazer entre todos, e creo que é un paso importante, non solamente na organización e na mellora dos concellos, sino, sobre todo, no cumprimento da lei de incendios. Me parece moi importante. Así que o tomamos en conta. Bueno, dito isto, vamos a votar, que eu creo que aquí estamos todos de acordo. A favor? Vale. Ben, siguiente punto. É o punto 4, a aprobación do expediente número 5 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Deputación Provincial de Ourense. Novamente, tema económico, Marta Nova. Gracias, presidente. Bueno, pois aquí, no primeiro punto da modificación das bases de execución, correspóndese con cambiar un capítulo por un erro que houbo na modificación que fixemos a número 4 que fixemos para os concellos, e pasar do capítulo 4 ao capítulo 7. Unha obra no Concello de Larouco. Despois, o segundo punto consiste en modificar a base número 13, que son os créditos ampliables, e hai que engadir unha partida correspondente ao termalismo, o Plan Ourense Provincia Termal, para poder recaudar e poder cargar a esa partida o prezo que se está cobrando pola xestión polo tema dos ecobarcos. E despois a base número 15 modifícase para, isto é unha petición dos servizos que nos parece totalmente aceitada, que é na xestión dos contratos, as retencións de crédito, que para os contratos maiores pois non se poden facer retencións de crédito máis alá do 15 de setembro, para os contratos menores máis alá do 15 de novembro, porque despois é imposible leválos a cabo e ao final pois son partidas que quedan aí bloqueadas e que non leva a ningún lugar, así que é un pouco esas tres cousas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións para grupos. Pois basicamente trátase de modificacións de índole técnica que poden favorecer a agilización de trámites. Por lo tanto, por exemplo, a base 15 fai referencia a transferencias e modificacións de crédito, e creo que ambas modificacións pretenden agilizar a xestión económica e van na boa liña. Moitas grazas. Moitas gracias. Bloque. Sí, eu neste último punto que comentaba ahora a vicepresidenta entendo que quedarán salvaguardadas aquelas obras de emerxencia, non? Porque ao final podeches... Entón entendo que eso que quedará... E despois, non resto nada, xa anunciamos no seu momento que a nosa posición sería abstención en coherencia co que votamos nas modificacións de crédito do mes pasado. Por lo tanto, a nosa posición vai ser abstención. Nada máis, moitas grazas. Gracias. No, que eso é nada. Vale, pues entonces vamos a votación. Venga, a favor. Gracias. Abstención. Vale. Venga, gracias. Bueno, vamos cos, que como acordamos na xunta de portavoces e xa acordamos nas comisións, vamos cos puntos 5, 6, 7 e 8, que vamos a facer, se lles parece, un debate conxunto, porque todos teñen que ver cos programas de Ben Ourense. E logo, pois, efectivamente, bueno, pois, faremos votación, se non hai tamén ningún cambio conxunto, se non, pois, farémola por puntos. Por lo tanto, trátase no punto 5, aprobación inicial das bases reguladoras, neste caso do programa para o servicio de axuda no fogar, no 6, do Ben Ourense para puntos de atención á infancia PAI, no 7,
para o complemento de atención á infancia para o exercicio 26 e no 8 pois no persoal técnico para o exercicio 26. Bueno, no anterior tamén era 26, lógicamente. Ten a palabra para presentar estes puntos para a portavoz Patricia Torres. Buenos días a todos. Gracias, presidente. Bueno, neste caso traemos a aprobación das bases reguladoras do programa Ben Ourense SAF Básico, unha liña de cooperación da Diputación cos concellos da provincia de Ourense. Estamos falando dun servicio esencial, dun servicio que chega directamente ás casas, ás persoas maiores, ás persoas que precisan apoio, ás familias, especialmente as do rural ourensán, onde o envellecemento e a dispersión xeográfica fan que se necesiten especialmente este tipo de prestacións. É un programa cunha dotación dun 1.550.000 euros, estruturas en dúas accións, por unha banda a digitalización da xestión do SAF e por a outra a prestación do SAF básico municipal. A proposta que hoxe traemos non é unha aprobación simple, nin continuidade do anterior, é unha mellora, unha actualización, unha resposta ás necesidades trasladadas tanto polos concellos como polos técnicos municipais, así como polos grupos que representan esta Diputación. En primeiro lugar, introducese un sistema simplificado de xestión e de xustificación para os concellos que prestan o SAF de forma directa ou mixta, e isto é moi importante porque a realidade dos concellos pequenos é que a veces os equipos son reducidos, hai moita carga administrativa e pouco tempo para a burocracia. Por iso se establece un custo de referencia de 19 euros por hora prestada que permite xustificar a subvención de maneira máis homoxénea, obxectiva e verificable. En segundo lugar, damos máis flexibilidade aos concellos. Ata agora había entidades locais que, por distintas razóns, non podían xustificar a totalidade da axuda provincial concedida e iso supoñía perder recursos destinados a un servicio social básico. Co novo modelo, permítese que ata un 35% da subvención poida xustificarse tamén con custos laborais de persoal técnico ou administrativo vinculado á planificación, coordinación ou xestión do SAF, así como con material funxible necesario para a prestación do servicio. Pero facémolo con responsabilidade. Esa flexibilidade non é unha carta branca. Vai acompañada dunha cláusula de garantía. Só poderán acollerse a os concellos que manteñan no ano 2026 como mínimo o 80% das horas do SAF básico prestadas no 2025. Por lo tanto, flexibilizamos, sí, pero garantindo que o servicio se mantén. En terceiro lugar, seguimos apostando pola digitalización. Hai 3 anos Ourense partía dunha situación moi baixa en canto á xestión digital do SAF e hoxe somos unha provincia que avanzou moitísimo neste ámbito. Xa son numerosos os concellos e mancomunidades que deron ese paso e queremos que os que aínda non o fixeron o poidan facer tamén. En cuarto lugar, este programa permite avanzar cara á automatización do traslado dos datos, sempre de forma anonimizada e con garantías de protección de datos. A finalidade é clara, reducir carga administrativa, evitar duplicidades, facilitar o traballo aos concellos e facer máis eficiente a relación entre Diputación e entidades locais. En quinto lugar, introdúcese unha mellora importante respecto aos anticipos. O anticipo do 80% xa non será unha carga automática para todos. Cada entidade local poderá decidir se se acolle ou non. Isto responde tamén a unha demanda real dos concellos, porque había casos nos que o anticipo xeraba problemas que finalmente non se podían xustificar a totalidade e había que devolver, neste caso, con intereses. Outro elemento fundamental é a incorporación da perspectiva do reto demográfico. Non todos os concellos teñen a mesma realidade, por tanto, é importante que se teña en conta a hora de repartir os fondos. E, finalmente, hai un obxectivo moi claro que é mellorar a execución do programa, porque o importante non só é consignar crédito dun orzamento, importante que ese diñeiro chegue aos concellos, se xustifique correctamente, se traduza nun servicio real para a cidadanía. Queremos, neste caso, que buscamos con este cambio en a execución que supere o 95% deste caso da execución do orzamento e se poda xustificar o máximo da axuda concedida. Por tanto, estas bases son máis flexibles, máis realistas, máis adaptadas á realidade municipal e máis sensibles co reto demográfico e máis orientadas á eficiencia administrativa. Por outro lado, tamén traemos hoxe a aprobación das bases reguladoras do Programa de Cooperación Ben Ourense Infancia de PAI 2026, unha liña de apoio á Diputación de Ourense a concellos da provincia de menos de 5.000 habitantes que contan cun punto de atención á infancia de titularidade municipal. Falamos dun programa cunha finalidade moi clara, colaborar no mantemento dos pais municipais, que son servicios fundamentais para familias do rural, especialmente para aquelas con nenos e nenas de entre 3 meses e 3 anos, apostando polo rural e pola conciliación familiar e laboral.
Por iso, a Deputación de Ourense reserva para este programa unha dotación de 150.000 euros no exercicio 2026 destinada a subvencionar gastos de persoal, gastos de mantemento de centros e demais gastos inherentes ao servicio prestado polos pais municipais. Poderán beneficiarse destas axudas os concellos de menos de 5.000 habitantes con pai de titularidade municipal e que non este xestionado polo Consorcio Galego de Benestar da Xunta de Galicia ou outra entidade que o sustitúa. Un dos elementos máis importantes desta base é o reparto da subvención, como sempre, con perspectiva de reto demográfico, é dicir que se ten en conta a realidade de cada concello a hora de repartir estes fondos. Para iso, cada concello ten atribuído unha clasificación segundo criterios de poboación, situación xeográfica, perda de poboación, densidade, índice de envellecemento e taxa de natalidade. O procedimento será por adhesión dos concellos interesados mediante a tramitación electrónica cun plazo de 15 días hábiles dende a publicación correspondente no Boletín Oficial da Provincia. En canto ao pagamento, as bases prevén un anticipo do 80% antes do 30 de agosto de 2026 e o importe restante aboarase unha vez presentada a xustificación que poderá presentarse ata o 30 de novembro do 2026. Tamén traemos, neste caso, a aprobación inicial das bases reguladoras do programa Ben Ourense Infancia, que son servicios complementarios, unha liña de subvención tamén da Deputación para entidades de menos de 20.000 habitantes, que tamén fomenta a conciliación da vida laboral e familiar entre as familias. Neste caso, falamos de servicios dirixidos a menores de entre 3 e 12 anos que poden prestarse durante o curso ou tamén durante períodos de vacacións escolares, sempre que se cumpran as condicións mínimas de funcionamento, calendario, reserva de praza e organización do servicio. A convocatoria, neste caso, conta cun crédito de 150.000 euros. Poderán ser beneficiadas as corporacións locais, como dicía antes, de menos de 20.000 habitantes, que conten cun servicio complementario de titularidade municipal, xestión de forma directa ou indirecta. Neste caso, poden ser servicios que funcionen con carácter xeral, cando ao menos sexan 5 días a semana durante 6 meses ao ano, ou cando o servicio se vincule ás vacacións escolares cun mínimo de 5 días a semana durante polo menos un mes, cun amplo horario que permita a conciliación. Tamén é importante aclarar que quedan excluídas actividades que non teñan esta finalidade principal de conciliación, como ludotecas, exclusivas actividades extraescolares, deportivas ou de ocios ordinarios durante o curso escolar. O reparto de fondos farase tamén aplicando criterios de reto demográfico. O procedimento tamén será a través da adhesión dos concellos por resolución da alcaldía, con prazo unha vez publicado no boletín de 15 días hábiles. As bases tamén prevén un pagamento anticipado do 80% e a xustificación antes do 30 de agosto e a xustificación poderase presentar ata o 30 de novembro de 2026, cun plazo que será improrrogable. E, por último, traemos tamén a aprobación das bases reguladoras do programa de cooperación Ben Ourense Persoal Técnico 2026, tamén de apoio a concellos de menos de 1.000 habitantes. Isto é importante para que os servicios sociais non conten só, neste caso, cun traballador social e podan ter traballadores complementarios e así mellorar e facer máis profesional os servicios sociais dos concellos. Poderán, neste caso, beneficiarse as entidades locais de menos 20.000 habitantes, cuxas unidades de servicios sociais comunitarios básicos teñan a clasificación de UTES, unidades de traballo e educación social ou UNIS, unidades interdisciplinares de intervención social. Tamén se inclúen as mancomunidades intermunicipais que xestionen servicios sociais dun conxunto de municipios de menos de 20.000 habitantes, xa que actúan como entidades instrumentais dos concellos. Un elemento relevante destas bases é que se contempla un réxime transitorio para que as entidades locais que nos últimos 5 anos recibiran esta subvención por teren UTES e que agora por razóns de población pasen a ter UETS. Con isto evítase perxudicar a execución orzamentaria dos concellos e permítese unha adaptación razonable da realidade poblacional. As previstas son as recollidas nos módulos económicos aplicables, de 815 euros por cada técnico do grupo A, grupo A2 de 1.229 euros por cada técnico ou técnica do grupo A, subgrupo 1 no caso das UNIS. O anexo das bases recolle a distribución inicial das subvencións por entidades beneficiarias, entre elas figuran os concellos de Allarín, Rabadás, o Berco de Valdeorras, o Carballiño, Pereiro de Aguiar, Ribadavia, Verín ou Xinzo de Limia, así como varias mancomunidades, entre elas as de Verín, o Carballiño, o Ribeiro, Santa Águeda ou Terras de Celanova. O procedimento será como nos demais programas, mediante adhesión telemática, poderán comunicalo a través de resolución da alcaldía, o prazo de 15 días despois da publicación no Boletín Oficial da provincia. Tamén se prevé un anticipo do 80% antes do 30 de setembro de 2026 e o 20%
20% será aboado unha vez que se xustifique cun plazo, neste caso de xustificación, ata o 30 de novembro de 2026. Neste caso, compre tamén sinalar que a contratación ou nomeamento do efectivo do técnico para recibir esa contía, o período debe ser canda menos de 6 meses durante o exercicio 2026 e cunha xornada igual ou superior a 20 horas semanais. No caso de que non fose así, pois a subvención ratearase proporcionalmente. Por todo isto, pois solicitamos o voto favorable dos grupos para a aprobación de todas estas bases antes referenciadas. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Venga, turno de intervención dos grupos. Bo día, hai que recoñecer que a exposición foi técnicamente moi boa. É detallada. Bueno, pois eu considero que hai varios aspectos a considerar e a ter en conta. Pois o primeiro, que hai máis orzamento, estou falando do punto número 5, máis orzamento de xeito que a dotación económica supera 1,5 millón de euros, o que supón un incremento do 7%, e que o que permitirá chegar a máis usuarios e executar, polo tanto, mellor estes cartos. Por outra banda, tamén hai que decir claramente que non é unha competencia da Deputación. Hai no que destacar e sinalar, é que temos que seguir traballando desde todas as administracións, incluída a Deputación, para que as persoas usuarias do servizo reciban un financiamento xusto e que non afoga os concellos e que facilite unha boa atención, que de feito todos e todas sabemos que ese afogamento sí que existe. Moitos concellos incluso desistiron, bueno, algúns concellos desistiron de prestar este servizo. E tamén decir que as bases simplifican a xestión administrativa para os concellos e permiten implementar un sistema de xustificación máis sinxelo. E tamén, por outra banda, favorecen e permiten unha maior flexibilidade para os concellos, como ben dixo o vocero do PP, o poder destinar ata un 35% da axuda provincial para persoal e xestión do servizo, é dicir, polo tanto, costes que son estructurais para os concellos. Hai que destacar tamén outra cousa, sinalar que a Deputación paga un importe por hora superior ao que paga a Xunta de Galicia. E, ademais, nun acordo acadado hai ben pouco tempo, pois, se non lembro mal, a Deputación paga 3 euros máis do que paga a Xunta para o ano 2026. E con relación ao punto sexto, que é o da aprobación das bases reguladoras do programa Ben Ourense Infancia, destacar que evidentemente facilitan a conciliación para a vida laboral e familiar e que é moi necesaria ademais no rural e centradas ademais nos concellos menos de 5.000 habitantes, ainda que a mí me prexudique, evidentemente considero que é unha necesidade apostar por estes concellos. E, polo tanto, é un tema que permite blindar este servizo na liña de traballar, como ben dixo a señora vocera do PP, no reto demográfico. Esa perspectiva é na que manter sempre, porque esta situación é algo que se evidencia continuamente na nosa provincia. Punto número 7, que é o da aprobación inicial das bases reguladoras do Plan de Cooperación do Ben Ourense, indicamos que esta permite este Ben Ourense Infancia permite manter unha liña orzamentaria estable e consolidada, de forma que favorece aos municipios que en moitas ocasións non poderían asumir estes custos en solitario. Entendo tamén, volvo a reiterar, que estes servicios tiñan que ser financiados pola comunidade autónoma, e tamén neste caso se ve simplificada a súa tramitación. E hai que ter presente que son servizos que complementarios, que ademais en moitos casos poden ser incluso innovadores. Os concellos máis grandes o mellor xa os teñen implantados ou os temos implantados dende hai tempo, pero para os concellos rurais que con esa menor disponibilidade financeira, pois o mellor son algúns deles innovadores, como pode ser madrugadores e bos días escole, comedores escolares municipais, actividades extraescolares de custodia, como son ludotecas, actividades polas tardes, e campamentos de verán, que ademais son esenciais para atraer aos veciños e veciñas que o mellor están fora desa localidade ao longo do ano e que visitan as súas terras de origen e que, polo tanto, entendo que o mellor deberían ser incorporados a este servicio, que son esenciais. Moitas grazas. Moitas gracias a vostede. Non, democracia non. Bloque. María. Bo día, moitas grazas. Bueno, a ver, calquera axuda que se lle preste aos concellos é boa. Agradecemos a millora que supón a inversión en todos os programas de Ben Ourense
sobre todo na parte de xustificación para aqueles concellos que non gastaban totalmente o importe, e de agradecer que se poda implementar personal técnico que, ao fin de contas, vai a facer o mesmo traballo. O único que temos que decir con respecto a estos programas todos de Ben Ourense é moi pouco, porque xa decimos que estamos de acordo no planteamento e agradecemos que se faga o esforzo económico un pouquiño máis alto. Todo é necesario. En cuanto á digitalización, para centrarnos un pouco nos temas, a digitalización, nos pensamos que, seguimos pensando, igual que os puxemos o ano anterior, que sería preferible que todos os concellos tivesen a mesma aplicación. Entendemos que cada un poda ter as súas preferencias, pero para o funcionamento xeral pensamos que sería mellor. Non vamos a votar por eso en contra, pero simplemente é unha apreciación. Con respecto ao resto dos programas, que establecer os concellos por grados, efectivamente, hai que ter algún criterio. Que pasa? Que os concellos de grado 1, que se consideran urbáns, por exemplo, eu vou por, xa falando en xeral de todos os programas, por exemplo, dous concellos que coñezo perfectamente, que son o meu concello, Baños de Molgas, e Maceda, que é o concello limítrofe, que son grado 2 e grado 1. Xa sei que estou mirando para a democracia ourensana, señor Cachafeiro. Aquí nos referimos aos concellos en xeral. Eu vou por un exemplo. Non vou a falar do meu concello. Para falar do meu concello, aproveito os plenos que teño no meu concello e expláyome todo o que queira. Non teño problema de que me retiren a palabra, de que me quiten o micro, non teño problema, e somos oposición. Entonces, cando falo de concellos é para referenciar. Non vou a falar da situación nin de un nin de outro. Prosigo. Dous concellos que, repito, que coñezo ben e que son grado 1 e grado 2, cando a diferencia entre eles é mínima. Ten unha situación moi similar. Maceda, que parece un concello urbán por o grado a que se lle atribúe, non o é tampouco. Ten unha similitud enorme con Baños de Molgas, que ten un grado 2. Que quero decir con isto? Que o mellor, para establecer estes grados, por exemplo, no SAF básico, teríamos que meter un coeficiente corrector favorable á poboación máis avellentada, que é a poboación, neste caso, que require normalmente un SAF básico ou, noutro caso, un SAF dependente. Por que un coeficiente corrector? Por eso que acabo de expresar ahora, porque Maceda non ten menos necesidades que Molgas e viceversa. Ou, por exemplo, Allariz, que é un concello con poboación máis xove, ou Barbadás, ou que outros concellos, Molgas, deberíamos de meter esos coeficientes correctores que favorezcan as necesidades que ten os concellos. Non sei se me acabo de expresar correctamente de forma que se me entenda. Porque café con leite para todos está ben porque hai que ter criterios, pero as realidades son diferentes. Nos pais e no tema de infancia deberíamos facer o mismo, aplicar esos coeficientes correctores ás necesidades, porque o mellor un concello con grado 1 que ten poboación infantil, sobre todo de 0 a 3 anos, poda precisar máis axuda económica que un concello avellentado que, por outra parte, necesitaría no SAF, pero non na infancia. E con respecto ao personal técnico, decir que está ben darlle persoal, o sea, aportar persoal técnico a aqueles concellos ou mancomunidades para realizar este traballo que realmente é un traballo enorme para os traballadores sociales, para o concello. Pero aquí volvo a decir o mismo en sentido contrario. Estamos lle dando máis cartos por poboación e por densidade de poboación a aqueles concellos que teñen máis habitantes e, por lo tanto, teñen máis recursos económicos
por causas que todos conocemos, e, sin embargo, non aportamos personal técnico a aqueles concellos que teñen menos habitantes, pero que a cantidade de traballo pode ser incluso superior por todo o que acabo de expor antes de isto. Entonces, o noso voto vai a ser favorable. É favorable por que realmente axuda os concellos e nunha tarefa complicada, porque prestar axuda a quen presta axuda é necesario. Entonces, o único que pido e que desde o BNG pedimos é que se reflexione en cuanto a estos coeficientes que se podrían incluir a hora de prestar axudas e ser non tan grado 1, grado 2, grado 3 e ver máis as realidades sociais que ten cada concello. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Partido Socialista. Susana. Sí. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e todas. Bueno, neste punto que estamos a falar de programas de cooperación moi importantes para os concellos que impulsa a Diputación. Son programas que nos afectan directamente a parte social dos concellos e os servizos que prestamos no día a día. Sobre todo nesta provincia, que é a importancia. Os concellos pequenos, que somos a maioría dos nosos concellos que temos, asumimos moitas veces responsabilidades que non nos corresponden e facémolo con poucos medios e recursos propios, como todas e todos sabemos que temos responsabilidades. Como ben explicou a voceira do PP, explicou todas as bases que máis se cambian son as bases reguladoras do programa do SAF, que hoxe nos traen a pleno. Nestas bases incorporan cuestións que este grupo viñamos reivindicando, que se recolle o cofinanciamento para persoal técnico e tamén para ferramentas informáticas vinculadas a este servizo. É tamén moi importante que se avanza na reducción de cargas burocráticas nos servizos sociais municipais. E isto nos parece positivo. Estamos a falar que se eleva o cofinanciamento do SAF ata os 19 euros, frente aos 16 que dá a Xunta este ano, porque ata agora eran 12. É unha mellora, sí, pero tamén temos que ver que a hora real, como todas e todos sabemos, do SAF xa está casi superando os 23 euros en moitos concellos. Por tanto, sigue existindo unha diferencia que temos que asumir os concellos con recursos propios. Cando falamos do SAF, eu sempre digo que non falamos dun servicio menor. Falamos de persoas maiores, de familias que precisan axuda e tamén das traballadoras que sosteñen este servicio tan esencial. Por iso valoramos que se incorporen estas melloras, pero creemos que hai que seguir avanzando. Debemos seguir reclamando, e sigo dicindo, seguir reclamando a todas as administracións responsabilidade que teñen nesta materia, que nos garantan unha financiación suficiente e estable. Por iso o noso voto vai a ser abstención. Nos parece positivo todas as medidas que poñen, pero nos parecen insuficientes. Moitas grazas. Gracias. Vamos co segundo turno. Patricia. Nada, moi brevemente. Aproveitando un pouco o gancho que me dá neste caso Valcárcel, é lóxicamente unha exposición moi técnica porque teño a sorte de contar cun equipo técnico na área que me asesora moi ben. E hai que poñer en valor tamén o traballo deles porque ao final eles recollen un pouco as sensibilidades de todos e isto tamén se tratou en xunta de voceiros e estas bases de alguna maneira estaban negociadas, non? E, efectivamente, un pouco contestándolle neste caso a persoa a Susana, que é a que representa neste caso nesta moción o Partido Socialista, isto non é unha competencia da Diputación. Por tanto, eu creo que, inda que sea insuficiente, como, lóxicamente, os recursos, poderían ser moitísimos máis. Ojalá pudésemos dotar de moitísimo máis recursos estes programas e, de feito, hai un incremento dun 7% con respecto ao ano anterior, pero con respecto a unha sucesión de anos o aumento ten sido igual de máis do 40%. Por tanto, eu creo que o impulso que fai a Diputación en colaborar en materia social cos concellos é moi importante, pero os orzamentos que temos tamén son limitados, son 110 millóns de euros, non podemos incumplir a regla de gasto, non podemos incumplir na estabilidade, non podemos utilizar o remanente porque incumplimos todo, entón, ao final temos que adaptar tamén un pouquiño o que hai. Entón, a verdade é que eu agradecería, agradecelle que voten a abstención, pero creo que en este caso habría que ser máis valientes e votar a favor, porque é un programa que necesitamos, é dicir, que se o PP entonces non vota ante este tipo de programas, os concellos quedan sin inversións que son moi importantes e moi necesarias.
e sigo repetindo, non somos competentes, pero con estes cambios non desvirtuamos o programa, que é o SAF básico, si colaboramos cos concellos de alguna maneira para axudar a financiar, neste caso, o SAF dependencia. Pero, repito, non somos competentes, melloramos e moito estas bases, o traballo que se está facendo dende a área é fundamental, escoitando e coa maior comunicación posible tanto con entidades sociais como cos traballadores sociais e os departamentos de servicios sociais dos concellos, máis que nunca hai unha incomunicación brutal e creo que é importante tamén polo en valor. Entonces, a ustedes parecelles insuficiente, pero seguimos dicindo non somos competentes e ainda así seguimos incrementando e mellorando os programas de colaboración e cooperación cos concellos en materia de servicios sociais e creo que somos unha diputación referente nese sentido. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Segundo turno de O. Perdón. Non escritos. Recoñecemento polo equipo técnico, desde logo, porque a exposición foi interesante, é clara. Pero, ademais, quero reiterar o recoñecemento da Diputación neste caso por asumir competencias que non son propias. Hai no que volver a reiterar, por si non acaban de entender en algún grupo. Son competencias que non son propias da Diputación. Entón, polo tanto, o esforzo que se fai desde a Diputación, incluso pagando importes que son superiores aos da Xunta de Galicia, hai no que recoñecer. E aquí non hai que andar con varias tintas. Hai unha tinta, que é simplemente ese recoñecemento. E penso que o lugar para seguir loitando, para seguir mellorando os servizos sociais, para seguir incrementando aportacións, para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas, para fixar poboación, para loitar contra o reto demográfico, está en traballar todos e todas en común frente á Xunta de Galicia. Non é un reto no sentido dunha batalla, sino de colaborar todos e todas para que, por exemplo, a Xunta de Galicia este ano pudera haber chegado aos 19 euros que aporta a Diputación. Por exemplo, ou seguir traballando para que servizos que se prestan desde a Diputación sexan prestados por parte da Xunta de Galicia. Entón, ese recoñecemento é no que facer. E, ademais, tamén recoñecer o incremento de aportación que se está facendo. Como ben dixo Patricia, este ano dun 7%, pero a trayectoria de tempo atrás merece tamén esa aprobación. En este caso, evidentemente, vai ser un voto positivo porque non hai ningún tipo de debate que realizar en relación a esta materia. É un recoñecemento claro. Grazas. Moitas gracias. Seguimos, Deo, sí. Muchas gracias. Yo entiendo que si al servicio de ayuda a domicilio les cuesta a los concellos 24 euros por hora y la obligación de la Xunta de Galicia es pagar la totalidad y solo da 19 euros, yo a eso le llamo estafar. Pero bueno, como ustedes tampoco están de acuerdo conmigo en la palabra prevaricar, pues aquí tenemos lenguajes distintos. Y con respecto a María del Bloque, con todo el respeto del mundo, yo en absoluto me estaba riendo de ti. Sabes que yo sonrío mucho. Díselo a Bernardo, que muchas veces nos miramos y sonreímos. No, es que además tenéis toda la razón, tanto Bernardo como tú, que es lo que dije antes, tenéis toda la razón de sacar vuestros concellos, vuestros pueblos y, como tú utilizaste la terminología, referenciar. Yo utilizo siempre la de comparar. No son sinónimas, pero son muy parecidas. Entonces, lo que le molesta al señor presidente y a doña Marta es que lo que han hecho en el concello de Ourense, y me voy a callar muchas cosas que podría decirlas y que además hay pruebas, pues me voy a callar. Lo dejaremos para más adelante. No se preocupen. Gracias. En fin, seguimos co Concello de Ourense. Pero bueno, vamos a debatir os temas que estamos aquí tratando. Veña, seguinte turno, Bénega. Bueno, non tiña previsto facer unha segunda intervención porque non considero necesario máis aportación, non hai máis que falar, pero sí que hai que facer unha diferencia que estamos falando de SAF básico. O SAF básico non é o SAF dependiente. Hai diferencia, vale? Perdón? Tú estabas te referindo, se non me equivoco, ao SAF dependiente. Vale. En calquer caso, a Xunta non aporta 19 euros hora, aporta 17. Quen aporta 19 euros hora é a Deputación, o SAF básico, que é o SAF que non está
dentro da dependencia. E o SAF é a axuda que requiren as persoas por sí solas, sin aporte da dependencia. Vale, entón, voto a favor, pedindo que esos 19 euros de custo real que a Diputación vai a dar aos concellos, que se transformen nesos 24 euros que realmente lle costa ao concello cada hora de SAF básico. Habría que chegar a eso, non é unha competencia propia, como decíamos aquí os varios grupos. Temos que traballar para que a Xunta chegue a esos 24 euros na súa aportación para o SAF e, bueno, pois nada, tiraremos para adiante, intentaremos mellorar isto e toda a axuda que se lle poda dar aos concellos, benvida sea. Nada máis. Moitas gracias. Susana. Nada, solamente decir, nos valoramos moi positivamente, xo dixemos, valoramos moi positivamente estas modificacións do SAF, valoramos moi positivamente a axuda que presta a Diputación, cando non é competencia dela, pero tampouco non é competencia dos concellos asumir estas responsabilidades. Creo que a Diputación no seu ADN axuda aos concellos. Solamente decir, nada, que comentaban antes do aumento de SAF. Sí que é verdade que se aumenta. Sí que é verdade que ahora os concellos, como dixen antes, estamos cunha financiación que os concellos nos supera as 23 horas. E dicirlle, señor Valcárcel, que non sei se me escoitou ou non me escoitou. Nós sí que valoramos moi positivamente esta axuda, pero tamén reitero, no ADN da Diputación esta axuda aos pequenos concellos, nada máis. Tes 2 minutos. Sí. Perdón, é que estábamos con que non tiña o turno de peche, tes 2 minutos. Sí. Bueno, non vou gastar os 2 minutos, pero si vou poñer en valor un dato que é importante que se saiba e, bueno, que a prensa recolla, por favor. Que dende que se empezou con este programa de colaboración cos concellos pasamos de 650.000 euros a 1.550.000 euros. Por tanto, eu creo que hai que ter en conta que o esforzo é importante, sin ser competencia. E, sobre todo, que dende 2012 temos sistemáticamente, na que houve parón durante o COVID, das reglas fiscais, é dicir, que o esforzo é importante. E, por tanto, eu creo que iso hai que poñelo en valor. Agradezo os votos dos grupos que votan a favor, tamén das abstencións, por suposto. E nada, seguiremos traballando para mellorar os servicios sociais, a colaboración cos concellos e coas persoas. Gracias, nada máis. Moitas gracias. Bueno, pues vamos a votar logo, se les parece. Venga, a favor. Perdón, votamos todos os puntos ou queren cambiar en algún? Os voto, non? Votamos todos. Vale, venga. A favor. Abstención os demais. Abstención PSOE e Democracia. Vale. Perfecto, quedan aprobados logo os puntos 5, 6, 7 e 8. Bueno, vamos co punto 9. Que é a modificación da Ordenanza Provincial Reguladora da prestación do Servicio Intermunicipal de Recollida de Transporte e Eliminación de Residuos de competencia local prestado pola Diputación de Ourense en réxime de competencia delegada. Ten a palabra o deputado de Medio Ambiente, José María Lago. Bos días a todos. Traemos unha modificación da ordenanza de regulación do servicio, de prestación do servicio, para dar máis seguridade xurídica. Son os puntos que corresponden ao artigo 16, apartado 4, e o artigo 24, apartado 2, que corresponden á recollida de fraccións para local comercial e a regulación do compostaxe tanto individual como comunitario, que a partir de ahora terá un anexo propio para dar máis, como dixemos, máis seguridade según nos indicaron os servicios técnicos. Isto foi levado á comisión xa de RSU e ratificado pola comisión de RSU, co cual traemos a aprobación para a súa ratificación. Gracias. Moitas gracias. Non escritos? Sí. Esta modificación da ordenanza o que pretende, como tivemos que facer nos concellos, é axustar a xestión e as tasas dese servicio que presta a Diputación ás normativas europeas. Tamén estatais e optimizar e mellorar a recollida delegada
fomentando a separación e orixe e axustando os custos do transporte e eliminación. A separación e orixe, evidentemente, é algo esencial, consustancial co que ten que ser este servizo. Se non me equivoco, traballase co criterio de que quen contamina paga, un criterio que a mí tamén me parece correcto. Deseñase con criterios absolutamente técnicos, como son o déficit cero, calculando o custe dos vehículos, o persoal, dos combustibles e, por suposto, tamén de Sogama, que sistemáticamente nos incrementa os custos e que considero que, ademais, non é o sistema de reciclaxe máis acaído neste momento no século XXI. Pero, ademais, tamén busca premiar conductas sostibles e bonificacións polo uso da veciñanza dos puntos limpos, tamén polo compostaxe de residuos orgánicos na súa casa. Ademais, tamén ten presente que as actividades económicas divídense por categorías de xeración de residuos e potenciase, ademais, tamén a contratación dun xerador privado de residuos. Polo tanto, considero que é unha ordenanza que estas modificacións son correctas, van na liña das normativas europeas, traballa co criterio de quen contamina paga e, por suposto, fomenta a compostaxe, que é algo que é esencial a día de hoxe. Incluso hai concellos como de Barbadás que teñen composteiros de cor marrón ou contenedores de cor marrón nas súas rúas principais e que tamén potencian a compostaxe no rural. Polo tanto, esa é a liña na que ten que traballar a futuro. No outro ámbito, a Diputación tamén ten que cumplir as normas que son obrigadas por concellos, é dicir, custe cero, equilibrar o custe e o gasto. Moitas grazas. Moi ben. Turno por grupos de O non, BNG. Sí, nada, bueno, o que máis sinxelo que tenemos hoxe que acaba de decir o compañero Valcarce, porque simplemente que algo que iba a ir directamente a través da publicación en páxina web, que eran transformas en unhos anexos, no anexo 1 e anexo 2, e engádese a propia ordenanza reguladora, porque así se dá maior seguridade xurídica que o que sería simplemente a publicación. Bueno, aí poderíamos ter matices na aplicación, por exemplo, no tema de compostaxe ou no tema de contedores de uso exclusivo, pero, bueno, eu creo que en xeral estamos de acordo, non? Despois, bueno, como levamos tempo sin falar de residuos, non dos outros, que sí que temos traído varias veces o tema de residuos industriais e tal, pero sí que é verdad que de residuos privados, de residuos sólidos urbanos, non temos falado últimamente, recordarlles, eu creo que é importante o tema das plazas de inspección, vale? Finalmente, nós este ano fixemos unha modificación de RPT para funcionalizar unha plaza e que teña capacidade inspectora xa, porque eu non sei se vostedes o están detectando con carácter xa na provincia. Eu podo decirlles que no meu concello vamos a peor. E é triste dicilo. Non en cantidade de reciclaxe, incluso, que seguimos subindo, pero sí que o tema de depósito de residuos a calquer hora, en calquer lugar, botarche nos contenedores cousas que non corresponden, pero incluso no amarelo que che acaben botando escombro. Sinceramente, eu creo que estamos nunha situación, decían que íbamos a ir mellores do 2020, eu, polo menos, si sirve de termómetro o tema da xestión dos residuos, debo dicir que hai unha parte da cidadanía que sí, pero outra parte da cidadanía que non é pequena, non. E é algo palpable no día a día da xestión dos residuos. E como non concienciemos a xente desto, cada vez se nos van disparar máis os costes e, aparte, vamos a facelo peor a nivel de xestión medioambiental, de sostenibilidade. E eu cheguei á conclusión, non sei, podo estar trabucado, evidentemente, de que vai ter que ser a través de explicalo con recetas económicas, porque aqueles que o fan mal, o fan reiteradamente mal, e eu engallarizando atrás dun, que se sale nos medios tamén está ben, porque anda tirándonos sistemáticamente en distintos puntos, incluso nas beiras da estrada da Diputación Provincial, teño que decirlo. Escombro en uns sacos moi concretos de restos de obra, e claro, é que a inmensidade que tes nun concello é prácticamente imposible collelo.
Pero, aparte deso, despois sí que creo que se conseguimos facer esa labor de investigación, despois temos que ter unha inmediata capacidade sancionadora para que esa xente lle saca moi caro estarlo facendo mal, porque se ainda encima despois non conseguimos que teña unhas consecuencias punitivas, pois o resto da poboación dice non sei, isto non funciona, non vai ben. Por lo tanto, eso, nos vamos a votar favorablemente os puntos, os anexos que hoxe aquí nos trae, que, digamos, de alguna forma clarifican a propia ordenanza reguladora xa existente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Diego, hoxe falas. Hoxe tocanche moitos temas. Dalle. Toca. Dalle, veña. Nada, vou ser rápido, Simplemente dicir que nós vamos a votar a favor, mantendo un pouco pois esa coherencia tamén que mantivemos na Comisión de Seguimento. O que sí queremos aproveitar é para recordar algúns puntos que consideramos que é importante, pois entendemos que seguimos chegando tarde no tema da compostaxe, tanto na comunitaria como na doméstica. Nos últimos anos, non falo desta etapa actual, pero nos últimos anos vimos como apareceron algunhas subvencións, se facía unha cousa, aparecía un banner na página web, desaparecía, non tiña contido, despois se quitaba, efectivamente, para que iba a estar un banner se non tiña contido. Pero seguimos coxos nese punto, aparte conscientes de que a bonificación realmente tamén intentaba afondar en que a xente pois cambiara hábitos, pero sobre todo na reducción en orixe que nos permitira tamén pois cumprir con ese espírito da norma que era a reducción que debería haber. Se repartiron caldeiros e siguen pechados os composteiros comunitarios, polo tanto urximos a que, porque moita xente xa perdeu incluso pois a formación e seguramente tamén o caldeiro. Entón, penso que sí sería importante. Despois hai outra cuestión que tamén se afecta dunha forma directa precisamente pois a esa mala praxe en canto a tirar residuos onde non corresponde, tanto en contenedores que non son os da súa finalidade, como tamén en vertedoiros incontrolados en fincas privadas ou espazos públicos. Nós en Carbeña, aí tempo que detectamos efectivamente que era unha situación que se comezaba a agravar, empezamos tamén con campañas recordando as ordenanzas e as posibles multas. Efectivamente, nós temos policía local que é quen ten que facer cumprir a ordenanza municipal, pero si é certo de que moitas veces pois hai obras, incluso xente que aproveita a viaxe a volta, co cal non se xenera nin no propio concello, non? Que pasan e deixanos, sobre todo se non coñecen o coche, pois ainda mellor. Entón si é certo de que debería haber un maior control, pero tamén é certo de que en canto á ampliación, por exemplo, do punto limpo, tamén un bo asesoramento, unha boa campaña que a xente pois coñeza, pois realmente pois que non ten coste, o tipo de residuos que poden levar, eu penso que si sería unha boa cousa. Igual tamén que o novo método de contacto, porque entendo que non se seguirá facendo entre os concellos, senón de forma directa pois cos xestores dos propios puntos limpos. Despois, bueno, para rematar, quero tamén pois un pouquiño pois urxir tamén a Diputación a que arranxa problemáticas se deriva da xeración das últimas facturas emitidas, que algunhas que parece ser que chegaron con recargos sin haber sido antes notificadas. Bueno, tamén o tema das bonificacións, que parece que a xente tuvo neste tempo dificultades, eu entendo que hai que ir afinando, non, pero sí que é certo pois que o mellor pois dentro das áreas correspondentes pois tamén mirar de pois axilizar sempre sendo conscientes de que ten que haber un control, non? Por lo tanto, pois nada, esas cuestións puntuais que foron as que fomos detectando un poquinho neste tempo para aportar, para mellorar e nada máis, o noso voto a favor desta modificación. Moitas gracias. Moitas gracias. Primeiro, dar as gracias polo voto favorable dos grupos, darlle as gracias aos servicios técnicos da Casa, que, como sempre, están facendo unha labor encomiable. O que solo comentar dúas ou tres cousas, o das plazas de inspección, estamos no proceso de, ahora mesmo están os exámenes, están facendo as probas para sacar as plazas, para despois tamén con apoio, temos apoio seguramente de Trasa para facer máis inspeccións. Como dice o deputado Benega, é unha pena, pero isto como as multas de tráfico. Sabes que non poder facelo, pero hasta que non empezan a meter algunha que outra que vayan e sepas que te van a caer unha multa, a xente vai a seguir. E o que decía o diputado do PSOE, o de facer as obras e de paso que cambian,
Eso é turismo de residuos que por desgracia é moi habitual, que non conocen o coche. Intentaremos cos servicios de inspección pois controlar eso e que se hai algunha persona que se poda coller, aparte de aumentar as plazas os horarios dos puntos limpios e facer campañas, que agora tampouco haberá excusa para decir que o punto limpio non está pechado, porque van a abrir casi todos 37 horas a semana, co cual a xente non pode decir xa que non é que estaba pechado, non, son 37 de sábado a sábado, menos o domingo van a estar todos os días abertos, co cual esa excusa non valerá agora. E seguir traballando na compostaxe e intentando concienciar a xente. Vale, moitas gracias. Moi ben. Sí. Despois de todo o escoitado, considero que sería importante facer unha aportación adicional. Creo que debería ser posible facer campañas de sensibilización desde a Diputación en colaboración con todos os concellos da provincia que se queiran adherir, de xeito que poden ter moito máis impacto. É certo que estaba dicindo aquí o compañeiro Bernardo do BNG no sentido de que cada vez aparecen ao carón dos contenedores moitísimos residuos que non corresponden a residuos que teñan que ser depositados aí. Entón, creo que esa falta de colaboración da veciñanza, desde logo que resulta moi preocupante, dado que repercutirá ao final no custo dos recibos dos veciños e veciñas. E, por outro lado, protestar é doado, colaborar é francamente difícil. Entón, temos que sensibilizar nesa liña de que, se non se colabora, subirán os recibos, evidentemente. Moitas grazas. Gracias. No, democracia, BNG. Bueno, só teño comentado en alguna ocasión, eu creo que como administracións temos a responsabilidade de poñer os bimbios para que a xente poda facer unha boa xestión dos residuos, pero despois a xestión dos residuos correspondelle á ciudadanía, o sea, eu non podo ir á casa a separar dentro da vivenda de cada un, non? Entón, a xente ten que acabar entendendo dun xeito ou doutro. As campañas de sensibilización son moi importantes, pero chega un momento en que hai xente que non quere sensibilizarse, seica. Entón, bueno, pues esa xente hai que sensibilizala por outros mecanismos, non? Despois, é verdade, bueno, supoño que cando fai mención do tema de taxas será por esas axudas que tamén xa casi podíamos pedir desde a Diputación que a ver se a sacan dunha santa vez. Porque o ano pasado xa nos aconteceu que tarda máis a Xunta en resolver as axudas. Eu teño ahora mesmo moitísimas peticións de composteiros que non resolvo, porque non quero comprar composteiros e mos vai a dar a Xunta. Que ademais de ter a axuda hasta o 100% incluído o IBE. Pero claro, isto pedímoslo en febreiro, estamos en xuño prácticamente e aínda non nos resolveron. E despois nós temos que facer a licitación, entregalos e xustificalo en outubro. O ano pasado xa foi así e ao final acabas facendo verdadeiras chapuzas, porque non che dá materialmente tempo a facer algo organizado. Non iso que falamos tantas veces do sistema este de subvencións, que tes que presentarte unha subvención, a ver se xa dan, agardar, porque, lóxicamente, a Secretaría non che permite facer a contratación ata que eso este resolto, e estás pillado nun caixón sin saída, donde, ao final, eso, acabas facendo malas cousas que se podían ter feito dunha forma moito máis eficiente, vamos a decir así, non? Eu ahora mesmo teño enriba da miña cabeza unha plantación de árbores que vou facer que vamos, casi me repatea facer a plantación de árbores, non? Porque pero que me van secar. Pero claro, que teño que xustificala. Que ás veces o mundo da administración, de verdad, que o decía antes, deberían de sentarse uns días cos que estamos aquí e explicarlle que, mire, que os árboles teñen uns prazos para plantarse, as cousas teñen que executarse nun momento dado, e se usted me dice que tarda máis vostede en mirar os papeles para resolver que eu en facer a contratación, xustificar e pagar, pois igual temos un problema de como se move o modelo administrativo neste santo país, non? Entón, bueno, a partir de aí, o que íbamos, eu creo que é algo que hai que sacar adiante, aprobar e xa está. Pero, bueno, outro tamén é moi importante, porque, ao final, eu creo que debemos de darlle un certo criterio de seriedade á ciudadanía e non andalas chamando, como me pasou a min o ano pasado, os últimos días, ven a buscar o composteiro que senón
non podo justificar a subvención cando me chegaron os composteiros o último mes, porque antes foi imposible. Non? Bueno, moitas grazas. Moitas gracias. Diego. Non. Simplemente en 30 segundos. Aproveitar que agora se vai informar da ampliación dos horarios dos puntos limpos, simplemente para fomentar un pouco que a xente coñeza a compostaxe, tamén aclarar o tema da bonificación, que eu penso que é importante cos pasos. Máis que nada, non só de cara a xente, senón sobre todo de cara aos concellos, para que os concellos sexan realmente quen lle poda informar, porque mesmo nos propios concellos hai xente que ven a veces nos pregunta e danlle información diferente dun ao outro. Entón, si sería un pouco máis homoxéneo, e penso que sería moito máis áxil e útil. Nada máis, e moitas gracias. Turno de peche. Pois solo decir que collemos a idea e facer unha pequena guía cunhos pasos sinxelos para mandarlle os novos horarios a todos os concellos para que sigan todo. Con respecto que dicía tanto Valcárcel como Bernardo, o ter impropios vai nos acabar supoñendo un aumento do custo, que vai ser unha desgracia para os que fan ben e os que fan mal. Nada máis. Gracias. Pois eu tamén brevemente quería facer dúas ou tres reflexións, porque eu creo que aquí dun debate dun tema pois meramente técnico nos damos conta de que hai xente que estamos xestionando, que estamos por eso a composición desta Diputación, que por outra parte é normal, non? De xente que provén do mundo, proveñimos do mundo local con diversas responsabilidades, evidentemente, e sabemos, como decía Bernardo, non aparecemos nunha mesa de técnicos sin pisar nunca o territorio, senón que sabemos esa situación, e iso nos permite pois reflexionar e avanzar en temas como é todo o que é a recollida de lixo e todo o que é a xestión do mesmo. Eu quixera poñer en valor, e creo que pode ser esta posta en valor, ademais pode se convertir nun instrumento perfecto para avanzar e ser unha provincia modelo. Me refiro, non hai ninguna provincia, non hai ninguna diputación que recolla o lixo, salvo a de Ourense, e ademais lo faga nun número de concellos tan elevado, 60 dos 92, e, por lo tanto, ten unha incidencia directa todo o que faga esta diputación, evidentemente, en todo o proceso, pois estamos afectando a 2 de cada 3 concellos da provincia. Claro, as decisións que se adopten aquí van a ser unhas decisións que marquen, realmente incidan directamente no territorio, porque non é recorrer o lixo a 5 concellos, é a 60 e subindo. Entonces, eu creo que debemos efectivamente, o ano pasado fixemos unha transición importante, que tamén tuvo erros, e algúns dos cuales nos repercutiron hasta na famosa estabilidade, vanse corrixindo pouco a pouco. Eu creo que debemos incidir, efectivamente, poñer en valor, por exemplo, sabíamos que os puntos limpos estaban un pouco deficientes, bueno, pues apostamos agora para arrancalos. Estou de acordo con Diego que agora que nos fai falta divulgar ca xente, porque hasta agora ao que che dicían está cerrado. Entonces, bueno, no meu caso, auténticos escombros, o sea, auténticos vertedoiros, ele dun día para outro na porta do punto limpio, non? O sea, auténticos, pero vertedoiros, pero increíbles. Outros, directamente, como decía Bernardo, en contenedores que non ten nada que ver. É dicir, encher un amarelo de restos de obra ou calquera outra burrada dese tipo, non digamos na recollida dos trastos. Por lo tanto, creo que debemos incidir a facer esa labor pedagóxica. E tamén creo que debía salir de aquí un compromiso que debemos levar como responsables municipais todos, e é que a loita contra este abuso que hai, efectivamente, igual que moitas veces no ámbito da prevención de incendios, é o que din, que veña o Concello limpar, o dono coñecido, que veña o Concello limpar, eu xa pago despois e tal, non desentendéndose completamente da súa obriga. Bueno, pois aquí tamén, efectivamente, todo vale e que xa veña o Concello recoller, tirar de calquera maneira un trasto, tirar de calquera maneira pois unhos restos, e eu creo que eso, efectivamente, debémolo intentar reprimir entre todos, facer pedagogía, pero logo tamén propoñería reprimir, porque é bastante descorazonador como se ve que tendo en concellos que temos pois a recollida de lixo ordinaria, que temos punto limpo, que temos recollida de trastos, e que dedicamos un día, por o menos, ou dous, unha brigada municipal a seguir recollendo trastos, non fagamos outra cousa que encontrarnos vertedoiros todos os días en todos os sitios. E é imposible. Eso creo que non é culpa da falta de servicio neste caso. Noutros sí,
Pero neste caso creo que non é culpa da falta de servicio, senón que a xente opta por a vía máis cómoda. E eu creo que eso tamén o debemos facer entre todos. Entendendo que a Diputación neste caso pois ten este instrumento de recollerllas a dous de cada 3 concellos, pois deberemos seguir perfilando o servicio. Por eso todas as aportacións que se fagan me parecen necesarias. Isto se incide directamente na vida da xente, se incide en facer unha xestión boa dun servicio como este, como a de recollida de lixo, se incide na cultura medioambiental e se incide na economía. Por lo tanto, creo que debemos facelo. Así que eu, todas as propostas que se recollen, señor diputado, propostas aquí a favor da mellora do servicio, anotalas e implementalas na medida do posible para mellorar o servicio. Moitas gracias por as aportacións. Bueno, dito isto, vamos a votar agora. A favor? Vale. Moitas gracias. Bueno, rematamos a parte de decisión e vamos a parte política ou de debate. Empezamos no punto 10, carmocións, efectivamente presentadas por distintos grupos con representación nesta institución. Empezamos no punto 10 por a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego demandando o inmediato pagamento das axudas número 25 da Xunta de Galicia. Tenga a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, pois como xa ten constatado esta Diputación Provincial en diversos debates, a vaga de lumes do ano 25 foi unha das máis devastadoras da historia de Ourense e da Galiza. Os lumes máis graves afectaron as zonas de Larouco, Chandrexa e Queixa, Oímbra, Mezquita, Viraño e Conxo ou Maceda, porén estenderonse a prácticamente todas as comarcas de Ourense, con consecuencias moi graves que obrigaron a evacuación de poboación, cortes de comunicación, incluído estradas e liñas ferroviarias, permanecendo días o de emerxencia, precisando mesmo a intervención de medios de outras comunidades autónomas do Estado e de Portugal para facer fronte á situación. Compre lembrar que foron máis de 118.000 hectáreas calcinadas segundo datos da Xunta de Galiza e máis de 140.000 hectáreas segundo o Sistema Europeo Copérnicos. Dende logo, non nos parece acaído en o Bloque Nacionalista Galego o relato da Xunta que calificou estes incendios como impredecibles. Compre lembrar que xa no ano 2019 o grupo de expertos de apoio á Comisión Parlamentaria sobre Incendios Forestais entregou no Parlamento de Galiza e á Consellería de Medio Rural un amplo conxunto de recomendacións para transformar o modelo forestal e mellorar a prevención. Alrededor do 70% desas recomendacións non foron aplicadas, especialmente todas aquelas que teñen que ver coa prevención. Entre as medidas e compromisos que anunciaron no seu momento, cando a vaga de lume desde a Xunta de Galiza, nomeadamente o presidente, o señor Rueda, atopásanse as axudas que se abonarían antes de finalizar o 2025, ou tamén que o recordar, que así o escoitamos todos, que se asumiría a xestión das franxas secundarias nos concellos de menos de 1000 habitantes. Ben sabemos que isto non foi finalmente así. E quero traer aquí unha nova de prensa que me molestou moito, do día 22 de maio deste ano, porque viña a chamarnos os concellos vagos. E digo a todos os concellos, non decía que foran máis vagos os do Bloque que os do PP ou que os do PSOE, ou que os da Democracia Orensana. Non, éramos todos vagos, eica. Porque o que decían era que só o 30% remitiu antes do 31 de marzo a planificación para que se haga asumirse actuacións de amparo no amparo do convenio, aínda que o prazo para os propietarios que limpien as faixas sería do 31 de maio. E a Xunta aí nos viña a votar os concellos a bronca, porque claro, solamente o 30% lle mandaran antes do 31 de marzo e así era moi difícil priorizar. Eu non sei cantos dos aquí presentes, dos concellos aquí presentes, lle mandaron a Xunta o que queríamos que nos limpara a través do convenio con Seaga, que xa digo que non era aquilo que agardábamos, porque se falara de que iban a ser as franxas secundarias integrais de todos os concellos. Pero, dende logo, o concello no que eu son concelleiro sí que mandamos antes do 30 de marzo. Mandaronme un correo electrónico para 3 semanas dicíndome que o que eran os 12 kilómetros de pistas os iban facer. Non nos dixeron cando, non se sabe cando vai ser eso, e despois eu, no noso caso, acollímonos a esa nova fórmula que era a declaración de Zaplu, non? Dunha zona de emerxencia especial que iba a cometer tamén Seaga, Seica, e que primeiro iban a facer a revisión, despois íbase directamente a publicar no diario oficial e, a continuación, aqueles que non estuveran limpa, executaba a Xunta, non? E iso podíamos solicitar 10 hectáreas en concreto mediante esta figura.
dende dolgo deso non tive nin noticias. É dicir, que estamos rematando maio e por ali non se sabe nin cando, nin como, nin quen vai vir. Entón, o que quero dicir é que polo menos non nos chamen pagos. Vale, o sea, se non fan o traballo, que o ano pasado, cando chegou o mes de agosto, é ben sabido que había parroquias prioritarias donde a xente pagara para que limpara se haga e ainda non limparan. E ardeu. Entón, que este ano teñan o cuajo, vamos dicilo así, de chamarnos vagos aos concellos porque non fixemos os deberes. Menos mal que non mandaron o 100%, porque se chegan a mandar o 100% dos concellos o que queren que lles limpen, non digo nada. Se o mandaron menos do 30 e non temos noticias, se chegan a mandar o 100, entonces non sei como iban facer, non sei se me explico, non? Entón, bueno, eso quería deixar constancia porque foi despois de que presentáramos nós esta moción e parecime unha cousa un poquinho fora de lugar. Vale, pois a través do decreto 76/2025 regulábanse axudas polos danos causados polos lumes do verán do 2025. Desde o BNG xa no seu momento cualificamos de insuficientes e moi burocráticas as axudas convocadas. Pero, aquí ven o pero desta moción, segundo os datos facilitados por Medio Rural en sede parlamentaria na Comisión Sétima o 13 de marzo de 2026 polo señor director xeral, o señor Balseiro, a Xunta só tiña aboado o 15% das axudas solicitadas por explotacións agrícolas e só se restauraran 6.000 hectáreas das 140.000 que resultaran queimadas. O que ten xerado xa graves consecuencias, por exemplo, na comarca de Valdeovas, como é ben sabido, coas escorrentías de cinzas, coas precipitacións que se teñen producido. Aquí é certo que non é só responsabilidade das conselleras de Medio Ambiente e Medio Rural, sino que tamén algo teria que decir a Confederación Hidrográfica dependente do Goberno do Estado. O prazo para executar as limpezas das faixas de seguridade nos municipios de menos de 1.000 habitantes remata o 31 de maio. Eu xa teño manifestado en algunha ocasión que tampouco, que o mellor isto había que revisalo, non? Coa realidade do país. O novo modelo con SEAGA, en principio, vai permitir, decían, ter os traballos de limpeza nas faixas de protección dos núcleos rurais a tempo. Eso é evidente que non vai ser así. Os datos facilitados polo Goberno galego indican que foron tramitadas 1.550 axudas polos danos causados nos lumes do verán do 25, das cales 1.358, 88%, correspóndense con solicitudes de persoas e empresas afectadas nas comarcas de Ourense, especialmente na zona oriental, lóxicamente porque é a máis afectada polo lume. Bueno, pois a mes de marzo de 2026, a situación dos expedientes tramitados, segundo o que nos traslada a propia Xunta de Galicia, é que había solicitudes aprobadas 297, o 17% das feitas, por un importe de 1.197.000 euros. Solicitudes pagadas 233, o 15%, 1.844.906 euros pagados. Solicitudes en tramitación, 1.020, o 66%, e dixeran que as iban a pagar antes de rematar o ano 2025. Eu non sei exactamente a día de hoxe, pero estes son os datos da Xunta ao remate de marzo de 2026. É absolutamente, por tanto, incomprensible esta situación de deixadez por parte da Xunta logo de terse comprometido a efectuar ese pagamento, insisto, antes de rematar o 25. E, por outra banda, tamén hai 47 concellos que solicitaron axudas a raíz da vaga de lumes e hai unha parte que tampouco os ten cobrado. Por lo tanto, o que traemos aquí como acordo é instar a Xunta de Galiza a que faga efectivas as axudas comprometidas coa veciñanza afectada polos lumes e, segundo, trasladar de urxencia o presente acordo á Consellería de Medio Rural. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Xosé Carlos, tes a palabra. Pois ben, os datos que facilita esta moción do Bloque Nacionalista Galego por medio dos seus voceros son verídicos. 297 solicitudes aprobadas, que supoñen o 19%, 233 pagadas, tan só o 15%, e 1.020 en tramitación, o 66%, que é sobre un total de 1.500
expedientes. E iso non é un dato que sexa inventado, son verídicos, como dixen antes, pero ademais foron facilitados no Parlamento polo propio director xeral nunha comisión do Parlamento de Galicia. Polo tanto, temos que partir dun feito real e confirmado. Os datos son veraces, corresponden a unha fotografía administrativa concreta e que se corresponde, evidentemente, ao mes de marzo. Estamos no mes de xuño, prácticamente. Isto non significa automáticamente que sexan unha fotografía definitiva da situación actual, porque, como decía, corresponden ao estado dos expedientes no marzo 2026. O que sí semella é que son datos expostos institucionalmente e que despois de buscar información actualizada por diversos medios, a verdade é que non é posible recabar esa información a día de hoxe, o cal non é nada positivo en relación á xestión. E cando falamos das axudas ás persoas e empresas afectadas polos lumes do verán 2025, o primeiro que debemos facer é por as persoas no centro, porque detrás dos expedientes e das estatísticas hai familias, explotacións agrarias, negocios, autónomos e veciños e veciñas que sufriron perdas económicas e persoais importantes. Pero, evidentemente, como dicía xa antes, os expedientes son dinámicos. Son unha radiografía dun momento concreto e que non significa que esa situación sexa definitiva. Os procesos administrativos continúan avanzando, sí. Os datos poden cambiar a medida de que se resolvan os expedientes ou se efectúen os pagamentos, tamén. Pero a Xunta ten a obriga de facilitar datos sobre cal é a situación a día de hoxe. Semella que hai unha certa ocultación. Dito eso, tamén é certo que a realidade que reflicten estas cifras merece unha reflexión. Se 5 meses despois do remate do prazo existía un 66% dos expedientes en tramitación, estamos diante dunha situación que, evidentemente, xera preocupación. Tramitar axudas públicas en situacións extraordinarias require informes, comprobacións, avaliacións de danos, acreditación documental e garantías legais? Sí. É unha realidade que afecta a calquera administración, pero a tramitación administrativa non pode converterse nunha excusa permanente para a lentitude, non pode servir de argumento para unha situación de enorme gravedade, neste caso, que afecta a nosa provincia. Porque os tempos da administración non son os tempos das persoas. É quen perdeu a explotación agrícola, quen viu afectados os seus ingresos, quen tivo danos na súa vivenda ou no seu pequeno negocio, non pode quedar atrapado indefinidamente nunha espera administrativa que pode levar a súa ruína económica e persoal. E por iso penso que existe un punto no que todos podemos estar de acordo. Se as persoas e as empresas cumpriron os requisitos, se presentaron correctamente a documentación, teñen dereito ás axudas comprometidas e deben chegar con rapidez, ca máxima axilidade posible. E, ademais, tamén é necesario aprender desta experiencia, porque os incendios forestais, desgraciadamente, xa non son feitos excepcionais e illados. Son unha realidade cada vez máis recorrente. Polo tanto, estamos obrigados e obrigadas a revisar os mecanismos administrativos actuais se estes son suficientemente áxiles para responder a situacións extraordinarias. As novas tecnoloxías teñen que ser útiles precisamente para os casos de emerxencias e estar a dispor da veciñanza cando máis o precisa. Este é un deses casos, é un dos casos máis graves que se poden dar na nosa terra, porque unha axuda non cumpre a súa función só cando se aproba nun expediente, cumpre a súa función cando chega a tempo ás mans de quen o necesita. E este debería ser o obxectivo compartido por todos e por todas, que a recuperación das persoas afectadas avance máis rápido que a burocracia. Moitas grazas. Muchas gracias. Diego. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, después de escuchar a don Bernardo, lo único que puedo decir es considero sus palabras como mías y lo denunciaría por plagio. Pero es que está todo dicho. Realmente vamos a votar que sí, no hay la más mínima duda. Es lo que hay que hacer. Nos da pena la poca fuerza que tenemos. Y estamos repitiendo siempre pues, casi las mismas mociones y las mismas situaciones. Tenéis toda la razón que, como dijo don Bernardo, hay una dejadez de la Xunta. La Xunta no solamente en estas cuestiones, sino en todas. Es así de claro. Nosotros somos unos, y cuando antes dije que somos el partido que más defiende a la provincia de Ourense, yo es así como lo veo. Imagino que cada uno ve la vida como quiere y tiene todo el derecho del mundo. Nosotros
ya lo hemos comentado aquí, me da mucha rabia repetirme, pero es lo único que hay que hacer cuando se habla del mismo tema. Llevamos una moción con una serie de medidas a la Xunta de Galicia, la defendió Armando Ojea, pidiendo una serie de ayudas, y los diputados autonómicos del PP de la provincia de Ourense votaron en contra. Los datos que daban allí, hay datos para todos aquí pones 140.000 hectáreas, otros 118, y allí se ponían 171.000 hectáreas, de las cuales la conselleira de Medio Rural, María José Gómez Rodríguez, dice que van restauradas solo 6.600. Solo 6.600. Han dejado todo lo que estaba quemado, lo han seguido dejando quemado, con lo que eso estropea el suelo. Ya lo hemos dicho aquí, no quiero reiterarme, me aburre repetirme, perdonad. Pero así es como están las cosas. No tenemos ninguna fuerza política para exigirle a los que están gobernando en la Xunta de Galicia, que os recuerdo que es el PP, que no somos nosotros, que os podemos caer mejor o peor, pero yo creo que la oposición tiene que exigirle a los que están gobernando cómo tienen que hacer las cosas, si creemos que las están haciendo mal. Yo creo que no solo las están haciendo mal, las están haciendo muy mal, y con una gran clara diferencia con respecto a la provincia de Ourense, donde creo que estamos muy discriminados. En ese mismo pleno también se llevaron una serie de cuestiones en donde se priorizó el litoral gallego, y los representantes del PP en la Xunta de Galicia votaron a favor de priorizar el litoral gallego, pero no de tomar medidas contra los incendios en la provincia de Ourense. Haced lo que queráis, yo lo tengo muy claro. Con respecto a esto, he estado volviendo a leer hemerotecas y cosas, y una cosa que me llamó la atención es: la Xunta apura la nueva ley integral contra incendios, que suma casi 5 años de retraso. Y si sigo leyendo, dice: el texto asume las recomendaciones de una comisión parlamentaria celebrada en el año 2018, y su primer plazo de entrada en vigor era en 2022, pero aún quedan alegaciones. Esta es la velocidad de reacción que tiene la Xunta de Galicia con respecto a nosotros, porque para otras cosas es súper rápido. Yo no sé de dónde sacan su velocidad para otras cosas, pero en este caso son muy, muy, muy lentos. Lo más triste de todo esto es que, por mucho que hablemos aquí, al final no sirven las cosas para nada. Ustedes tienen mucha más fuerza en la Xunta de Galicia y deberían de luchar con toda su determinación por eso. Recuerdo que también trajimos aquí una moción para reformar la ley de aguas termales lúdicas y todas esas cosas, y lo que hicimos fue, en cierta forma, sacrificarnos para que esa ley fuera conjunta por parte de la Diputación, y que allí saliera adelante, y poder allí discutirla. El señor Armando Ojea hizo la pregunta, y de estas cosas, para que vean cómo nos tratan. Me hizo gracia porque el presidente Alfonso Rueda dice sobre aquella pregunta: estoy dispuesto a falar, pero en ningún momento adaptar la norma aos desexos e aos caprichos de cada consello. Eso es lo que ellos opinan de nosotros, que somos como caprichosos, que no nos interesa realmente esto como un tema muy serio, y, como se dice muchas veces aquí, como un motor para nuestra provincia. Y les recuerdo que ese cambio que hemos pedido nosotros no solamente sería una idea nuestra, sino que recuerdo que también el PSOE y el Bloque intentaron modificarla, y si luego hablamos con los expertos, todos dicen que es muy bueno y muy interesante hacerlo. Y espera, es que ¿dónde tengo yo la cosa? Sí, en una entrevista que salió hace poco a un dermatólogo, hablando de las aguas termales, dice: se ha pasado de considerar piscinas termales de uso público y se le aplica la ley 2013, que es obligatorio desinfectar. ¿Qué ocurre cuando que le resta efectividad? Sí, a los usuarios que van con enfermedades cutáneas, un agua que lleva cloro puede irritarles y pierde todas las propiedades que tiene el agua original. Bueno, perdonadme que me haya ido por las ramas, pero quería, en cierta forma, explicar esto, como muchas veces todo lo que hablamos aquí no sirve para nada, y que la verdadera lucha la tenemos que hacer en la Xunta de Galicia, y que si queremos cambiar la Xunta de Galicia, pues tenemos que saber quiénes son nuestros rivales, quiénes son nuestros enemigos y quiénes son los que están en contra de la provincia de Ourense. Gracias. Sí.
Sí, é verdade. Soy. Ben, nada, non me gusta darlle a razón a este home, pero sí que sí que acaba de dicir a verdade que algo que xa empezamos a normalizar, que é o abandono da Xunta de Galicia en políticas na provincia de Ourense. Este é un caso ben claro, o caso dos lumes. Levamos anos e anos e anos con políticas erróneas. A xente está esperando o lume ano tras ano, está esperando que chova para que non o haxa e non ve outra vía de escape. Mire, falando da moción do BNG, dentro do Partido Socialista, se leva feito tamén un seguimento a este compromiso por parte da Xunta de Galicia que debía executar as axudas o ano pasado e non o fixo. Efectivamente, as cantidades que veñen aquí son as que eles mesmos facilitaron e a verdade é que isto choca directamente pois co espírito da norma, que é que axudar a persoas que teñen un momento puntual, pois ou que se ven afectados por unhas perdas moi grandes debido aos lumes e se ven abandonados por quen di que lles vai axudar. Sin embargo, por exemplo, por parte do Estado se habilitaron casi 28 millóns de euros con axudas ata 16.000 euros para os afectados dos grandes incendios e xa se executaron. O tecido agrícola da provincia, se depende da Xunta unha vez máis, estaría abandonado. Pero despois, a parte de todo isto, que se non apoiamos este tecido, que realmente é unha das grandes defensas que temos fronte ao lume, que é que a terra se traballe e non quede abandonada, seguimos cas mesmas eivas. Podemos falar outra vez que nin está ni se espera no ámbito da prevención, podemos ver como se sigue sin mudar unha norma que é a todos os efectos fallida, porque é inaplicable, porque na realidade ben se ve que non está a ter os efectos que se persigue, porque os concellos non dan. E despois, efectivamente, a parte de concellos vagos, veñen ante a televisión, din que os concellos tiñan as fincas, as franxas sin impar, tiñan... Claro, é que hai unha realidade. Nin hai recursos moitas veces, nin hai tempo, pero nin xurídicamente estamos moitas veces nin habilitados para poder facelo, nin damos nin identificado moitas veces nin o propietario. Por lo tanto, no ámbito da prevención, se a eso lle sumamos que nin eles tampouco cumplen cos seus compromisos para poder exercer a prevención cando o propoñen, pois xa nos damos conta de que nada vale. E se a eso lle sumamos que siguen sen existir políticas de planificación e de fomento para poder traballar, xa non digo no traballo con frondosas, pero sí, falamos aí atrás de plantación mosaico, falamos de moitísimas actividades tamén do pastoreo da gandería en extensivo, de moitísimas cousas que na nosa provincia podrían ser un éxito e que tamén se siguen sin promocionar. Sin embargo, non me quero meter en cuestións porque me sangra, pero, por exemplo, vemos a mafia que hai frente a certas explotacións que se están montando e de quen son en moitos ámbitos. Non quero mezclar estas cousas porque senón nos iríamos do debate, pero son cuestións que vemos a falta de intención por modelos que realmente muden esta provincia. E despois, se falamos de extinción, volvemos ver o que pasou. Seguimos de forma errónea fomentando brigadas de extinción onde non compete. Seguimos tendo brigadas de extinción en concellos, en mancomunidades, noutros entes, cando deberían formar parte, ter a estabilidade suficiente dentro do que é a propia administración autonómica, que é quen ten a competencia. Así despois pasan cousas, como temos dito máis dunha vez, que chegan rapaces de 18 anos que entraron daquela maneira nunha brigada e que poñen en risco a súa vida e a parte que tamén acaban afectando ao propio dispositivo. Está claro que todo o mundo ten que ir ao incendio por primeira vez. Eu traballei 7 anos, pero tamén é certo de que as cousas hai que facelas ben e hai que apostar pola profesionalización e tendo estes... E despois, moitas veces, os concellos nin son capaces nin de abastecer con material necesario. Non é mellor telo todo centralizado. Despois falamos tamén de restauración. Igual que o abandono que hai na prevención, igual que hai na extinción, igual que hai na adxudicación das axudas, tamén
o vemos na restauración, vemos como non se cumplen os compromisos, vemos como un problema gravísimo como é a propia erosión que queda na terra e despois tamén a contaminación hidrolóxica que a través da cinza, pois, con metais pesados, etc., que tamén pois, afectan dunha forma grave, non se fai. Vemos que se atacou o goberno no seu momento, que parecía que se quería tamén levar a pelota a outro tellado, pero que o goberno fixo unha cousa. Trouxe 9,5 millóns para a restauración en varios concellos, como pode ser Laroco, Carballeda de Avia, Carballeda de Valdeorras, Oimbra. Quen decidiu os puntos para a restauración? Decidiunos a Xunta de Galicia, porque o goberno entendeu que poñía os seus cartos a súa disposición de quen era competente. E despois tamén, incluso se puxeron 4,5 millóns a maiores de forma inmediata para librar os cauces do río a través das dúas confederacións para evitar as correntías, etc. Eu creo que neste tema non vamos, os partidos políticos eu creo que xa está pasado de moda o que se fixo aquelo da manguerita de regar os pementos para sacar unha foto e cousas desas. Eu creo que temos que ser pragmáticos. Falámoslo na comisión que temos dos incendios. Eu creo que chegou o momento de que nos xuntemos todas as forzas de Ourense e afagamos con vou de falar de nivel de Estado, pero sí que realmente temos que mudar porque non podemos seguir rendidos a que cada ano a danza da choiva poda favorecernos, que non sigamos a perder patrimonio natural e, dende logo, pois, a ter unha provincia máis empobrecida por estar quietos. En este caso, o Partido Popular é quen ten un papel máis activo, porque inda que nós estamos de forma regular, tanto o BNG como o Partido Socialista no Parlamento, pelexando pois, para que se podan tomar ese cambio rumbo, pois eu creo que sí que neste caso o Partido Popular ya terán a nosa lealdade total para insistir en que o que se está facendo non vale. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, José Manuel Chemi, perdón. Bueno, bos días a todos e a todas, bos días ao que nos sigue por streaming. Primeiro, felicitar a Xerezade, que vai ser a alcaldesa de Vilamartín, e o Gallá, que vai a ben e o fagan moi ben, así que moita sorte. Segundo, Diego, faime moita gracia a persona do Partido Socialista neste momento fale de mafia. Pero bueno, vou empezar por Rafa. Rafa, na primeira intervención doxe, falaba que Bernardo facía unha oposición boa. Nesto voume sumar ao que dice o señor Rafa. Falei con Bernardo por teléfono. Nesto ten razón, por lo tanto, non nos imos a poñer e a moción vai a salir adiante. Tu fixeches a foto de marzo, eu vouche agora facer a cronoloxía dende o mes de setembro e a foto de agora do mes de maio, que é un pouco mellor, e explicar os motivos por eso, pero bueno, cando neste caso ten razón, e aparte o faz por ben, unha posición constructiva, o único que pides na moción son os acordos de estar a Xunta de Galicia a faga efectivas as axudas comprometidas coa veciñanza afectada polos lumes e trasladar de urxencia o presente acordo a Consellería de Medio Rural. Eu xa o trasladei, así que pola nosa parte está feito e nós sempre imos estar co sector primario e sempre os imos apoiar a eles. Entonces, vamos coa cronoloxía. E a Xunta de Galicia foi a primeira administración en actuar co tema dos lumes, co dos incendios. A máis rápida, o 1 de setembro, días despois da extinción, xa se podían solicitar, gracias a un consello extraordinario. Aprobáronse 8 liñas de apoio que cubren o 100% de inversión, sin descontos por antigüidade, con límites de ata 200.000 euros por beneficiario. O presuposto é ilimitado, que quere decir que todas as solicitudes que estén correctas van ser atendidas. Incluso, en setembro, nos convocou Uxía, alcaldesa de Maceda, en Maceda unha reunión a varios alcaldes, que tuvimos alcaldes de todas as cores políticas, de memoria estaba da Mezquita e de Vilar de Barrio do Bloque Nacionalista Galego, e claro, moitos gandeiros se queixaban de que, o ser por orden de chegada, podía haber moitas trampas ou xente que intentara aproveitar as desgracias alleas para lucrarse. Entonces, eu ainda lles expliquei naquele momento que a maneira de facer por orden de chegada e con este formato de ilimitado, o único que fai é que os trámites se puderan axilizar
inda que non se están cumplindo os prazos prometidos. Naquel momento xa houve un apoio directo inmediato e se invertiron 800.000 euros en servicios de emerxencia para suministrar toneladas de alimento gratuito tanto ás ganderías afectadas como a apicultura en coordinación cos concellos. Despois, houve, colla esa foto de marzo, claro, houve unha pausa técnica que é a que fai o retraso de 4 meses e tú fas a foto xusto do marzo, os datos son correctos, por este parón. Pero a día de hoxe o 93% dos expedientes xa, o 93% das parcelas xa foron revisadas. 19.536 parcelas, o 93%, 6.409 de uso agrario e 13.127 de forestais. Nos teus datos, as solicitudes en tramitación iban ao 39%, a día de hoxe vai o 61% dos expedientes están tramitados, 704 resoltos ou pendentes de correccións por parte do interesado. Entonces, aquí xa se movilizaron a día de hoxe máis de 8 millóns de euros. Un dos problemas que hai é que cando se pediron as solicitudes había unha casilla para cubrir para un anticipo do 50% e prácticamente naide a cubriu. Entón, o porcentaxe de pagos en gran parte é tan baixo porque a xente non solicitou os anticipos. Eu falei con varios gandeiros e demais, incluso esta semana, a día de onte, a varios gandeiros de San Xoán de Río, afortunadamente, non fomos o único que damos en incendios o ano pasado, pero gandeiros de Tribe recibiron esta semana a aprobación. O que pasa é que non lle chegan o pago porque non marcaron a casilla do anticipo. Pero, bueno, o que hai que intentar é axilizalo o antes posible. Incluso cando son plantacións e alguén non marcou esa casilla, hai que esperar, inda que este autorizada a subvención, para poder pagala a verificala. Os datos reais xa de pago de Línea Agraria, de 863 expedientes, 430 xa están pagados, máis ou menos o 50%. Os outros 433 están en fase de pago inminente unha vez verificado todo. E impacto directo en Ourense xa se aprobaron 3.361.761,43 euros para 149 explotacións forestais. Entonces, houve cerca de 1.900 solicitudes, a maior parte que se fixeron en maneira presencial. Non sei se recordade, naquele momento se montaron as oficinas na maior parte dos lugares para axudarlle a xente a facer estes trámites, que tamén se podían facer de maneira online. Claro, e o que hai que facer é a garantía dos cartos públicos. Se non, se queredes, na segunda intervención falamos de como se fixeron noutras administraciones ou noutras catástrofes que ten habido. Entonces, moitas veces, cando xestionas diñeiro público, hai que ter un control del. O que pasa que, neste caso, a xente afectada son a xente do sector primario, porque se retrasan as cousas. Entonces, hai que revisar, como estaba dicindo antes, prácticamente 20.000 parcelas, se está retrasando máis do debido. E outra das cousas que se fixeron foi unha actualización de prezo respecto aos incendios de 2022. Simplemente por un exemplo, no sector apícola son 135 euros por enxame caixa, o que se paga agora que se actualizou un pouco o precio. E nada, para rematar esta primeira intervención, a foto do mes de marzo, a dixeches tú, está ben feita, unha posición constructiva, nos, polo tanto, estamos a favor de que esta moción salga adiante. O 93% das inspeccións están feitas, non che vou dar unha data, porque non son como outros de meter as manos no lume por naide, pero vamos a intentar axilizar o máximo posible, ou presionar a Xunta para que o faga o máximo posible. Hai preto de 20.000 parcelas revisadas e dos datos de marzo do 39% están a día de hoxe no 61% dos expedientes xa tramitados. Entonces, os datos son mellores que no mes de marzo, pero non son óptimos. Entonces, nada, simplemente que nos vamos a facilitar con o noso voto que esta moción salga adiante e apoiar e seguir apoiando sempre o sector primario. Moitas gracias. Bueno, venga, vamos con segundo turno de intervencións. Bloque. A verdade é que vou votar a favor ou vou descarvos, porque deches e voltas para da igual, que era caso que iba a sair, ademais, caso entender
iba a sair porque os votos do resto da corporación iban a ser favorables, pero agradecese a boa vontade. A partir de aí, teria sido moi doado traer unha moción sobre lumes, non? E escapamos deso porque, entre outras cousas, tuvemos a reunión finalmente da mesa de incendios e agardamos a que efectivamente se saquen esas conclusións e ver se estamos todos de acordo ou non, porque eu tampouco creo que teñamos que estar todos de acordo en todo, pois senón para eso poñamos un partido único e xa estaba, non? O que sí, creo que hai cousas que todos vemos no día a día, como decía antes o presidente, e é bon que sobre todo, polo menos nesas premisas, estemos todos de acordo e transmitamos que os representantes nos parlamentos, non? Que ao final é donde legislan, nos guste máis ou menos, son os que teñen que tomar decisións legislativas que marcan despois a pauta do que se vai facer a todos os niveles. Aí hai dúas cousas que para min son fundamentales. E non me cansei de dicir, un é o tema de identificación da propiedade. O sea, non podemos seguir buscando a quen non está. É dicir, se entre o 30 e o 40% das parcelas non teñen propietario identificado, eso habrá que poñerlle dunha vez fin. E decir que todo o mundo, toda a superficie ten que estar con un propietario concreto, personalizado detrás, a que lle podamos requerir. E se non existe, pois que eso pase a público. Afabamos moitísimo traballo a andar buscando fantasmas, ano tras ano, non? Entón, e despois ainda encima que ás veces os poucos que queren poñer en marcha explotacións agrogandeiras non teñen a posibilidade porque non hai terras. Pero se o que hai son terras, meu Deus, non? E despois, outro punto que tamén é fundamental é ter claro que por moito que desbrocemos e moito gasoil que queimemos, que ademais este ano vai caro, porque sei que o Estreito de Ormuz, que antes se mencionaba por aquí, non sei se pola mañá se abre, pola tarde se pecha e a mediodía deixan pasar un solo. Bueno, pois, claro, é que esa non é unha solución viable para o noso territorio. Un territorio onde chove, hoxe estamos a 30 grados, medra erva, e hai que decirlo, é que seguramente os que desbrozaron este mes, o mes que ven vamos ter a erva igual de alta. Pásanos, polo menos que as pistas pásanos, non? Que estamos pasando, eu teño un tractor dando voltas, e cando acaba de dar a volta ao concello por un lado, xa ten que empezar polo outro porque volve a estar a erva arriba. Entonces, claro, esa non é a solución, non é a solución. Entón, a solución eu creo que vai por outro camiño, que é ter rural, creando todo o ano. E para eso, pois sí, pensar pausadamente como facemos para incentivar e se falta darlle un salario polo que sería un traballo sistémico, porque non deixa de ser un traballo sistémico que che manteñan as parroquias libres deste mal endémico que cando chega o verán, o comprobamos o ano pasado, por moito que teñas en extinción, vai dar chegado hasta onde vai dar chegado, porque se che desmadra e ala foi todo, non? Entonces, é importante ter un servicio de extinción, pero non podemos contar ou meter todas as nosas favas a ese saco, porque ese saco rompe. A partir de aí, eu agradezo os datos nosos que tiñamos eran os que tiñamos e, aínda a día de hoxe, fíxome gracia iso do paro técnico de 4 meses. O sea, unha administración como a Xunta de Galicia colleu 4 meses e fixo, bueno, paro técnico. Home, pois entonces máis caña ten que learlle, porque, claro, eso de que ante unha vaga de lumes como esta se puxeran o 1 de setembro a sacar líneas de axuda, por certo, moi complexas, dixo o propio director xeral, dixo na comparecencia, se desa comparecencia, o director xeral dixo que era moi complexo porque había moitas líneas e ao final isto acababa sendo moi difícil para o cidadán acudir ás axudas porque se complicaba moitísimo o asunto e non podías facer unha única petición de axuda por todos os danos que tiñas, sino que tiñas que andar aí dispersando, non? Bueno, pois, a ver, que hoxe ainda estén 804 pendentes foi o que entendín. Claro, é que casi o 50%. O 50% que non estamos falando de pagadas e aprobadas, senón que o 50% están aínda pendentes en algunha fase de tramitación. Home, vamos chegar á seguinte vaga de lumes e ainda vamos ter a outra sin resolver. Agardemos que non, que chova. Pero esas son as favas que temos. Polo tanto, bueno, pois, home, tampouco vou a botarlle aquí a bronca a ninguén cando vades a apoiar todos a moción, lóxicamente.
Eu creo que efectivamente é unha moción constructiva no sentido de que pide algo xusto e que, dende logo, era algo que temos que visibilizar para que esta xente que está sin poder acceder a esas axudas que se comprometeron, pois acuda canto antes, porque hai xente que ten as súas problemáticas e non pode estar pendente de que a administración teña un paro técnico de 4 meses. Nada máis. Moitas grazas. Gracias. Grupo Mixto. A moción, evidentemente, ten un aspecto constructivo. Creo que esta moción deberíamos aprobar todos os partidos, todos os grupos, incluso o non adscrito. Creo que vai na boa liña. Creo que ese é o traballo que se debe facer desde a Diputación, chegar a acordos, a entendementos. Pero tamén considero que sería interesante que en algún momento, cando falamos dunha emerxencia como foi esta no pasado verán, que non se poña ninguén medallas, que fagamos autocrítica como xa dixen antes. E cando se fala de que o Goberno Central presume de aportar fondos para paliar e subsanar as deficiencias e que foron repartidos a través de Miteco, si sabemos que a Xunta, según o Partido Socialista, cos concellos. Entón, que contacte directamente cos concellos en lugar de entregarlle os cartos a Xunta. Eu convido a esa reflexión. Si resulta que dubidan da capacidade da Xunta a efectos de xestionar, pois entreguen aos concellos directamente, falen cos concellos, e despois tamén a Confederación presume ter haber investido neste ámbito, pero tampouco se contou cos concellos. E que son, ao final, os que teñen coñecemento das necesidades e das circunstancias que aconteceron no seu territorio. Os concellos tamén só recibiron axudas da Xunta destinadas para pagar gastos derivados da xestión dos lumes. Só as recibiron da Xunta. As axudas do Goberno Central implicaban unha aportación dos concellos nun 50%. Entón, creo que non o fago como crítica, fago como reflexión. A situación é moi doado que se pode producir no noso territorio, no noso país. E, polo tanto, cando estamos facendo análisis desta situación, ten que ser con ánimo positivo, con ánimo de mellora, non con ánimo de yo tú e tú no. Pois non, creo que ten que ser en esa índole. Por certo, tamén os cálculos, e isto vai para todos, os cálculos que fixeron das superficies queimadas, dos danos reais, parte dos peritos, non se asusta ao que realmente correspondería percibir polos afectados e polas afectadas. É dicir, a valoración, como en moitísimos casos, a valoración pericial que se fai é inferior ao dano real. É dicir, o custe que lle representa o viticultor, o gandeiro, o labrego, esa situación. Tamén é certo que hai que recoñecer que as explotacións gandeiras sí que están satisfeitas con as indemnizacións que se recibiron. Por lo tanto, eu creo que a miña aportación vai no ánimo de que se traballe en común, de que analicemos a situación de como se tramitan as subvencións, de como se xestionan e como chegan aos veciños e as veciñas. E de aí temos que aprender a estas circunstancias especiais, deben servir non só para crítica, senón para aprender. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia, sí. Muchas gracias, señor presidente. Pues es verdad que hemos hablado ya en varias mociones sobre el fuego y hasta estoy totalmente de acuerdo en una cosa, y es que se podían haber traído todos los meses una moción sobre los fuegos, porque yo creo que tanto Bernardo como yo, con nuestro grupo, dijo una cosa muy importante, y era: lo peor de todo es el olvido, porque enseguida se olvidan los grandes problemas de esta provincia y al poco tiempo, pues yo creo que sí que se han olvidado. Entonces siempre es bueno recordar cuál es el problema de este tipo de mociones, que estoy totalmente de acuerdo con el señor Bernardo y me gustaría pues estar en desacuerdo y poder debatir y cosas así, pero lo único que se me ocurre es decir, sí, tienes toda la razón, ¿qué hacemos? Pues eso, que la Diputación en conjunto mande una reclamación a la Xunta de Galicia, que sabéis que no nos van a hacer caso. Nos han estado tomando, al menos ya sabéis que yo hablo así un poco salvaje del Caribe. Han hecho comisiones, mesas de trabajo, comités, juntas, asambleas, han hecho todas esas cosas en donde venid vosotros, dais ideas, las ideas las tenían todas, las tienen todas, saben lo que hay que hacer, saben cómo hay que hacerlo y no lo hacen. ¿Por qué? Porque tienen otras prioridades. Entonces, Bernardo, me parece muy bien que la hayas traído. No sé, puedo repetirme otra vez todos los datos, todas las cosas, pero tampoco va a servir para mucho. Entonces, pues nada,
Felicidades por haber traído una moción que deberíamos de traer todos los meses. Gracias. Moitas gracias. PSOE. Ben, nada, e o compañeiro de DO, que podemos facer por nosa actividade de control, que de feito, ante a existencia dos grupos parlamentarios que fan oposición ao Parlamento, supemos as cifras e se lle pode recriminar a quen non fai o seu traballo, que forma parte da labor da oposición, e o que nos toca a nos no Parlamento Galego e tamén nesta casa. Respecto que dicía o compañeiro Xosé Carlos, o que dixen era de que o Ministerio diu 9,5 millóns de euros para obras de restauración hidrolóxico forestal e que lles diu a Xunta de Galicia porque é quen ten a competencia en exclusiva. Non lle dá aos concellos porque non ten a competencia. Quer dizer, eso executouse, non? Pero bueno, ahora, respecto ao compañero do Partido Popular, vamos a ver. Primeiro, vostede fala de os anticipos como unha excusa, non? Quero dicir, se aprobadas no mes de marzo había 297, pero en tramitación había 1020, que era o 66%, inda que pediran o anticipo non lle iban darse sen estar aprobada. Co cal, non vale. Tamén dixo vostede que tamén a Xunta fora máis rápida. Estamos a falar en que 9 meses despois ainda están tramitando, pois non o vexo eu a axilidade. E despois, respecto ao tema dos incendios, si é certo, temos unha mesa de traballo, recordo de que penso que se está traballando con lealdade, non? Que é algo importante, pero tamén somos conscientes, creo que ninguén dubida que a Xunta tamén sabe o que hai que facer. Quer dicir que nós non tampouco vamos a sacar daqui ideas que lle vayan a dicir, pois como non nos dimos conta antes, non? Polo tanto, sí que está na nosa man, igual que facemos esa labor de control, de facela dentro da provincia de Ourense con unidade e lealdade, de que hai que tomar medidas, porque é importantísimo. Porque pouco importa, mire, pouco importa, se collemos respecto a materia de incendios os xornais, vemos que proxectos pioneros que traen a xente de fora e tal, hai moitísimos. Pero o que reimporta son os resultados. Sí pode haber determinadas materias en canto a detección de incendios e tal, que se avanza, que é bo, por suposto que sí, pero dende logo non estamos indo ás causas estruturais dos incendios. Non estamos tampouco mellorando e seguimos cun modelo caduco en canto a prevención, é pouco efectivo. Entón, quer dicir, hai moitas cousas que temos que cambiar, non? Eu creo que se nos ven unidos é onde podemos ter máis forza para que se cambien as cousas que non funcionan. Falamos tamén no ámbito da prevención, sobre todo o tema da Francia, etc., da carencia de ferramentas que temos os concellos, pero tamén de recursos económicos. E se quen fai a norma o sabe, eu creo que ten que entender de que non está sendo efectiva unha norma que non se dá cumplir. E despois, xa para rematar, porque vostede fixo unha referencia ao Partido Socialista, non? Mire, vou dicir unha cousa. Nós, os que estamos aquí, eu e os meus compañeros, nos defendemos a honestidade e a dignidade en política. En ningún caso, collería casos do Partido Popular para poñerllo encima a calquer deputado dos que estades aquí. Porque tamén entendo de que na miña labor como político, aparte de defender a miña ideoloxía, tamén está a defender a política como ferramenta. Entón, o único que estamos dando é aire a quen non entende así. Dito isto, tamén lle digo que de pouco vale que vostede ahora vai a sacar cousas da DANA ou datos das Canarias ou de tal. Eso está moi ben. Pero, quer dizer, aquí falamos de que pasou, que se arranxe e, sobre todo, que non volva a pasar. Porque, por desgracia, se non muda a política de incendios, vai a volver que vai a dar axudas. E vamos a seguir no lixo. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Señor Diego, estamos aquí para falar da provincia de Ourense. Mencionou vostede a Dana, mencionou vostede o das Canarias do Volcán da Palma. Eu non vou falar deso e cualquera pode ver como está a situación ali. Pero, bueno, xa que... Bueno, deuse vostede tamén aludido polo da mafia. Pero, bueno, vamos a... Aquí hai dúas formas de facer as cousas. Vamos ver como fixo o Ministerio aquí e como fixo a Xunta. O da Xunta xa o expliquei.
Vou explicar unha das axudas do Ministerio que xa están pagadas. A principios do mes de decembro, un montón de xente dali da nosa zona, afectada polos lumes, empezou a recibir chamadas dun dos ministerios dicindo que lle pasaran os preciarios dos seus produtos, o sea, casi todos os produtores, para darlles algo de cartos e facer unhas cestas de Nadal. E entonces me empezaron a escribir, oye, e isto que? E isto que? E mandamoslo o señor Eladio Santos, apellido Santos, sí, bueno, teño Eladio subdelegado, o 4 de decembro, e incluso os mensaxes, bueno, ler en castellano porque como falamos do Ministerio. Buenos días, acabamos de hablar por teléfono para solicitar os produtos que podemos comprar para a cesta de Navidad del Ministerio en un intento de ayudar promoviendo la compra de productos en zonas quemadas. Mandarnos el email a esta cousa. Contestación do Eladio, podo yo preguntar despois, eso un timo. Despois resulta que era verdad. E, bueno, por non seguir falando desto, pregunta onde foron esas cestas, onde chegaron os produtos e demais. Os produtores cobraron, pero creo que hai que facer as cousas de outra maneira cunha seriedade un pouco mellor. Entonces, nada, simplemente eso. E despois, nada, simplemente reiterar a nosa postura. Vai ser a da abstención. E nada, simplemente, Bernardo, eu diríalle ao teu partido, como é un pouco diferente do resto do teu partido, que te levaran, cando leven esta moción ao hórreo, para que vayas a defender como a faz aquí, e non a xente que tedes ali, que outro día fixeron un vídeo chamándome payaso a min, que mentes a xente do bloque me insulte, que estou facendo as cousas ben, se falarades ben. Igual me preocuparía, incluso o presidente da Diputación de Ourense, e puxeron ali unha música como dun payaso e demais nun vídeo, unha das deputadas que tedes, e segundo, outro dos diputados que tedes pedindo a dimisión de alcaldesas como a Dana da Oimbra, a que eu lle mostro o meu total apoio. Entonces, ojalá o día ese podan pedir que vayas tú a defender as cousas como as defendes aquí na Xunta de Galicia. E nada máis, non nos imos a abster e a moción vai a salir adiante e esperemos, polo ben de todos, que axilicen estas cousas e os afectados o cobren o antes posible. Sí, veña, último turno. No, eu estaba pensando ahora, a religión impídelles votar a favor, porque claro, é que aquí xa lles digo que a moción saía a favor de todas, porque é contar. Entón, cando contas, contando cos votos dos deputados que estamos neste marco da oposición, pois salen as contas, non? Pero, en calquera caso, efectivamente o interesante sería que este ano non houbera que volver a dotar axudas para isto. Desgraciadamente, tal e como se está poñendo o tempo, igual temos outro grau complexo. Agardemos que non, pero claro, é que isto de que teñamos que estar agardando que non é fastidiado, non? Porque ano tras ano e nos vemos sempre no mismo burato. E se non é este ano, pois decimos, bueno, pero si po seguinte ou po seguinte, que mal, non? Entón, isto necesita de medidas estructurais que levamos anos a agardar e que non se están tomando. E iso é algo que eu creo que sí que vai no debe dos que teñen a responsabilidade de goberno, porque eu non podo cambiarlo. Non sei se teño boas ideas ou malas, o mellor habría que intentar poñelas en prácticas, pero non podemos. Pois, asegurolle que no bloque, por sorte, fíxese vostede que eu son o voceiro na Deputación de Ourense. Home, se os do meu partido pensaran tan distinto de mí, non me pondrían a min de voceiro, porque máis ou menos o que vou decir xa se sabe, o sea, non levo tantos anos nesto que ninguén se sorprende do que eu vai a dicir, aseguro yo, E na miña organización tampouco, non lle sorprende absolutamente nada. Entón, se deciden que eu sexa o voceiro na Deputación de Ourense, debe ser que algo sospeitan que se sinten representados polo que eu poda chegar a dicir. Senón, cambiábanme. Suele funcionar así en política, non? Senón que yo digan a outros. E a partir de aí, nada, é que isto é de lógica. O sea, o que non podemos é dicir a ciudadanía que somos moi áxiles o 1 de setembro e chegar a 30 de maio e eu botei as contas e seguimos tendo un 50% de solicitudes en tramitación. É así como isto é matemática, non é o que diga eu, o que diga outro, é simplemente cuestión de contas.
Pero, no fondo, e sin deixar de ser preocupante que estas axudas aínda non chegaran ao seu destino, o que nos debe de preocupar é o outro, non? Porque o ano pasado, con todas as desgracias que houve, e houve as ben gordas, non? Con xente ferida e de moita gravidade, non chegou a haber mortes, pero eu, bueno, sí que teño, por desgracia, unha experiencia neso. Non descarto que se isto sigue así, e a situación de abandono non vai a menos, vai a máis. E cada vez os nosos povos podense ver máis rodeados que poda chegar a pasar outra cosa. E o ano pasado aconteceu algo que a mí me pareceu casi milagreiro. E é que isto se centrou en Ourense. Se chega a acontecer, empezar a arder na provincia de Pontevedra, igual me equivoco, pero o máis probable é que quedáramos aquí un pouco abandonados ao albur dos tempos, que nos tuveramos que buscar a vida, como aconteceu en moitos núcleos xa pola nosa conta, porque os medios iban a concentrar na costa, que onde hai, falaremoslo despois, máis poboación, máis intereses económicos, e pois aquí apáñatela como podas. E iso é algo que o ano pasado non aconteceu, pero que pode chegar a acontecernos, agardemos que non. Por lo demais, pois nada, votémola, mandemos ya a Xunta e a ver se nos fan caso, que ás veces hasta temos sorte. Nada máis, moitas grazas. Moi ben. Sí, se é unha alusión, que non hai problema. No, Bernardo, o discurso mismo, teu que da digo as formas. E tú que estuveches en Oimbra nos lumes o do ano pasado, é que eu creo que lle debías decir algo ao señor Secundino, ou se respaldas as súas palabras que dixo no Parlamento Galego contra a Ana do Oimbra. Simplemente eso porque tú estuveches ali físicamente. O sea, é simplemente eso. Unhas cousas son o discurso, que o teu mismo que o do outro, e outra cousa son as formas, que as túas son totalmente distintas a do resto da xente do teu partido. Sí. Perdón. Vale, acabastes. Bueno, pois agora vamos a ver. Primeiro, Bernardo, o sentido do voto. O sentido do voto, efectivamente, é unha abstención, pero por qué? Nós podemos, se fóramos aquí, se teñen votado moitas veces en contra cousas que se perden por outros partidos, por defender especificamente. Nós sabemos que, no fondo, efectivamente, non temos ninguna cuestión que facer, porque é unha moción, entre comillas, blanca, é dicir, que non é de acusación. Eu tamén voto de menos que non se faga esa, tamén podíamos propoñerlle un pero, pois que se fixera o mesmo respecto do Goberno Central, que ten un montón de axudas incluso a concellos, sobre todo a concellos, sin pagar nin conceder tan siquera. Entonces, eu tamén podía ir un pouco máis alá e dicir, oiga, por que non fai unha moción, un apartado no que, ademais de pedirlle á Xunta que tramite as axudas e que pague as axudas, tamén a faga o Goberno Central, como decía Xosé Carlos, porque aquí estamos todos, cada un ten as súas responsabilidades, cada un anunciou as súas axudas, e cada un ten as súas obrigas e os seus incumprimentos, e que eu hasta ahora sepa que hai compañeiros que tiveron incendios que teñen reclamadas esas axudas que, por certo, cubren o 50% como máximo, pero hasta este momento non as teñen nin concedidas e, por tanto, moito menos pagadas. Por iso creo que a explicación é esa. Estamos de acordo, están incompletas, e logo as cifras que deu, pois efectivamente o compañeiro cambian sensiblemente, e tamén os matices que se deron, porque parece que non é o mismo que este unha parte sin pagar, pero que podía estar pagada se souber utilizada a figura do adelanto, como se fai noutras cousas, e se fixo por diversos sectores nestas axudas, porque, por exemplo, as comunidades de monte sí que piden un anticipo. E si es pagou a todas o anticipo. Entonces, por que non se fixo por parte de outra xente? Claro, eso, todo, por eso, entonces explicamos o sentido do voto, non é dicir, porque vamos a perder, sí, vamos a perder, pero podíamos votar en contra. Vale, non pasa nada, pero tamén explico por qué. Por que non podemos aceptar plenamente, pero ao mesmo tempo queremos decir que isto vai a salir para adiante. Ben, o tema de debates ou actuación despois concreta, vamos. Eu creo que aquí, este debate, efectivamente, podemos traer aquí, bueno, moi ben, eu creo que vos, con 25 parlamentarios, podedes traer este debate onde tendes que traerlo, que se lle queredes exigir á Xunta, exigidollo no Parlamento, que tenes 25 diputados. Exigidollo á Xunta, aquí non nos facemos o que podemos, pero bueno, tamén está ben, traémolo aquí e non hai. Entón, eu teño que decir o que fai a Diputación.
Claro, eu teño que dicir o que fai a Diputación. Entonces eu digo, a Diputación de Ourense resiste calquera comparación en materia de lumes, non resiste. Gana calquera comparación en materia de lumes con respecto a calquera das outras diputacións, incluídas as dous que gobernades vos. As dúas, ou que gobernades, bueno, é igual. Perdón, que cogobernades, pero gobernades, sí. Bueno, é igual, cogobernades. Entendémonos perfectamente, entendémonos. Por qué? Que convenio ten a Diputación de Lugo e a Diputación de Coruña ca Xunta? Un convenio que nos ano tras ano con esforzo importante chega aos 4,2 millóns de euros, supón reparto de tratores, supón compra de maquinaria, supón brigadas, supón. Será insuficiente? Sí, pero non nos quedamos quietos. E o ano pasado eran 16 e están son 22 brigadas, e así sucesivamente. Por lo tanto, claro que non nos quedamos quietos e claro que seguimos para adiante. Pasos. Claro, hai cousas que nós non podemos controlar. Pero, desde logo, que non se pode dicir que esta Diputación se quede quieto. E ese debate non se ten. Ese debate é o que había que ter aquí. A Diputación fixo algo? Pois sí que fixo. E sí que leva feito moito e sí continúa facendo cada vez máis no seu ámbito. E eu creo que é o debate que hai que dar aquí. Logo, respecto da xestión dos lumes, eu que estuve no CECOPI durante moito tempo, eu, con todas as eivas que hai na xestión, durante e despois, creo que está claro, durante o Goberno Central non vin por ningún lado, salvo dunha visita. Non o vin en ningún lado, eu vin o presidente da Xunta en 50.000 lumes, vivindo aquí prácticamente os 15 días, vale? E aquí é o objetivo, e respaldando a xente e indo aos lugares. Por lo tanto, eu creo que evidentemente está claro quen estuvo ao lado. E de respecto das axudas xa falamos. Pois, evidentemente, podían ser máis áxiles, podían estar máis pagadas, etc. Pero tamén é certo que, por outra parte, digo, eu insisto, voto de menos que non se lle pida tamén ao Goberno Central que pagas que comprometeu. E despois, por certo, en algúns casos francamente sangrantes, perda de vivendas, incendio de vivendas. O Goberno da Xunta, se non recordo mal, paga hasta prácticamente 50 e pico mil euros, ou 60 e pico mil euros, e o Goberno Central paga 17.000 euros que non paga todavía. Respecto ás vivendas queimadas. E as vivendas queimadas, a Xunta ten todas as vivendas pagadas, todas. Outra cousa que os veciños non le ben feito en algún caso as obras, pero están todas abonadas. Por tanto, creo que a xestión resiste perfectamente. E despois, respecto do modelo de prevención, pois pareceme ben, pero eu creo que hai cousas que van moito máis alá do ámbito de decisión desta Deputación. É dicir, o abandono do campo. O que falábamos antes da prevención de lumes. Que che digan os veciños que veño o Ayuntamento a limpalo. Eso, todos temos culpa. Todos temos culpa, e non solamente as administracións. Por lo tanto, eu insisto en que creo que queda moito por facer, pero creo que tampouco pode admitir esa afirmación de que aquí non faemos nada. Non se fai absolutamente nada. Sigue ardendo e non se fai absolutamente nada. Home, eu creo que se fai moito. Que sea insuficiente nunha situación como a última deste ano, cando que se queima 130 ou 120.000 hectáreas. Pois claro que sí, nese momento non chega nada. Pero creo que a resposta é razonable e que temos que facela entre todos. E, por tanto, o noso sentido está claro. O noso sentido é, por suposto, iba a salir igual, pero tamén que quede claro que non nos opoñemos a unha petición destas, que quede claro que nos podíamos opoñer, temos argumentos, pois, por exemplo, dicir porque non se lle pida a outras administracións, é que salga para adiante, pero eu creo que tamén debe quedar claro que non é que non fagamos nada. E despois, por último xa, respecto á histórica cuestión de sempre, non? Ourense non pinta nada, Ourense non discrimina. Cando temos cousas, cifras obxectivas a favor, non dicimos nada. Cando de 22 residencias para maiores lle dan 16 a Ourense, entón eso non é discriminación positiva. Eso non é discriminación, non? Cando a Xunta invirte en Ourense per cápita a segunda cantidad de todo Galicia, eso non conta nada, etc. Solo é Santiago nos ignora. Bueno, pois efectivamente Santiago nos ignora. Eu creo que non me dá Ourense, e eu son, creo que ademais, creo que todo o grupo e todos os que estamos aquí, somos ante todo demócratas, e eu reconozco as maiorías, e en nombre do povo gana ou fala a quen lle dan a maioría. E non creo que o povo sea tan tonto para votar sempre equivocadamente. E, por tanto, creo que iso é unha reflexión que temos que estar facendo en nombre de Ourense. Cando un ten unha representación moi pequena,
pois creo que non é xusto. Creo que debemos falar en nome do Ourense ou dunha parte importante do Ourense, os que temos a maior representación. E así o facemos. E así a defendemos. Vamos a votar. A favor? Abstención? Sala adiante a moción. Bueno, proseguimos co debate. En este caso, no punto 11, temos unha moción do Grupo Socialista para garantir a equidade territorial nos proxectos industriais estratégicos da Xunta de Galicia e adoptar as medidas de captación de investimento industrial para a provincia de Ourense. Álvaro Vila. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, isto mesmo diso no título. Creo que o título reflexa perfectamente o que intentamos con esta moción, que é garantir a equidade territorial nos proxectos industriais estratégicos da Xunta de Galicia e adoptar medidas de captación de investimento industrial para a provincia de Ourense. Ante nada, quería explicar a significancia que ten que se declare un PIE, porque os PIEs reciben preferencia na obtención de solo industrial, beneficianse dunha tramitación urxente e consulta por parte tanto das Consellerías de Economía como de Industria e, polo tanto, acceden a un réxime de colaboración público-privada que facilita a posta en marcha dos investimentos nun tempo sensiblemente menor ao habitual. A declaración, por tanto, dun PIE non é un trámite neutro, é unha decisión política de primeiro orden que configura o mapa industrial de Galicia do vindeiro decenio e que, en boa medida, condiciona a distribución das oportunidades económicas no conxunto do país. A realidade tamén é que a día de hoxe a Xunta de Galicia ten declarado 16 proxectos industriais estratégicos recollidos no Rexistro Público da Consellería de Economía e Industria. Deses 16 proxectos, 12 radican na provincia da Coruña, 2 na de Pontevedra, unha na de Lugo e ningunha na de Ourense. Ourense non figura en ningún dos expedientes abertos, ningunha actuación estratégica do Goberno autonómico en materia industrial contemplado nesta provincia. O vemos, ademais, que tampouco hai unha intención de mudar esa situación cando en repetidos viaxes, en repetidas informacións públicas, vemos que a posibilidade de que novos proxectos estratégicos podían vir para Galicia nunca se contempla a provincia de Ourense, como recentemente foi a visita do presidente Rueda a China e a posibilidade de que a empresa MG pudera recalar na comunidade autónoma. Por lo tanto, consideramos que o Grupo de Goberno desta Diputación non ten, polo menos que non sepamos, dado ninguna xestión, conta de ninguna xestión realizada durante a Xunta para reclamar esa inclusión de Ourense na política de proxectos industriais estratégicos, nin tampouco en ningún instrumento equivalente de captación de investimento. E queremos que estamos na obriga, este plenario, de exercer o noso rol e exixir do Goberno autonómico que Ourense non siga pagando o precio dun modelo de desenvolvemento industrial que a excluye sistemáticamente. Cando falamos desta moción, non estamos falando só de poñer chan industrial, que tamén non queremos falar de que se podera poñer, digamos, dúas superficies moi amplias de chan industrial, como podía ser Paderne, iba a dicir Tabadela, pero creo que non é o día para falar dos concellos propios. E o que queremos é realmente é que a Xunta pense en Ourense para atraer investimentos e proxectos tractores que dinamicen as comarcas e a provincia en xeral. En definitiva, o que queremos é unha equidade territorial para Ourense. Por iso, os puntos de acordo que traemos son moi sinxelos e que paso a relatar. En primeiro, trasladar á Presidencia da Xunta de Galicia a preocupación do Pleno desta Deputación de Ourense a ausencia total da provincia nos 16 proxectos industriais estratégicos declarados polo Goberno autonómico. O segundo punto é instar a Xunta de Galicia a que incorpore criterio de equidade territorial nos procesos de declaración de novos proxectos industriais estratégicos. E, por último, instar a Xunta de Galicia a que elabore un plan específico con dotación orzamentaria concreta para a atracción de investimento industrial estratégico cara a provincia de Ourense. De momento, máis nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Xosé Carlos.
ao respecto desta moción, creo que é moi importante ter presentes algunhas consideracións que poden axudar a ubicar o debate. Eu considero que a preocupación pola situación demográfica e económica da provincia de Ourense é esencial e, por suposto, moi necesaria. Pero tamén debemos preguntarnos como funciona realmente o mecanismo dos chamados proxectos industriais estratégicos que se mencionan aquí nesta moción. E quen ten a competencia, a capacidade de impulso e a responsabilidade na súa promoción. En primeiro lugar, é moi importante ter claro que a declaración de proxectos estratégicos non é unha competencia exclusiva e automática da Xunta de Galicia. Existen instrumentos autonómicos, pero tamén o Goberno do Estado dispón de mecanismos propios para declarar proxectos de interés estratégico prioritario, especialmente a través de programas industriais, fondos europeos, proxectos vinculados á transición enerxética, aos PERTE ou ás políticas de reindustrialización. Polo tanto, estamos diante dun ámbito compartido no que interveñen distintas administracións e no que participan tamén organismos públicos, entidades locais e institucións económicas. E para min, hai un aspecto aínda máis salientable. Normalmente os proxectos industriais estratégicos non nacen na administración, nacen nas empresas, nos fondos de inversión, nos bancos, é dicir, basicamente da iniciativa privada. Son as compañías, as empresas, os empresarios e as empresarias, os inversores e inversoras as que presentan as iniciativas, proxectos de investimento, propostas industriais ou plans de expansión. E posteriormente é a Administración quen analiza se reúnen os requisitos para seren considerados estratégicos pola súa dimensión económica, polo emprego que xeran, polo seu impacto territorial ou polo efecto tractor, como di don Álvaro Vila, que poden producir sobre outros sectores. É dicir, primeiro ten que haber unha iniciativa empresarial e despois chega a cualificación administrativa. Non funciona ao revés. Ningunha administración pode decretar por si só a creación dunha gran fábrica, dun complexo tecnolóxico ou dun polo industrial se non hai previamente empresas dispostas e interesadas en investir. Por fortuna ou por desgraza, vivimos nun sistema económico capitalista e funciona deste xeito que acabo de indicar agora. E aquí aparece a cuestión fundamental. Que leva unha empresa a escoller un territorio ou non outro? Porque as empresas, lóxicamente, toman decisións sobre criterios de competitividade e de viabilidade económica e, sobre todo, de beneficios, de rentabilidade. Pois ben, influen as infraestructuras de comunicación, como poden ser as autovías, a conexión ferroviaria, a proximidade a portos ou plataformas logísticas, etc. Influe o prezo e a disponibilidade do solo industrial, influe tamén a rapidez administrativa, porque moitas veces os plazos poden ser determinantes. Ten enorme importancia o custo de enerxía eléctrica, especialmente nun momento no que moitas industrias son intensivas en consumo enerxético. E tamén pesa moito a existencia de capital humano, persoal formado, centros de formación profesional, universidades, especialización técnica e capacidade para cubrir os postos cualificados. Ademais, as empresas analizan sempre o ecosistema económico existente. Pregúntanse se hai provedores próximos, industrias auxiliares, servizos de apoio ou posibilidades de crear sinerxias. E, por suposto, avalían tamén a repercusión final. Cantos empregos se poden crear, que productividade poden acadar e que capacidade teñen para convertir nun mercado cada vez máis globalizado. Por iso, quizáis, o debate non debería centrarse exclusivamente en reclamar declaracións administrativas, senón tamén en analizar que condicións ofrecemos como territorio, porque atraer investimento estratégico significa construir un entorno atractivo e competitivo. Ourense, por suposto, ten fortalezas evidentes, disponibilidade territorial, posición xeográfica, potencial enerxético e necesidades de reequilibrio demográfico. Pero posiblemente a tarefa de todas as administracións, Xunta, Estado, Diputación e Concellos deba ser traballar coordinadamente para crear as condicións que fagan que as empresas non só poidan vir, sino que realmente queiran instalarse aquí. Porque, ao final, os proxectos estratégicos non se crean por decreto. De ningún xeito se crean por decreto, como parece ser que se pensa por algún lugar. Créanse cando un territorio consegue convertirse nun lugar atractivo para investir, producir e xerar futuro. Moitas grazas. Moitas gracias. Sí, democracia, sí. Fran. Buenos días, gracias, presidente. Bien, esta moción plantea un problema real y un diagnóstico que en parte compartimos. Ourense está fuera del mapa industrial de Galicia. No aparecen los grandes proyectos estratégicos
no aparece en las grandes decisiones de captación de inversión y no aparece cuando se diseña el futuro económico de Galicia. Pero es que Ourense no ha sido olvidada ayer. Ha sido ignorada reiteradamente e históricamente por los partidos que nos han gobernado, ya sean el Gobierno de España o de la Xunta de Galicia, que en este caso es el Partido Socialista y el Partido Popular. No hay más que ver la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia históricamente gobierna, ha gobernado y gobernará mirando a la costa y dando las espaldas al interior, dando las espaldas a Ourense. Esta provincia tiene un potencial enorme y más allá del mantra repetido de apostar por el turismo o por el termalismo, que al final eso debería ser un complemento, pero no es una industria tractora. Todas las sociedades que apuestan únicamente y ponen todos sus huevos en el turismo son sociedades que acaban siendo empobrecidas porque son actividades de escaso valor añadido. Tenemos una ubicación geográfica estratégica para poder convertirnos, si quisiésemos, en una plataforma logística que enlace tanto la meseta como el resto de Galicia con el norte de Portugal. Tenemos energía, tenemos recursos naturales, tenemos seguramente industrias que potencialmente podrían dar un salto cualitativo y ser líderes a nivel estatal. Pero todo esto solo se puede conseguir con tres cosas: con visión, ambición y compromiso. Y ¿saben lo que pasa? Que el compromiso que ustedes traen aquí, hoy el Partido Socialista, pues es traer dos hojas, seguramente a lo mejor repasadas por inteligencia artificial, en las que sí, una declaración de buenas intenciones, buenas palabras, como siempre, pero que al final, como en otras mociones, y antes decía mi compañero Rafa, no va a servir absolutamente para nada. Porque cuando de verdad toca apostar por esta provincia y toca apostar por Ourense, ustedes se ponen de perfil. Ustedes, no solo el Partido Socialista, sino también el Partido Popular. Porque al final sus partidos son simplemente sucursales de sus partidos a nivel provincial y gallego. Son mandados de quien gobierna. Y anteponen una y otra vez, y lo seguirán haciendo, contentar a sus jefes, tanto en Santiago como en Madrid, al futuro de esta provincia. Y aunque vamos a apoyar la moción, porque obviamente todo lo que sea pedir para Ourense nos parece positivo, y también la enmienda del Partido Popular, hay una frase que dice que no puedes esperar resultados diferentes si haces siempre lo mismo. Y obviamente Ourense no puede esperar resultados diferentes mientras nos gobiernen los mismos partidos. Nada más, gracias. Muchas gracias. Bloque, ¿no? Sí, eu estaba pensando co importante que esta moción e o poquinho que preparei. O importante que esta moción e o poquinho que preparei, pero voulles explicar o porqué, non? Como fixo vostede antes. Porque, ao final, decidín vir a ver como se daba, non? Bueno, porque vostede declara proxecto estratégico, o Estado non declara, a Xunta non, despois vostedes botarános en cara que hai proxectos estratégicos que nos rechazamos, que é certo, non? Porque temos aí Alto, e por exemplo, entón ao final acaba sendo isto así unha cousa, bueno, pues interesante de visualizar. Eu é que dos proxectos estratégicos creo o xusto, a empezar, non? O sea, creo o xusto. Creo que efectivamente, aquí hai que decirlo, están aquí os alcaldes de dous concellos que teñen o segundo parque empresarial, senón o primeiro, bueno, seguramente o primeiro con máis superficie de todo o país, co cual, ao final, a ver, tampouco sexamos tan autoflageladores nese sentido, non? Nós mesmos temos un pequeno parque empresarial construído con moitísimo esforzo por parte do propio Concello de Allariz, donde hoxe estamos rondando os entre 400 e 500 postos que para un concello como o noso xa é un número significativo de persoas traballando, e ademais últimamente con incorporacións importantes en automoción, non? Que non son plans estratégicos, non sei se me explico, o sea, ao final, se pos o caldo de cultivo para que se desenvolvan iniciativas, ao final, pois, home, unhas non virán, outras posiblemente sí, non? E xa digo, a min estas industrias estratégicas hai unhas que me gustan e outras que, pois, digo, ostra, que lle den ventaxas a esta industria para virse cuidadín, non? Porque aquí incluso se fala de temas de minería e tal, pero que eu os ligaría totalmente a que
nese mismo territorio se vehiculizara unha iniciativa, porque senón que veñan aquí a sacarnos os minerais para levarlos a transformar a Zaragoza, oiga, pois estupendo, vaya, yo que sé, non sei. Ou como me pasa que a enerxía, non sei se viron últimamente, que non me vou acordar ao de autor, pero poden buscalo. Hai unha novela que fala do problema que supuxo para o país a introducción de centrais hidroeléctricas a tope e como eso ao final o que se materializou é en enerxía barata en outros puntos do Estado, co cual, oiga, pues está moi ben que nos monten aquí a reversible esta, que creo que o Concello está encantado porque lle falan entre 80 e 100 millóns de euros de... O que non sei é xa o Concello exactamente para que queren os 80 e 100 porque xa vai ter que poñer salario fixo a todos os veciños, que son 400, non? E iso significou un salto en ese Concello. Estou falando de Vilariño de Conxo, por se alguén se me perdeu. Eso significou algún salto no Concello de Vilariño de Conxo, que eso revertir aí en que non dan feito. A última nova que tiña eu era que estaban aí, se pechaban ou conseguían ter unha familia para manter aberto o colexio, non? Entonces, o que nos falla ao mellor é a visión de que queremos nesta provincia, non? Estamos falando dunha provincia, eu prometo-lles que hoxe no meu concello, e ao mellor está mal o que digo, pero xa decía antes, eu digo, o sea, non está chemi ahora, a ver se me botan do partido, pero fíxense, o problema que temos nos agora mesmo en boa medida é man de obra, o que estou dicindo, fíxense o que estou dicindo, o sea, é un problema que desde logo a min me trasladan en boa medida aos empresarios cando falo con eles. E ás veces hai malos empresarios que fan unha moi mala xestión dos seus recursos humanos. Pero incluso empresarios que eu creo sinceramente que fan unha xestión boa dos recursos humanos e teñen muitísima dificultade para captar. Seguimos tendo unha realidade demográfica que fai que, entre comillas, a ver se nos vamos a meter agora aquí en prioridades nacionais, pero que a xente daqui do territorio cada vez debe a máis, como viña facendo ao longo destes anos. Agora gañamos poboación porque ven xente da inmigración, despois vamos ter a oportunidade de facer ese debate tamén, non? Entón, eu creo que, mal ou ben, os que chegaron fai moitos anos ao goberno de Allariz, o que tuveron foi unha visión de cara a onde querían encamiñar ese territorio. E o mellor eso é o que non estamos conquerindo facer, xa non digo a nivel ourense, digo incluso a nivel de todo o territorio galego, non? Polo tanto, eu entrar aquí a debatir se o proxecto industrial estratégico da Xunta, do Estado, é que me cóstame, eu non sei, serei raro, seguramente serei raro, extraño, pero non é o que máis me anguria a min, porque para que quero un proxecto estratégico se non vou a ter onde meter a xente a vivir, se non vou a ter traballadores para disponibilizar para esa empresa que se quere instalar. Pois ao mellor é que o que temos que pensar é que queremos facer no conxunto, non? Se queremos convertirnos en un territorio de residencias de anciáns para ir pouco a pouco debecendo, é unha opción. Antes falábamos aquí de que nos privilexiaban nas residencias de anciáns. Bueno, mire, esa non é a miña esperanza, esa non é a miña esperanza como xestor público. Pero, aínda que teñamos a realidade de que temos que atender esa xente, tampouco vamos a decir aquí o contrario. Pero eu creo que deberíamos de saber que queremos ser de maiores. Pero con certa inmediatez, porque senón vai se nos pasar o tempo e cando que iramos velo xa a cousa non vamos a dar retomado o pulso do territorio. Entón, bueno, despois, na seguinte intervención, falaremos tamén da moción do Partido Popular. A mí chamou a atención unha cosa, se me permiten, na moción que presenta o Partido Popular, porque no punto, na emenda, vamos, no punto 3, fíxense vostedes como empeza e como remata. É que me chamou muitísimo este punto a atención. Instar o Goberno de España que priorice as infraestructuras que ten pendentes na provincia de Ourense, tales como a estación de mercadorías no polígono de San Cibrao, totalmente de acordo. O preestudio fala de que con 20 millóns sería factible. O ano pasado, por certo, aí sí que falaba a Diputación de que iba a convertir o anteproxecto en proxecto, nunha reunión que houve. Falase deses posibles máis de 100.000 metros cuadrados que se poden liberar en Ourense, nas vías. Eu tampouco teño claro que chegue a tanto, pero bueno,
e que con 26.000 metros a maiores pues, xa teríamos a posible estación de mercadorías. Pero o que me chamou a atención non foi que solicitáramos a estación de mercadorías no polígono de San Cibeao e, por suposto, a autovía 76, sino o que ven despois. Así como a reparación integral das estradas nacionais 120 e 540, dando que se atopa nun estado crítico con tramos de firme deteriorados, cheos de fochancas, sendo un perigo para a circulación. O sea, empezamos solicitando unha estación de mercadorías e no mesmo texto acabamos pedindo que nos reparen unhas fochancas. Sinceramente, insisto, e ao mellor son eu, non o discuto. Temos un problema de visión de cara a onde queremos dirixir esta provincia e agardo que en algún momento conseguimos centrar o tiro. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, pois eu estou encantada de falar de industria. Como saberán, son alcaldesa dun dos maiores concellos, os dos concellos que tengo o maior polígono de Galicia e, por suposto, teño unha formación técnica, así que traballei dende que acabei a carreira en empresa privada e conozco ben o que é un desenvolvemento industrial e o lanzamento dunha empresa, como foi unha empresa aeronáutica que non había aquí, eu vivín de cheo. Por tanto, entendo un pouquiño do tema. E cando falamos de proxectos industriais estratégicos, agradezo que o Partido Socialista os felicite agora e os vanagloria de tal maneira porque no seu momento se opuxeron todos a esta tramitación de lei que decían que íbamos a acabar con Galicia, que recortábamos a exposición pública ou que a xente non podería facer alegacións. Bueno, eu vivino e por eso podo falar do tema. Pero, don Álvaro Vila, eu creo que vostede se queda, como ben decía Bernardo, nos proxectos industriais estratégicos e hai que ir máis alá. Hai moitas fórmulas para traer industria e non só son os proxectos industriais estratégicos, que por outra banda, aparte deses proxectos industriais estratégicos, e vou a falar de Ourense, porque vamos a falar da provincia de Ourense, dos concellos de Ourense que poden ter oportunidades. Estáse tramitando un PIA ahora mismo para Ourense de grande importancia e é en Ourense, porque para Coren son 100 millóns de euros de inversión e 100 postos de traballo. Entón, é un plan de impulso autonómico que ten unhas condicións similares aos proxectos industriais estratégicos e que se está tramitando agora mesmo. Hai algún outro tamén, un de Augas do Paraño, que tamén se está tramitando, e o modelo de proxecto industrial, pois a veces vai por esa vía e outras veces vai por planes industriais ou por outras vías. Porque estes proxectos industriais ou planes industriais teñen moito que ver co chan industrial e por eso, cando eu lle falo da importancia de concretar, non de traer aquí unha moción que supón un brindes ao sol, que pidamos cousas para Ourense, que Ourense está... Bueno, esa situación que decimos que non estamos a vivir, porque eu non estou a vivir. Eu vexo que prácticamente se abre unha opción empresarial no meu concello o mes, casi. O sea, que non estamos a vivir. As empresas, as sociedades montadas no ano 2025 son un 13% máis que no 2024. Polo tanto, esa situación que estamos poñendo de Ourense como quere trasladar democracia ourensana aquí co seu portavoz hoxe, non é verdade. Ourense está a vivir un bon momento, pero Ourense necesita chan industrial. E o primeiro que piden as empresas ouvir, porque o digo, porque o vivo, me está pasando ahora mesmo, é falamos de chan industrial. É a primeira pregunta que fan. Cantidade de chan e precio de chan industrial. Despois ven auga, enerxía, man de obra, vivenda, eso todo a continuación. E entón, por eso, o Partido Popular fixo unha emenda para poñer cousas concretas, que é do que estamos a falando. Vostede preguntábase que fai esta deputación. Que fixo esta deputación? Pois o seu presidente e a súa vicepresidenta fai 2 semanas, antes de que vostedes presentaran nada aquí, tivemos unha reunión que se fixo pública, unha das moitas que levamos tido, pero esa fixose pública, para concretar temas do chan industrial tan importante que é para que as empresas veñan aquí. Porque o primeiro que fan é preguntar ás empresas chinas, japonesas, que están tramitando os instalarse aquí, o primeiro que preguntan é o chan e o prezo do chan. Entón, a Xunta puxo para a provincia de Ourense 2,6 millóns de metros cadrados en tramitación 2026-2030. Están tramitándose e xa adjudicados o de San Cibrao, seguirá o de Pereiro, Carballiño, Maside tamén, Paderne
Xinzo en marcha. Xinzo cas venta das parcelas en marcha. E que fai a Xunta de Galicia para discriminar positivamente a Ourense? Pois as bonificacións do chan industrial poñelas a un 50% en comparación con Coruña ou con Pontevedra. Ponlle o suelo a 50%. Fai unhas bonificacións, o que estamos falando de 38 euros metro cuadrado, que é un precio moi competitivo para que as empresas de fora se veñan a instalar aquí. E están vindo a preguntar. E entón o que non podemos é facer brindis ao sol con unha moción que non concreta nada. E a Diputación de Ourense, en este caso o Grupo Popular, insta a Xunta de Galicia a traballar nas súas competencias e o Goberno do Estado. Que ocorre aquí co Partido Socialista? Pois que o de sempre. Pois non quere instar a Pedro Sánchez porque está ali no búnker este que está últimamente, entón non lle vayamos a molestar, que está ahora ocupado noutros menesteres, e non queremos meter o Goberno de Pedro Sánchez. Por favor, un pouco de respeto. Nós somos capaces, acabamos de absternos nunha moción para que saíra adiante, que era absolutamente competencia da Xunta de Galicia. Neste caso, traemos unha emenda con 2 puntos para instar a Xunta de Galicia e un para instar o Estado. Porque o Estado sigue sin dar resposta a moitas cuestións. Antes lles nomeaba 2 polígonos empresariais que ahora mismo están paralizados por unha administración estatal, por a Confederación. O de Paderne e o de Carballiño teñen informes negativos da Confederación. Ahora mismo, Entón, hai unha administración que forma parte do Estado que non autoriza estes parques empresariais, estas ampliacións de parques empresariais. Dígolle, falolle dos que están agora mesmo en marcha, que de outros, como vostede de Taboadela que preguntaba na comisión, con moito máis ahínco, a Confederación oposta, se non vai a tramitar vostede ali. Polo tanto, eu facer un diagnóstico de que non hai industria en Ourense é totalmente mentira, porque temos industrias e o que máis fastidia é que se fale así e que Deo veña a tratar de falar así da industria en Ourense é lamentable. Lamentable, señor Lorenzo. Porque hoxe o que está mirando, cando veñen a un inversor de fora, o que non pode ser é que escoite os grupos políticos falando de que temos unha situación agónica en Ourense. Non é verdade. Aquí hai industrias que fabrican pezas exclusivas para todo o mundo. Para todo o mundo. E que están tratando de ampliar as súas empresas. Eu onte mesmo recibín a unha empresa histórica no meu concello, Galford, que quere ampliar e reconvertir todo o sector da automoción do coche de combustión ao coche eléctrico. E inversións millonarias. Entón, vostede non fale así da provincia de Ourense porque flaco favor lle fai tanto falar de Ourense o partido de Ourense e despois fala mal da súa provincia. Porque no seu concello, se non hai máis oportunidades empresariais, saben por qué? Entre outras cousas porque non teñen un plan urbanístico aprobado. Entre outras cousas. Por que veñen a San Cibrao? Porque, oiga, nós, máis ben ou máis mal, que a mí me gustaría modificalo tamén, temos un plan urbanístico con unha cantidade de chan industrial que pode albergar empresas. Aquí son as xustas. Polo tanto, eu o que me parece é que, oye, encantados de falar de industria aquí, por suposto, creo que nós trouxemos unha emenda para sumar, para pedir cousas concretas á Xunta. O chan é fundamental, créanme, é a primeira pregunta, senón xa non siguen falando. Se non hai metros e non hai un precio competitivo, as empresas non siguen falando. Créanme que sei do que falo. E o Estado o que ten que facer, eu recibín outro día a uns empresarios que me preguntaban por a situación logística. Habían escoitado falar da estación de mercadorías. Como está ese tema? Pois son ahora mismo pendentes de Adif, dunha administración estatal, porque temos que expropiar 26.000 metros e neses 26.000 metros hai unha ponte de Adif que ten que resolver se ya podemos expropiar ou non. E non resposta. A parte de xa ver se acepta ou non o proxecto, que xa saben vostedes o que ocurre co comisionado do corredor, que non quixo nin vir á reunión que montamos en San Cibrao cos empresarios para falar da estación de mercadorías. Polo tanto, eu creo que o Partido Popular trouxo unha emenda para sumar. Pídolles, por favor, que reconsideren a negociación, porque xa que non quixeron negociar ata o día de hoxe, non quixeron falar con nós absolutamente de nada, pídolle que agora reconsideren a súa postura e non vayan a non querer dialogar e non completar unha moción que creo que é un brindis ao sol, sin concretar temas dos que é responsable a Xunta de Galicia e a Administración Estatal. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Iniciamos un turno de intervencións. Gracias, presidente.
falaba o conselleiro non escrito de que os PIEs e as empresas están nas crea de administración, pero mire, é que resulta que cando a candidatura galega para o programa New Generation, o sea, os fondos europeos, a candidatura galega presentou 354 proxectos. Delas eran 100 iniciativas impulsadas por operadores privados e 247 por a Xunta de Galicia. 247 por a Xunta. Por certo, Bernardo, tamén iban os centros maiores, os centros maiores. Entón, qual é o problema? O problema é remítome ao Consello de Contas, que dice literalmente que durante o período fiscalizado a Comunidade Autónoma non se dotou de pautas claras sobre a información a suministrar en relación coas situacións incluídas nos PRPR. O Consello de Contas tamén denuncia a falla de cumprimento dos test de autovalidación pola maioría das entidades executorias. A SEMADE criticou que a Secretaría Xeral de Fondos Europeos diseñou un sistema de información de xestión que a data de redacción do presente informe non estaba operativo na Administración galega. E remata. O resultado final da candidatura galega para o New Generation é un fracaso para o goberno galego, Consello de Contas, para o propio diseño do programa comunitario e para o modelo económico impulsado pola Unión Europea. A este respecto, unha parte moi importante dos proxectos impulsados pola Xunta de Galicia non tiña encaixe nas diversas líneas de axuda recollidas no programa, particularmente aqueles que estaban ligados ao desenvolvemento rural e ao sector da dependencia. Ao tempo, Impulsa Galicia, a sociedade pública creada para catar fondos comunitarios, amosouse incapaz de xestionar as axudas da Unión Europea. Falaba usted de Chan, señora vicepresidenta, indudablemente, coincidimos, pero que destes dous polígonos ou destas dúas grandes superficies de terreo que podía haber tanto en Tabadela e Paderne, deixamos Tabadela parte de Paderne, é que levan 17 anos en máis da Xunta de Galicia. En 17 anos en máis da Xunta de Galicia. E non fixo nada para promovelos e para poñelo. Porque usted me dice que Paderne que está parado pola Confederación Hidrográfica, que non está parado pola Confederación Hidrográfica, pero que a Confederación Hidrográfica lle dice, desde fai 2 anos que meteron un informe, que dicen la concesión de que se pretende abastecer el ámbito caducou en el 2022. Oye, tendrá que ter auga o polígono, digo eu. O sea, un polígono tendrá que ter abastecemento de auga, por suposto. E máis, sobre os temas residuales, no se ha presentado solicitud de autorización de vertido para las instalaciones contempladas en la alternativa escogida. O sea, ni siquiera propusieron cartográficamente o polígono. Entonces, que me están contando que dependen da Confederación Hidrográfica? É dicir, se a Xunta de Galicia leva 17 anos para promover un polígono industrial cando necesita suelo, porque además, digo yo porque necesitan suelo, porque mire, outro día, Luis Martínez Gavilán, que é o presidente dunha fábrica moi importante de defensa, de Juiz Defensa, dice, literalmente, están en Mos, por certo, dice, estiven a pique de traer un proxecto, unha fábrica de munición, pero necesitaba 300 hectáreas, e non había. A Xunta díxome que non tiña terreo. Claro que fai falta terreo, pero o terreo hai que traballar, hai que correr. E se o informe medioambiental, como todos os concellos temos informes sectoriales negativos, os temos que corregir, realmente. Pero un polígono, o mínimo que ten que ter é garantido o abastecemento de auga, e o mínimo que ten que ter garantido é o saneamiento desas augas fecales. É o mínimo, creo eu. Entón, con respecto a emendas, é que é moi sencilla, que, vamos a ver, non é certo que non entrara a debatir, outro día me preguntaron a Xunta portavoces Patricia, e dixenlle que esa emenda que non era admisible por nosa parte. Certo ou non? Non, eu dixenche que falábamos, e tú dixécheme, non, quero saber algo. Estaba o presidente diante, e dixenche, se me pides que me pronuncie agora, digoche que non é viable por noso partido. Dixenos, correcto, vale. E eu te explico porque non é factible. Porque, en primeiro lugar, aparte que eso é algo que nos marcamos os portavoces dos distintos grupos políticos, é que non se iban a aceptar emendas de modificación ou sustitución. Esta é unha emenda de modificación. É unha regla de xogo que nos pusemos a principio de mandato. Eso nos pusemos os portavoces ao principio de mandato. En segundo lugar, o primer punto de acordo. Instar a Xunta de Galicia a que continúe. Non, pero é que é todo o contrario que estamos pedindo nós. Non que continúe, é que faga. Claro, é que non podemos aprobar, digamos, unha moción onde se diga instar a Xunta de Galicia a que continúe.
Claro. O segundo punto está recollido perfectamente no noso terceiro punto. Exactamente igual, falado de outra maneira. Falado tamén. E o terceiro punto. O do Goberno de España é que se trouxemos aquí mocións onde se aprobaron tanto a estación de mercadorías, as estradas, é dicir, non ten encaixe nesta moción, porque eso só aprobamos en distintas mocións que veo aquí ao pleno. Por eso a rechazamos, ni máis ni menos, porque é unha emenda de modificación. O punto segundo, que estamos totalmente de acordo, pero está recollido no noso terceiro. Sí, remato, xa, presidente. Nada máis, simplemente por eso rechazamos. Pero en ningún momento nos negamos a dialogar. Moitas gracias. Moitas gracias. Seguimos. Siguiente turno. Non ha escrito. Decía que hoxe debo estar en plan reflexión e hoxe quero convidar a todos e todas, especialmente ao voceiro do Partido Socialista, a reflexionar. O Goberno Central aprobou ata o momento 12 proxectos estratégicos. E, por certo, entre eses proxectos estratégicos hai proxectos ubicados en Vigo, Estelantis, vinculado ao vehículo eléctrico, hai proxectos agroalimentarios ubicados en Galicia, hai proxectos estratégicos de descarbonización industrial ubicados en Galicia, digitalización da auga ubicados en Galicia, evidentemente tamén hai proxectos estratégicos vencellados ao naval que están vinculados en Galicia pero non poden estar en Ourense, hai outros vencellados ás enerxías renovables. Entón, a reflexión seguinte é: que criterio utiliza o Goberno Central a efectos de discriminar positivamente dentro desos proxectos en Galicia a provincia de Ourense? É unha reflexión. Cales son os criterios favorables para beneficiar a provincia de Ourense desde o Goberno Central cando hai proxectos estratégicos aprobados polo Goberno Central para esta comunidade autónoma? Pois ben, hai unha realidade evidente que non é outra que a competencia entre territorios para captar investimento. A vista están os viaxes que fan os diversos presidentes e presidentas autonómicos polo estranxeiro adiante, igual co Goberno Central, a efectos de conseguir investimentos. E as empresas, e eu son economista, don Álvaro, tamén saberei algo do asunto, as empresas analizan moitos factores antes de decidir onde instalarse. Aí temos marxe de mellora e tamén reivindicacións para facer. Un elemento esencial, como todos estamos dicindo aquí, é o chan industrial, é certo. Debemos garantir solo suficiente e competitivo en prezo, ben equipado e con capacidade de resposta rápida. Porque unha empresa que quere investir precisa certezas e tamén precisa certezas xurídicas e non procesos interminables. En este país a burocracia é francamente lenta. Outro aspecto decisivo son as infraestructuras. Ourense avanzou moito, pero continúa tendo retos pendentes. As conexións por estradas, autovías, ferrocarril e plataformas logísticas son esenciais e fundamentais. Un territorio ben conectado reduce custos, atrae empresas e aumenta a súa competitividade. E aquí hai que dicir algo moi importante. Moitas destas grandes infraestructuras que conectan Ourense con outras comunidades autónomas ou grandes corredores económicos non dependen da Xunta de Galicia. Non dependen da Xunta de Galicia, senón da Administración Xeral do Estado. As grandes conexións ferroviarias, por exemplo, a conexión a Vigo, que é unha conexión en AVE que beneficiaría desde logo a provincia de Ourense, determinadas autovías ou investimentos estratégicos son competencia estatal. E vou mencionar algunhas. Vaya rematando. Deme un minutiño máis, Sí, vaya rematando. E aquí quero mencionar as que están pendentes e con importantes demoras. A autovía A56 de Ourense a Lugo, competencia estatal. A variante norte de Ourense. A autovía A76 de Ourense a Ponferrada, conexión coa Meseta, que é esencial, evidentemente, para atraer industria e proxectos. Mellorar as conexións de AVE con Monforte e con Vigo, etc. Polo tanto, se reclamamos reequilibrio territorial, tamén debemos exixir compromiso a todas as administracións, incluído o Goberno Central. Pero voulle facer outra reflexión máis. Se vostede sabe cales son os problemas que sinalan as empresas para ubicarse en Ourense, pois, basicamente, o déficit de potencial eléctrico, a mellor conexión ferroviaria co resto de Galicia, e problemas de formación de persoal, e, por suposto, o que dicía antes, a interconexión con Lugo. Remato, señor presidente. Pero, ademais das infraestructuras físicas, existen outras igualmente importantes, que son a formación, a cualificación profesional e a capacidade para dispor de traballadores e traballadoras preparados. E o talento, hoxe, é unha ferramenta esencial, máis para captar e reter
profesionais e atraer profesionais de gran nivel e, por suposto, atraer industrias. Ourense ten oportunidades e fortalezas, pero atraer proxectos estratégicos require algo máis que declaracións, require crear condicións reais para competir e pasa por mellorar conexións, infraestructuras e comunicacións, reforzar servizos, impulsar solo industrial atractivo e sumar esforzos institucionais. E a iso é o que convido, a sumar esforzos, porque cando un territorio mellora a súa competitividade, os investimentos non chegan por casualidade, chegan porque existen razóns para apostar por ele. Moitas grazas por dedicarme máis tempo. Gracias. Deo. Sí, bien. Señora Noua, mire, si quisiera que me contaran un cuento, pues me leería El Principito, me iría a mi casa y me leería El Principito, pero no vengo aquí a que usted me cuente ningún cuento. Está muy bien, usted puede traer las cifras que usted quiera y es verdad que usted lo que pasa es que vive en un mundo paralelo. Vive en un mundo paralelo porque es muy bonito decirlo desde un concello que tiene permanentemente enchufado la manguera de fondos de la Xunta de Galicia y el respaldo de la Xunta de Galicia detrás. Usted me tiene que sacar a mí, porque no sabe por dónde salir, el pexón de la ciudad de Ourense, un pexón que está caído por culpa de la gestión de su partido que falsificó los planos y por eso se cayó un plan urbanístico en la ciudad de Ourense. Y no le voy a usted a decir, no le voy a decir ningún dato, lo que le voy a decir es una realidad. Una realidad. Yo nací en el año 1990 y estudié en el Colegio Salesianos. Este dato lo que resume es la gestión del Partido Popular a nivel económico en la provincia de Ourense. De toda mi clase, solo hay 2 personas que estén a día de hoy viviendo, que puedan vivir y trabajar en Ourense. El resto están en Madrid, Coruña o Vigo. Ese es el resumen de la gestión a nivel económico y a nivel de futuro que tiene el Partido Popular para la provincia de Ourense. Nada más. Muy bien. A ver, vamos a hablar. É que non me acordo en que momento o señor presidente xuxo aquí o dos matrimonios, non? Pero sí, foi aí fai un debate fai, non sei se 2 plenos ou 3, e hoxe estáme dando a sensación de que volve a... Bueno, xa había unha certa ruptura, pero ahora rompemos os platos, que se dice en estos casos, non? Pero bueno, xa sabemos tamén que estas cousas a veces recupéranse, o sea, tampouco, non hai que escandalizarse que ás veces hai momentos de baixón, pero despois pode chegar a recuperarse e non hai que preocuparse tampouco, non hai xuíces de paz, aínda hai mecanismos. Bueno, a partir de aí, decíamos compañero, pero ao final non dixeches que íbamos votar, e ostras, é que ás veces voume para arriba e despois non quedase moi importante polo camiño, efectivamente. Vámonos a abster. Vámonos a abster nunha e na outra. Bueno, se non lle admiten xa non podemos votala, non? Pero vámonos a abster, porque xa digo que finalmente nós temos bastantes, bueno, o mellor en ese sentido sí que decía Chemi, eu aí sí que son do meu partido, son así, non son nada crente, non? Entón, como estou falto de fe, ao final non me creo todas estas cousas. E eu volvo a insistir en que o tema dos proxectos industriais estratégicos, pois evidentemente, moitos deles benvidos sexan, se chamen así ou de outra forma. Eu tamén creo que hai que intentar desenvolver desde un punto de vista industrial a nosa provincia, porque é un emprego de calidade como norma xeral, eso é evidente. É verdade que despois, xa digo, nós humildemente fixemos o noso parque empresarial, vamos ocupando, e despois tamén nos surden problemas, que nos atopamos polo camiño, porque ás veces resulta que tes unha iniciativa que parece que vai ser moi boa e se che queda en campo despois de facer un esforzo moi importante, e pasa nesta provincia en bastante parques empresariais, que temos superficie industrial que non está en uso, que tamén é algo que che pode chegar a acontecer. E despois, que claro, aí o norte de Portugal acábanos levando moitas veces pola mau, sino que se centra realmente o inversor no precio do chan, que tamén xa cando se centra como norma máis significativa no precio do chan, eu desconfío, porque, home, a ver, unha gran empresa que veña xusto a mirarche se vai salir a
a 25 a 35 o precio. Ao final o que se fixan tamén é, bueno, pois no tema de disponibilidade de man de obra, o tema de capacidade desa man de obra, e nós temos un dato para a nosa provincia que é demoledor, e é que seguimos a ter máis pensionistas que afiliados á Seguridade Social. Esa é a realidade. E entonces, claro, partindo deses bimbios, a mellor, cando xa non che chegou o inversor, porque dice, ese dato non che dá moita confianza, non? Eu creo que temos que, comentaba anteriormente, intentar visibilizar cara a onde queremos ir. E despois, a partir de aí, tampouco obcecarnos, non? Porque proxectos industriais estratégicos, decía ao comezo da miña intervención, era alto, e eu eso non o quero. Pero que esta provincia xa tuvo no seu momento un alto, e non o quixo. Botarno abaixo fai moitos anos, unha celulosa quería se implantar en esta provincia e saliu a xente a manifestarse, pero foi, non? Entonces, eu, ás veces, estes tipo de proxectos, pois hai nos que son evidentemente moi bons, así o considero, pero hai outros que non creo que xeren un valor real de arrastre para o resto da sociedade de Ourense. Por lo tanto, pois vamos a facer exactamente eso, quedarnos na abstención, creer que sí que é máis como provincia. É verdade que existe un déficit por parte do Estado na dotación de elementos fundamentales a nivel de infraestructura, pero tamén é verdade que existe un déficit por parte da Xunta de Galicia, porque, por exemplo, a autovía con Portugal que chega a Celanova, pois non quero e non podo. Que a conexión do polígono se quede en Taboadela e non vaya ao polígono, home, vamos facela en varias fases, pero non chegou, está aí. Eu paso ás veces por aí cando veño pola Nacional. Outro día, esta semana, houve unha proposta no Parlamento Galego por parte do grupo do Bloque Nacionalista Galego que levaba Iago Tabarés, na cual se solicitaba crear unha comisión liderada pola Xunta de Galicia, e xa non, liderada pola Xunta de Galicia non, ao respecto da estación de mercadorías, non? E nós non decíamos que tuvera que pagar a Xunta, ni moito menos, consideramos que debe pagar o Estado, pero se o Estado se nos está escapando, o mellor hai que tratar de sentalos á mesa e dicirlle, mire, vamos a facer algo e vamos a sacarlo adiante, que sexa o Estado o que quede en vergoña porque non tira para adiante. Pero tampouco quedarnos en dicir que veña o Estado que o faga, ao final eso non vai resolver os nosos problemas. Entón, sin máis, a nosa posición queda fixada e seguiremos, eu non creo nos grandes, non sei como se chamaba eso, non nos grandes proxectos, nesa cousa que che vai a solucionar todo, non. Sí, somos máis de puzzle, de ir xuntando, de ir facendo pouco a pouco a estructura, porque tamén se quedas dependendo dunha gran empresa para todo, podes despois levar moitas lavazadas cando esa empresa se che poña en termos de presión. Entón, é mellor que todo vaya acompasadamente. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, vamos a recordar como foi a cronoloxía dos feitos, señor Vila. A nosa portavoz pasoulle a emenda antes de registrala o lunes para que vostede tuvera a oportunidade de falar sobre ela e poder chegar a un acordo. Entón non se rompe ningún tipo de acordos dos que aquí se dixeron. Nós queríamos falar antes de registrar a emenda. Non quiso falar. Non quiso falar. Por qué? Por que non quere falar o señor Vila? Porque non quere molestar o seu xefe, o señor Pedro Sánchez. Non queren molestar o goberno que teña que poñer unha medida que é a estación de mercadorías. Miren, nós queríamos traer unha emenda aquí que fose concreta. Instar a Xunta de Galicia que sumase, que seguise traballando no desenvolvemento do chan industrial e que o IGAPE seguise captando investimentos que o está facendo e que poña a provincia de Ourense con chan disponible como unha das provincias que pode albergar calquer tipo de proxecto. E instábamos o Goberno Central a que traballases nas súas deficiencias e dese unha solución á estación de mercadorías, ás autovías e, por Dios, que solucionase as problemas que hai nas estradas, porque é unha vergonza calquera que ven aquí pasar por algunha das estradas nacionais.
É o que pedíamos. Vostede non quiso negociar. Por qué? Por interés partidista. Por qué? Pois porque quere decir, a ver se lle salía o xogo dos demais e mostrar o PP en contra da industria. Pero como vai estar o Partido Popular en contra da industria en Ourense? Nin de ningún proxecto industrial estratégico, nin ningunha outra opción de investimento industrial que haxe na nosa provincia, que hai, ademais dos proxectos industriais estratégicos, moitas outras fórmulas. Pero o señor Álvaro non quere negociar. Entón, eso alá vostede. Xa lle anuncio que se hoxe non negociamos, como xa o dixo, vamos a traer como moción esta emenda ao próximo pleno. Así que non lle vai a ter que quedar máis remedio que posicionarse ou a favor ou en contra de medidas concretas para a industria na provincia de Ourense. Xa yo avanzo. Señor Bernardo, a ver, outro día levaron unha iniciativa, unha PNL, unha PNC, unha comisión, falando da estación de mercadorías, que xa se aprobara unha, bueno, pois tamén para mostrar que o Bloque Nacionalista Galego está a favor deso, que o señor Tavares veu a ese encontro que tivemos na Asociación de Empresarios, o que, insisto, o comisionado do Corredor Atlántico non quiso vir. Por eso non había nadie do Estado. Vale. Nós estamos traballando en eso igualmente, na estación de mercadorías. A Deputación comprometeuse a Xunta de Galicia a sacar a estación de mercadorías adiante, pero nos encontramos con un atranco. Necesitamos 26.000 metros que hai que expropiar e hai unha ponte da DIF no medio. Polo tanto, o Estado ten que intervir cedéndonos, podendo expropiar esa ponte, volvendo eses terrenos que xa eran da Xunta de Galicia a Xunta de Galicia, e entón estamos paralizados nesa fase. Ahora mismo non podemos avanzar máis por eso. O Estado está interrompendo. Estamos falando co subdelegado, é verdade. Estamos falando con él, pasámoslle os datos para que fale con a DIF e intentando poñer en determinación a todas as administracións, de acordo, porque son necesarias todas as administracións. E nós estamos facendo dende o Concello e dende a Asociación de Empresarios de intermediarios entre todas as administracións. Estamos levando moito traballo, pero, volvo a repetir, a DIF é un ente que, bueno, xa sabemos tamén como está hoxe, e non contestan e demais. Por outro lado, señor Lorenzo, eu non son do 90, son do 80, fixen unha carreira técnica, estudei nas Carmelitas, estudei en Vigo despois en León, en 2 universidades, e traballei no meu concello. Mira vostede que sorte de eu, pero como a min, a maior parte de compañeiros e compañeiras que estudaron comigo. Están traballando en empresas en Ourense ou en outros sectores en Ourense, non só en empresas. Non sei, sería que os do 80, pois, nos tocou vivir unha mellor situación. Mire, eu creo que iso é un discurso moi manido e que está absolutamente, totalmente fora de lugar. Eu non teño unha mangueira insectada a Xunta de Galicia para nada, porque o reto a que a próxima vez me diga o que insecta a Xunta de Galicia que vai a urbanizar os terreos dos que é propietario a Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia é propietario dos terreos da ampliación do polígono. Terá os que facer a Xunta de Galicia, non nos vai facer o Concello. O Concello aborda as infraestructuras que son do propio Concello, que temos moitas estradas, por certo, para arreglar, e as facemos cos nosos fondos. Entón, eu o reto que me saque o listado desa mangueira conectada, pero a Xunta de Galicia, obviamente, ten que urbanizar os seus terreos. O igual que noutros concellos. Álvaro, o tema de Paderne non é verdade. Paderne ten unha organización, hai un plan aprobado dos terreos do polígono e está parado na Confederación. Si, eu seño a foto, se non a coñece. Claro, está parado, agora mismo está parado a Confederación. Diche, non hai agua, búscate la vida. Home, non. As administracións teñen que estar para outras cousas. Eu lle digo que dende que empezamos a modificación deste plan para ampliación do polígono, desde que empezamos ata que a Confederación nos deu o ok, pasaron 6 anos. Solo lles deixo ese dato aí. Idas e venidas, con uns terreos comprados. Empezamos no 2020, un poquinho antes da pandemia, estamos en 2026 e recibimos o informe favorable da Confederación fai un par de meses. Por favor, non me diga vostede que son áxiles, ni que a Confederación non paraliza, porque eu creo que se facemos unha encuesta todos me van a apoiar de todos os partidos. Entonces, eu insisto, xa yo avisei, se vostede hoxe non quere negociar, non quiso negociar a toda agora, vai a ter que posicionarse no próximo pleno en cuanto a moción de industria. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para o propoñente. Sí, presidente, vou intentar ser rápido porque se me pregunta. Vamos a ver. Me confirma ou non de que o Partido Popular, o presidente esta Deputación, está buscando un novo bombeo do pabellón para darlle, desde o pabellón, para darlle ou non servicio ao polígono de Paderne, o posible futuro polígono de Paderne?
Pois entón, claro, buscando, entón é porque están, se non hai agua, hai que garantizar agua. Bueno, pero non vou entrar neso, non vou entrar neso tal, porque me puso moitas cosas. Mire, é a segunda vez que me pasa que me intentan malinterpretar os datos que falo eu ca portavoz do Partido Popular. No, teño aquí o WhatsApp. Mira, ás 21:52 da noche, 21:50, escúchame, me dice, hello. Sí, espera, escoita. No, escoita, a mí se me acaba de falar. Pero escoita, me deixa falar. Hello. E eu che contesta, hola, perdoa que non o vira. Mañá falamos na xunta de portavoces, ás 10 da noite. Correcto. Pero non o vira. Pero estou dicindo, hola, perdona que non o vira. Entón, dícenme hello e dígoche, hola, perdona que non o vira, mañá falamos na xunta de portavoces, serán a 10 da noite. En na xunta de portavoces me dices, oye, que pasa con isto? E dixenche, debatímolo no pleno. E dixécheme tú, oye, eu quero saber, tal, dixe, no, si queres saber ahora a resposta, che digo que é inaceptable polo Partido Socialista. Se o dicen ou non? O dicen ou non? Estaba o presidente diante, ademais, Claro, estaba o presidente diante. Esas foron, estaba portavoz do partido tamén de Democracia. No, sí, estaba. Sí, foi así. Me dixécheme, se me dices que me pronuncie agora, che digo que é inaceptable. É inaceptable xa che dixen eu por qué. O da estación de mercadorías xa aprobamos aquí neste pleno. Aprobámoslo aquí. O das estradas o aprobamos aquí no pleno. Se volvedes a traer, o volvemos a aprobar. Pero mire, si salindo do asunto que perdía. Claro. O pasa que non ter argumentos se volven historias para liarnos. Pero mira, por un lado se nos dice que necesitamos ser competentes para conseguir iniciativas para os investimentos. Por outra parte, se nos dice que necesitamos certezas. Por outro lado, se nos dice que necesitamos chan. E se remata dicindo que estamos de puta madre todos. O sea, nós, como Partido Socialista, creemos que merecemos moito máis como provincia. E, polo tanto, creemos que non podemos ser conformistas e si reivindicativos en ter mellor situación industrial na provincia de Ourense. Autocomplacencia, no. Alguén quere por alusións? Venga, a ver. Bueno, eu quero aclarar, porque como teño por escrito, eu mandeiche a emenda da moción, o texto, que me pasou a min Marta, que dixenlle a Marta, voulle mandar agora a Álvaro. Bos días, Álvaro, 10:22 da mañá, do luns. Cando poidas falamos desto. 21:52. Puxenche hello, en plan, sigues aí, estás a terra, onde estás? Hola, perdoa, pero non o vira. Mañá falamos na xunta de portavoces. Vale, día siguiente, xunta de portavoces. Hai testigos. Está o secretario, está o presidente, estaba Puga e estaba Rafa. Díxenche, que falamos deste tema? Debatimos no pleno. Llegou a Álvaro, eu creo que hasta ahora debatimos. De feito, eu dixen, eu son capaz de debatir con ese señor e con aquel señor, sempre sin problema, e que falei neste caso por Puga, porque estaba na xunta de voceiros, pero con María, con Bernardo, con Valcárcel, con calquera dos grupos. Se resulta que ahora con Bosco, non. Eso foi o que dixen. Que falábamos no pleno e se quería ver a túa posición que non aceptabades. Vale. Pero eso foi ao final, despois de dicirche que non éramos capaces de falar con Bosco, cando hasta ahora, sempre falábamos. Podíamos chegar a acordos ou non, pero antes do pleno sempre falábamos. E agora eso non pasa. Eu son capaz de falar co BNG, con Democracia Orensana, con grupo non escrito, se resulta que co PSOE agora é imposible falar. Bueno, pois nada, moi ben. Dentro dun ano hai eleccións, empezamos a campaña un ano antes. Ese é o que eu noto no voso caso. Bueno, creo que está aclarado os tempos. A ver, sí, só unha cousa hai por do bombeo, a ver. Sí, no, porque máis que nada para que o sepas, porque non fales sin... Eu son un tío flexible, Sin conocimiento, o bombeo, o polígono de Pader, non máis probable que teña que recibir o bombeo que vende Ourense, que está no Alto do Cumial, e sí que hai posibilidade de ter auga. Pero o problema é que a Confederación di, non tienes agua, informe negativo. Negativo, non subsan... Mire, claro que se está traballando neso, e se van a subsanar moitas deficiencias que pide a Confederación que non teñen justificación. Pero eu digoche, bueno, Álvaro, non vas a falar tú de... Bueno, é igual, veña. Sí, hombre, sí. Veña, vamos a deixar. Eu tamén a falar de historia un pouquiño, porque a mí tamén me gusta falar de historia. Eu son profesor e a miña especialidade é historia. Ainda que son, depois a vida levoume por mundos complicados, dediquei máis xusticia.
Pero a miña primeira formación foi precisamente en Historia. Entonces eu tamén quero falar un pouco, este do 90, eu son un pouco máis maior, bastante máis maior que a vostede, señor Fran Lorenzo. E entón pode ter unha perspectiva histórica máis grande e creo que, efectivamente, non estando en Galicia, no País das Maravillas, que nadie pretende dicir eso, negar a evidencia dos avances nestes últimos anos, dicindo que todo está un desastre, que non se avanzou nada e que é todo por culpa do Partido Popular que leva gobernando na Xunta nos últimos 40 anos ou algunha interrupción, pois por sorte pequena de outros partidos, pois é desconocer a realidade. Eu vin como prácticamente nacía o polígono San Cibrao, son de Calvello, ao lado do polígono San Cibrao, e entón vexo todos os días, ou ia prácticamente todos os días, e vexo como o polígono San Cibrao empezou con 4 empresiñas. No polígono do Pereiro non tiñamos ni idea do que podía ser unha industria, e desde o ano 2000 vin como o polígono San Cibrao chega agora ao Pereiro, e vin como o Pereiro, que empezou sin unha industria, vai a ter 800.000 metros feitos. Para que digo eso? Digo no Carballiño, digo en Allariz, que non había ninguna sola industria, digo en calquera lugar, en Xinzo, digo en calquera outro sitio. Entonces, decir que isto é un desastre e que aquí non se avanzou nada e que a culpa toda é do Partido Popular, home, isto algo hai. E os datos, eu creo que o avance é importante. Que pode ser moito máis importante? Evidentemente que pode ser moito máis importante, pero ahora mismo, como dixo a vicepresidenta, a nos podesenos achacar calquera cousa, pero se algunha cousa temos claro, por menos este grupo de goberno, e concretamente estes dous alcaldes que teñen unha sensibilidade industrial importante, porque sabemos que o sustancial dun concello ven por a industria. No caso da vicepresidenta, pois xa naceu con esa condición de polígono industrial. No caso meu, é moi sencillo. No ano 2000, Pereiro perdía habitantes porque non tiña industria. A partir da instalación do Parque Empresarial de Pereiro, Pereiro leva ganado prácticamente 3.000 veciños. Está claro, a razón non é porque haxa que hai bons servicios, hai tal, pero a clave de todo é a industria, e por eso temos esa sensibilidade. Por eso traballamos constantemente con esa sensibilidade, e por eso, efectivamente, como ela tamén decía, non estamos anunciando todas as reunións que temos, pero sí estamos preocupados, efectivamente, en datos obxectivos. A adxudicación do Parque Empresarial, do Polígono Industrial, a adxudicación da urbanización, remate da urbanización de Xinzo, fase de expropiacións de Pereiro, que vai incorporar 230.000 metros máis e 330.000 metros o de San Cibrao. Fase inicial, aprobación do plan estruturante de Carballiño, 1 millón de metros, 1.100.000 metros. E así podemos seguir. E, por suposto, ese avance que estamos tendo é en Paderne, onde está outro 1 millón de metros con estas cuestións. E hasta ahora temos ese avance. Por tanto, eu creo que decir que non estamos facendo nada, por non dicir que se non se nos sumen a reivindicación da estación de mercadorías, que é santo e seña da nosa reivindicación. O gallá, o goberno central facilitara un mínimo ese traballo. Porque eu non conozco ao comisionado. E mira que lle teño pedido cita, debo ser ben feo que non quere falar comigo. Eu non conozco ao comisionado. E creo que merezco un respeto como presidente da Diputación. E pedíndolle unha cita non para ir tomar unha caña, pedíndolle para falar sobre o futuro de Ourense. É dunha cousa que ten, efectivamente, toda a responsabilidade. Onde está o comisionado? Por que nunca actúa? Jolín, estamos falando dunha inversión de 20 e pico millóns de euros. E efectivamente eu digo, decía Bernardo, se non a fan iles, que faguémola nós. Bueno, pois tenémola que fazer nós, pero tamén nos fastidia que se invirta en moitísimos sitios en algo que é da súa competencia, como digo eu sempre cando falo dos cartos do Concello. Os cartos do Concello xa están aquí. Pero se temos que facer algo que non é do Concello, é bo que o faga a administración competente. Os cartos da Diputación, entendo que os cartos da Xunta xa están aquí. Pero o que non podemos é suplir a inacción absoluta de todo tipo que ten o goberno central neste tipo. Ten o goberno central nestes casos concretos, ten o goberno central nas infraestructuras. Decíase aquí, efectivamente, perfectamente, e eu me alegro que ademais sea vostede, señor Bernardo, o que tamén corrobore esa cuestión. É dicir, aquí, en estes momentos, hai falta de chan industrial. Creo que se está solucionando, pero primeiro que hai que ter chan, hai que ter conexións, hai que ter infraestructuras, hai que ter enerxía, hai que ter esas condicións, senón nadie ven para aquí. E creo que se están facendo adecuadamente os deberes nese sentido. E, dende logo, habrá moita xente interesada no desenvolvemento da provincia industrial da provincia de Ourense. Pero creo, insisto, por a propia experiencia vital, en algún caso tamén, evidentemente, de formación, creo que non pode haber xente máis sensible con saber que
O desenvolvemento industrial é fundamental para a provincia de Ourense ca este equipo de goberno. Dúas cuestións para rematar, pero que me fastidian. Usted fálame, esa a parte do atraso industrial, fálame de que nós non queremos molestar aos nosos xefes, bueno, incluye o PSOE tamén, de que non queremos molestar aos nosos xefes, de que non queremos reivindicar nada para a provincia que lle molesta aos nosos xefes, de que se non hai chan industrial é porque o pexón caeu, e eu digo, un momento, e que fixeron vostedes? Que plan industrial ten DO? É que non conozco ninguna acción. Eu estou falando de parques empresariales, estou falando de inversións, estou falando de un montón de cousas. Eu digo, que proxecto industrial ten DO para salvarnos de aquí? Ten algún proxecto? Eu creo que non llo oín en ningún sitio. Non llo oín en ningún sitio. E non oín que realmente fora un obxectivo fundamental a persecución das inversións industriales. Eso por unha parte. E logo falarme de que nós non temos pouco menos que democracia interna, que temos que estar agachando a orella aos nosos xefes. Bueno, perdón, creo que no seu partido hai no que fazer mirar. Nada máis, non digo nada máis que eso, que a partir de aí sábese perfectamente quen responde de tal. Eu estou contestando o que me dixo il, que estou contestando o que me dixo il. Perdón, non saquei o tema, Se a mí me di que eu son un servil ou que o Partido Socialista é un servil cos seus xefes, eu terei que dicir que vostedes tampouco son un modelo, desde logo, de levantamiento contra o jefe, Tampouco creo eu que sea ese o caso, Ni moito menos. Eu creo que é de obediencia ciega. E por último, pois eu creo que efectivamente dende as administracións hai que traballar con unha cuestión fundamental, evidentemente con colaboración, pero sobre todo con credibilidade. E credibilidade tena quen nas seus territorios é capaz de sacar os proxectos industriais adiante. Señor Fran Lourenzo, non é verdade que a vicepresidenta xa se defendeula, que non lle fai falta defendela a nadie, pero non é verdade que a Xunta que viva nunha realidade paralela e tiña unha mangueira de diñeiro. Oye, as inversións que se fan hasta ahora, fundamentalmente ali, son decisións empresariais. Que estén abrindo unha gran empresa ou unha empresa importante cada mes é unha decisión empresarial, non é unha cuestión da Xunta. Entón, algo terá que ver, evidentemente, a boa xestión. Por exemplo, a boa xestión na planificación urbanística e nas facilidades que hai. Claro, se vamos a un sitio que non hai nin chan industrial, nin hai política, nin hai nada, que vamos a ir fazer ali? Nada. Vamos a un sitio onde hai un plan en donde pode comprar unha parcela e me pode poñer a construir con seguridade xurídica en canto van dar unha licencia previa. Non vou ir a un sitio onde non tiña nin plan, que é o caso de Ourense. Entonces, eu creo que ten que ser así. Así que a credibilidade gánase con feitos. E, como non me resisto, que aquí, gracias a Dios, a pesar de que discutimos moito, hai bo rollo. Señor Bernardo, usted non se preocupe por a rotura matrimonial. Non se preocupe, home, non se preocupe que eu tamén... Estas son crisis que pasan, non? Eu tamén me gustaría que vostede tuvera alguna crisis con Pedro Sánchez. Tamén me gustaría que tuvera alguna crisis desas porque, home, hoxe non é un momento precisamente para estar en amor e compañía, efectivamente, con ese caso de compañeiros, vale? En tono absolutamente distendido, como nos caracteriza. Pero bueno, queda aí. Vale? Sí, dígame. No voy a entrar a contestarle todo lo que ha dicho, simplemente, hombre, yo creo que deberíamos quedarnos hoy todos los miembros de esta Diputación asombrados y creo que debería la prensa hacerse eco de que, pues según Luis Menor y Marta Novo, pues Ourense se ha convertido, gracias a la gestión del Partido Popular, en el Silicon Valley gallego y de momento aquí solo se habían enterado ustedes dos. Nada más, gracias. Nadie dixo semejante cousa, ou que non dixe que isto é un desierto empresarial, como di vostede, en donde todo o mundo ten que escapar porque non se monta unha cousa. Entonces, seguramente entre o Silicon Valley que vostede di e o desierto que vostede describe, pois eu quedaríame con unha situación intermedia, a dicir que en Ourense hai industria, pode haber moita máis industria e temos que traballar para que haxa moita máis industria, vale? De acordo? Bueno, pois veña. A favor? Perdón. Perdón, votar a emenda, votamos ou non aceptar a emenda, votamos a moción do Partido Socialista tal e como está. A favor? Vale. Abstención? Vale. E en contra? Así está.
Vamos a continuar a desenvolver o orden do día e vamos, neste caso, co punto número 12, que é a moción do Grupo Popular relativa ás dificultades no proceso de regularización extraordinaria para persoas migrantes. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, esta moción eu penso que é bastante sinxela de entender. Temos nestes momentos un período aberto para regularizar a persoas que se encontren en situación irregular en España e nós temos lóxicamente que centrar na provincia de Ourense. A tramitación van a decir que entrou tarde en vigor porque o PP o retrasou no Senado, pero bueno, xa que tamén o Goberno poñen a capacidade que se días se podan ampliar 15 días máis. Pois neste caso, 15 días menos. Por tanto, unha das dificultades coas que se encontran nestes momentos as persoas que queren regularizar a súa situación e, por tanto, as entidades que están tramitando a mesma é cun prazo moi reducido. Un prazo moi reducido que se suma a que houve unha falta de información brutal por parte de quen puxo en marcha esta regularización, que é o Goberno de España, que sacou a norma, sacou a lei, pero sin ningún tipo de información ao respecto, pois para quen ten que tramitar, por exemplo, os informes de vulnerabilidade, que son os traballadores e traballadoras sociais dos concellos. Nesta Diputación, quero dicir, traemos isto aquí, pero nós, como Goberno, fixemos os deberes. No momento que somos conscientes, a través das entidades que estaban autorizadas ou que están autorizadas para tramitar a regularización, Xaré, o viso de somos conscientes de que se están dando citas en certos concellos despois do fin do límite do prazo de regularización, que os traballadores sociais non sabían moi ben como tiñan que facer e había moita desinformación. Esta Diputación fixo que non fixo o Estado. Fixo unha convocatoria dirixida, por un lado, a entidades que traballan con migrantes e, por outro lado, a traballadores sociais dos concellos para explicarlle como era o proceso, para explicarlle que documentación era necesaria, sí ou sí, cando era necesario. Neste caso, o certificado o informe de vulnerabilidade e como había que facelo. Digamos que os traballadores sociais agradeceron moitísima esta información porque carecían totalmente dela. Ademais, hai certas entidades que traballan con migrantes que, inda que habitualmente non o fan, como foi Cáritas e Cruz Vermella, habilitáronse para poder emitir o certificado de vulnerabilidade. E o caso é que a Diputación de Ourense tamén. É dicir, nos fixemos todo o posible para poder estar a xente e axudala. Neste caso, nestes momentos, ademais, fixose unha rede, a Diputación, neste caso, potenciou o persoal que traballa polas tardes, 2 persoas cada día, para poder registrar documentación, digitalizar, informar a todas estas persoas migrantes que necesitan da nosa axuda para poder levar a cabo este proceso. Están atendendo de media, entre máis ou menos diariamente na Diputación, entre 6 a 12 persoas diarias, é un número importante de persoas. A maior parte das persoas que están solicitando en estes momentos pois a tramitación é de Venezuela. Esa é a realidade, porque a veces falamos de ciudadanías e demais, lóxicamente todo o mundo é importante, e hai de diversas nacionalidades, pero primeiramente Venezuela, e de segundo neste caso é Colombia. Por tanto, pois hai certas entidades que non poden tramitar, pero sí tamén piden a Diputación que colabore. Neste caso, que fai que a Diputación poda facer esta documentación? Non pode tramitar totalmente, si pode emitir o certificado de vulnerabilidade, pero sí que fai unha cousa moi importante, que si Xarela ou o Viso son os que poden tramitar totalmente o expediente, igual que ahora mismo Cáritas, fai que unha persoa que veña ali trae a documentación, digitalízase, vai á Xarela
Se vai sen nada, son polo menos 40 ou minutos ou unha hora de tramitación. E se vai co paso previo da Diputación, que é o que se está facendo, traballando coordinadamente e en rede, 10 minutos. Entón podemos atender a moitísima máis xente. Por tanto, é importante. Pero que escale o problema? O problema é que o plazo sigue sendo insuficiente. Entonces entendemos que se realmente esta regularización naceu coa intención de beneficiar as persoas que podan ser ou cumprir requisitos para ser, neste caso, regularizar a súa situación, pois eu penso que o Estado teria que ter a ben atender, por neste caso, a nosa demanda de ampliar o plazo. Por outro lado, tamén está o tema da tramitación, que só se permiten oficinas de correos de cidades de máis de 50.000 habitantes, aquí só a cidade de Ourense, e a tramitación está sendo pois moi latosa. Entón, nós o que pedimos basicamente, lóxicamente gustaríanos que se revisaran pois certos criterios que seguramente serían moito máis fáciles, porque, por exemplo, un dos criterios que piden para non emitir o certificado de vulnerabilidade é que a xente acredite ou traballo, é dicir, como vas a acreditar algo se tú en este momento eres irregular, nadie te vai a contratar porque non tens ni siquiera un NIE ni nada para poder facelo. Sí que é verdad que hai xente que pode presentar o que é unha proposta de traballo ou unha intención de traballo, eso sí que é unha das opcións, pero tamén se pide experiencia, vida laboral e demais, que iso é imposible, é dicir, que o criterio tamén é un pouco complexo. O caso é que eles necesitan, lóxicamente, do noso territorio e do noso apoio, pero nós tamén necesitamos deles, porque en estes momentos necesitamos, son as persoas que están, de alguna maneira, sostendo demográficamente esta provincia. Necesitamos que veñan e que estén aquí e que estén, en este sentido, regulares, con todas as condicións e con todos os dereitos igual que os demais. Por tanto, basicamente, o que pedimos, entre outras moitas cousas, é a ampliación de plazo, que creo que é algo da que debemos estar todos de acordo e esperemos que o Goberno teña ben atendelo, porque nesta provincia, que é eminentemente rural, que é moito máis complexo poder atender, debíase ter en conta tamén, neste caso, a singularidade de cada provincia a hora de tramitar, incluso dar un pouco máis de plazo, porque eu creo que de facelo ao 30 de xuño a facelo a 1 de setembro ou incluso ao 30 de setembro, creo que pouca diferencia debería haber para o tema de tramitación. Pero, bueno, igual o fixeron con intención de emitir unha publicidade sin haber preparado realmente o procedimento para que fose adecuado. De momento, nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias. Vamos a empezar co turno dos grupos. Primeiro, non ha escrito. Hai asuntos que a política debería ser capaz de atopar puntos de encontro. Esta moción do Partido Popular ten algo, para min, especialmente relevante. Recoñece unha realidade que durante demasiado tempo foi tratada dende o ruído, dende os prexuízos e desde posicións excesivamente simplificadas. Eu diría incluso que en moitísimas ocasións se fixo demagoxia con este tema. Para min, a única realidade é que as persoas migrantes son parte do presente e do futuro do noso país, da nosa provincia e tamén do noso equilibrio demográfico, como ben dixo a señora vocera do PP. Do equilibrio demográfico, do equilibrio social e do equilibrio económico. Son persoas que teñen dereitos e obrigas e que temos nós a obrigar de ser vidas. É importante dicir que esta moción do Partido Popular de Ourense recoñece expresamente algo que a veces se meterse no debate público e que tamén non ten claro. Vive agoxa, prontamente. Recoñece a relación da inmigración de unha perspectiva na provincia que sofre un gravísimo problema de migrantes e de evento. Recoñece a súa importancia porque existen sectores económicos que venden sin de traballadoras procedentes países. E tamén a súa contribución manter o noso estado de benestar, porque quen traballa as pensións públicos e dereitos colectivos. Isto se recoñece, hai unha consecuencia lóxica. Se unha sociedade necesita integrar, tamén debe facilitar a integración. E, como dixen antes, aquí estamos falando de persoas que xa viven entre nós. Como vivín eu en Alemanha, e como viviron os meus pais en Alemanha, en Venezuela. Personas que xa están nas nosas vilas, nos nosos barrios, nas nosas empresas, e nos nosos colexios. Persoas que en moitas ocasións forman parte das nosas amizades e do noso entorno laboral. Persoas que forman parte da vida cotiá do noso país, as que agora se lles corresponde completar un proceso de regularización para incorporarse plenamente á sociedade española.
O propio goberno calculou que o proceso extraordinario podería beneficiar alrededor de 500.000 de persoas xa residentes en España. Pois ben, nos primeiros compases deste proceso xa se registraron perto dese número de solicitudes. E agora hai unha cuestión importante, xa que se trata de que unha normativa aprobada poida ser aplicada con axilidade e eficacia. Os procesos de estranxería e regularización levan anos sufrindo problemas estruturais, como ben dixo esta moción. Oficinas saturadas, dificultades para conseguir cita previa, expedientes acumulados, persoal insuficiente, unha burocracia que para moitas persoas resulta extremadamente complicada de comprender. O prazo comezou en abril e remata a finais do mes que comeza agora, combinando tramitación telemática e presencial con cita previa. Pero moitas entidades sociais e profesionais levan advertindo dos riscos de saturación. Aquí onde esta moción introduce medidas e propostas razoables, ampliar plazos, reforzar persoal, mellorar medios técnicos, garantir acompañamento ás persoas solicitantes, porque o proceso de regularización non pode convertirse un dereito nunha carreira de obstáculos, non pode convertir un dereito nunha carreira de obstáculos, porque non abonda con dicirlle a veciñanza originaria de outros países, regularícese. Hai que crear as condicións para que podan facelo, porque a integración non consiste simplemente en aprobar o decreto. A integración real significa que unha persona poida acceder a un traballo en condicións dignas, cotizar e acceder a servizos, participar plenamente na sociedade e deixar outras situacións de vulnerabilidade ou economía mergullada. A admisión a trámite incluso permite autorización para residir e traballar durante un ano mentre se resolve o procedimento. Como emigrante que fun, como dixen antes, considero absolutamente positivo que desde esta Diputación exista un recoñecemento explícito dunha realidade, que estas persoas non son só un problema administrativo, son persoas a que a Administración ten que a obriga de responder con eficacia. Porque cando se facilita a integración non gañan os migrantes, gañamos todos. E dito eso, recoñezo tamén, como dixen na Comisión, o traballo da Deputación pondo a dispor das organizacións que colaboran neste ámbito a 10 persoas para axilizar estes procesos. Moitas gracias. Democracia. Sí, Toño. Gracias, presidente. Buenos días. Cuando hablamos de población migrante, no hablamos de un colectivo uniforme, hablamos de personas con historias muy distintas, con oficios, con experiencia y con capacidad de aportar. Como ya señalaba el Grupo Popular en su iniciativa, estamos hablando de un proceso de regularización extraordinaria que afecta a personas que, en muchos casos, llevan años viviendo con nosotros, trabajando y contribuyendo a la economía de nuestro país. Por eso, si el Estado abre un proceso de regularización, tiene que garantizar que ese proceso pueda tramitarse con agilidad. No basta con aprobar una medida sobre el papel si después las personas se encuentran con una carrera de obstáculos, falta de citas, falta de información, oficinas saturadas, requisitos difíciles de interpretar o ayuntamientos sin medios suficientes para acompañar esos expedientes. La moción pone el foco especialmente en los concellos pequeños y tiene razón. En la mayoría de los ayuntamientos de la provincia, la estructura administrativa es muy limitada y cualquier trámite extraordinario supone una carga enorme. Pero también es cierto que en los ayuntamientos grandes tienen otra dificultad, reciben mucha más demanda, por lo que también acaban colapsados. Voy a poner el ejemplo del Concello de Ourense porque es donde yo estoy normalmente. Concello de Ourense, por ejemplo, hemos tenido que reforzar puntualmente el registro y los servicios sociales con el personal de otras áreas, con los perjuicios que eso supone, y aún así la presión sigue siendo alta. Estamos dando citas creo que ya para noviembre. Y no lo digo como una queja, sino como un ejemplo de que el problema es muy real, incluso en administraciones con más capacidad. Por eso creemos que lo que se pide en esta moción, más medios, más flexibilidad y más información, es totalmente necesario. Además, también una cuestión de integración de derechos y de futuro para una provincia como Ourense, que necesita población, actividad económica y personas que quieran vivir y aportar aquí. Por todo ello, vamos a votar a favor de la moción. Gracias. Moitas gracias. Venega. Moi bo día, o mediodía, todas e a todos. Bueno, vaya por diante unha aclaración xa inicial, por si despois se me malinterpreta. Imos votar a favor. Bueno, entón era por aclarar isto para non levantar despois alarmas innecesarias, non? A ver, eu cando lín isto bueno, reflexionando un pouco sobre o fondo que realmente está detrás, a primeiro que se me veu á cabeza, bueno, eu tamén vou tendo unha idade, non?
por lo tanto vivín xa épocas pasadas, pero botando contas tamén dos nosos antepasados, avós ou bisavós, postos hoxe neste século XXI, no 2026, a reflexión que se me veu á cabeza foi cara onde vai este mundo, non? Estamos falando de cousas destas nunha situación de guerras mundiais, non mundiais, pero sí no mundo, non? Moitas delas que nin tan sequera sabemos, non? Non sei, en 100 anos ou en 125 anos, cando xa se sufriron outras guerras e non avanzamos nada. É dicir, estamos realmente construindo, e iso é un debe seguramente na nosa xeneración, non dos máis novos, os máis teremos que darlle a responsabilidade, terán a súa responsabilidade dentro dun ano, pero a responsabilidade de construir un mundo que realmente cada vez é máis responsabilidade toda a sociedade, non digo realmente ahora poñendo o foco en ninguén. A ver, desde logo, o nacionalismo, cando falamos de temas dos migrantes ou o pobo galego, xa dixen na comisión que no bloque non víamos migrantes, víamos personas, seres humanos. Todos somos seres humanos, independentemente da raza, color, identidade, de calquera cousa, somos persoas e somos seres humanos, non? Estamos vivindo ahora nese teórico primeiro mundo, non? Entón, temos que dar acollida a persoas que veñen de outros teóricos segundos mundos ou terceiros mundos. Pero é que, claro, os que decimos que estamos no primeiro mundo é a costa, precisamente, e esa é a reflexión que temos que facer, e é a realidade, a costa de empobrecer a esa xente que está neses terceiros ou segundos mundos. E é unha frase moi manida decir que o importante non é tanto pensar en que facemos cando chegan aquí, que sí que o é, sino intentar darlle as ferramentas necesarias para que podan desenvolver as súas vidas nos territorios que os viron nacer e nos territorios onde queiran estar. E tamén, por suposto, se deciden cambiar e vir a estes territorios, por o que sexa, pois que sexan ben acollidos, non? Bueno, despois desta reflexión, a ver, decía a posición de voto por aclarar o seguinte. Parecenos moi ben, eu entendo a parte o Partido Popular no Concello, ou digo na Deputación de Ourense, nesta Deputación hai que reconocerlle que tomou isto con rigor, con seriedade, e tratou e está facendo todo o posible para favorecer que se regularice esta situación a través da información e dos puntos que se puxeron. Moi ben. Pero claro, a ver, o Partido Popular non é independente do outro Partido Popular que no Senado, como ben decía a súa portavoz, chegou a decir, vamos a hacer todo lo posible para que este decreto non salga adelante. É dicir, o Partido Popular no Estado español é contrario a este decreto, un decreto de regularización de xente que chegou aquí por moi diversos motivos. Vale? Entón, iso tamén hai que facelo mirar. En segundo lugar, a parte no bloque de ver as persoas e non se son migrantes ou deixan de serlo, tamén dentro das persoas que chegan aquí, nós tamén vemos a todas esas persoas por igual. Non hai uns migrantes de primeira e uns migrantes de segunda. E vou explicitar nun exemplo. Chegado o seu momento, cando por a desgracia dunha guerra houbo xente de Ucrania que quixo vir aquí, claro, houbo moita xente que o foi buscar. Puxose todo a favor para que viñeran aquí e asistíronse para que puderan estar o máis dignamente posible nos nosos territorios. Pero iso contrasta co que se intentou e ou co que se fixo, xa non digo solamente por parte do Estado español, cas concertinas, sino co que se fixo por parte da Unión Europea. Por tanto, aí está a hipocresía da nosa sociedade. Coa xente que veu de Siria tamén, de outras terroríficas guerras, na que se meteron pouco menos que campos de refuxiados ou campos de concentración ou que estamos facendo cos menas en moitas partes tamén deste Estado español. Esos son reflexións que nos teñen que levar adiante. Por iso digo, aquí, moi ben, pero en outros sitios, fágano mirar. Por qué? Porque ao mesmo tempo que están dicindo isto aquí en Ourense, cousa que xa digo, imos votar a favor, en outros territorios están negociando o Partido Popular con Vox accións de goberno que establezan a prioridade nacional. É dicir, uns vámonos a favorecer si teñen, bueno, houve incluso un término que acuñaron nas súas propostas que xa non era solamente de prioridade nacional, sino prioridade por proximidade cultural. É dicir, bueno, vamos a ver, de que vamos a pasar o algodón,
a persoa migrante que veña e vamos a decidir se este é de proximidade cultural ou non. Aí, de verdad, estamos radicalmente na outra esquina. Nós non vemos nin proximidade cultural nin outra. Vemos persoas que son as que veñen aquí desplazadas dos seus territorios e que, tal e como xa expuxeron tanto o Partido Popular como o deputado non adscrito, veñen aquí a traballar, veñen aquí a favorecer incluso o desenvolvemento económico dos nosos territorios. Ben, dito eso, nada, non sei se sirve incluso para facer algunha aclaración ao respecto da moción. Non fixemos ningunha emenda especial, inda que na parte resolutiva hai algunhas cousas, como o terceiro punto, de mandar o reforzo inmediato dos servizos encargados da tramitación. Bueno, agora, isto xa non ten moito sentido no tempo no que estamos. Estamos falando de que queda un mes, non? Ao principio sí que houbo bastantes problemas, hoxe parece ser, porque nos podemos contrastar, que non é así. Hai, xa digo, na propia, iso na parte propositiva, pero na parte da inicial falan de cousas como, por exemplo, que en moitos pequenos concellos que hai carencia de traballadores sociais. Claro, é que, en realidade, por parte da Xunta de Galiza, non hai unha prioridade nos servizos sociais, se desmantelouse os servizos sociais, ou desmantelar os servizos sociais, pois claro, volvemos entón con que temos que, ou ben a través da Diputación ou a través dos concellos, facernos cargo desos servicios sociais, financiar esos servicios sociais e así, bueno, en fin, sería recurrente do que xa temos falado e que outras veces ao respecto das competencias que ten a Xunta do que debería facer nos servicios sociais. Entón, efectivamente, carecen de atención por parte da Xunta e entón, pois, eso reflexase en cousas como esta. Despois, falan tamén ao respecto da cita presencial, de que, bueno, eu, por o que teño entendido, agora xa non é preciso a cita presencial, non? Tamén comentan aquí que o certificado de vulnerabilidade poñen entre aspas o do certificado ou informe, non, é un certificado porque vai nominal, é un certificado, ten a forma de certificado, non é un informe. Entón, en fin, aí incluso por o que non sabemos, para poder aportar eso, aí, como decía antes, aquelas persoas que xa teñen traballos anteriores, complicado, porque se non teñen papeles, non van ter traballos anteriores ou teñen fillos a cargo, non teñen que facelo. A min a cifra que me deron é que en realidade este certificado veñen a precisalo aproximadamente 1 de cada 6 persoas. Vale, 1 de cada 6 persoas. Bueno, en resumidas contas, que por parte nosa, pois, totalmente favorables a que isto sexa así. Si efectivamente por 15 días ou por un mes se axuda a regularizar a situación de todas estas persoas, benvido sexa, nada máis, falaremos na segunda quenda. Moitas gracias, Partido Socialista. Bueno, ben, a verdade que hoxe o pleno dá moito. En primeiro lugar, quero falar un poquinho pois para situarnos por que chegamos aquí. Era necesario facer unha regularización porque, efectivamente, por varias cuestións, pero a primeira por cuestión humanitaria. Non pode ser que haxa persoas que, efectivamente, están vivindo no noso país que poden traballar e non o estén facendo simplemente porque non se regulariza a súa situación. De feito, moitos, todos sabemos dos casos, hai sectores como pode ser a hostelería, construcción ou outros, no que incluso traballan sin contrato. Son situacións que se dan no día a día porque a xente ten que comer e incluso tamén outra xente moitas veces está condenada a quedar en situacións de vulnerabilidade por non recoñecerselle a súa situación. A parte, tamén somos conscientes, no caso sobre todo de Galicia e máis de Ourense, en que isto supón un rejuvenecemento demográfico nun espazo que realmente camiña hacia atrás e despois tamén isto permite a moitos sectores poder coller oxígeno. Poño, por exemplo, non só no sector servicios, sino no propio sector industrial, hoxe, gracias á poboación inmigrante, se poden incluso cumprir contratos, porque a xente se está xubilando, a poboación activa tradicional de Galicia, gracias a esta xente, a verdade é que se pode avanzar. Tamén unha cousa que foi importante, non quero deixar de lado, tamén foi no momento no que o Goberno do Estado decidiu, por exemplo, no eido da carpintería metálica meter no catálogo de profesións para recoñecer, para regularizar a situación, que favoreceu que, por exemplo, a industria do metal, que é importante na provincia de Ourense, tamén pudera acadar mão de obra profesionalizada que aquí non había. Dito isto, quero tamén
primeiro, o voto a favor do Partido Socialista por varios motivos. Primeiro, porque o que se propón aquí pois, son términos xeréricos que falamos de agilizar, de mellorar, e nós neso estamos totalmente de acordo. E segundo tamén, porque isto tamén supón que o Partido Popular, Vox, a nivel Madrid, quedan sin ningún tipo de apoio, quedan illados do que pensa o resto da sociedade, e eu creo que esta moción tamén o ven a deixar patente. Se hai unha curiosidade que me gustaría dicir é que hai un pouco debatimos unha moción sobre o atasco burocrático que ten a Xunta na xestión das axudas aos gandeiros en Galicia e o Partido Popular xa estivo simplemente se propoñía que se pudera mellorar ou avanzar e aquí presentamos unha efectivamente para o mismo que propoñía nese caso o BNG e que propuxo o Partido Socialista no Parlamento Galego. E a diferencia entre vostedes nós é que nós vamos votar a favor. E vamos a votar a favor e vamos entrar nos puntos que se nos poñen se meten a votación. O primeiro é instar ao Goberno de España a revisar e flexibilizar os criterios establecidos no proceso de ruralización co obxectivo de adaptalos. É certo de que se fixe un esforzo para poñer persoal, tamén que esta flexibilización tamén chocou de forma frontal e agora falaremos con políticos a nivel nacional. A segunda é solicitar a ampliación dos prazos establecidos para a presentación de solicitudes. Ampliación dos prazos, que sí, que pode estar ben, é certo que non sei se vostedes saben de antemán que non se van cumprir, o mellor botaron as cartas, pero hai unha cousa que hai que dicir, que hai un observatorio que fai un seguimento permanente deste procedimento e que está valorando positivamente como está avanzando. E aparte nós, que tamén falamos non só con servicios municipais e servicios sociais, senón tamén con entidades colaboradoras e incluso co propio goberno e nos din de que agora mesmo houve certas problemáticas na implantación, unha medida masiva sempre o suele ter, pero dende logo que se avanzou moitísimo e que neste momento a verdade é que a situación é boa e tamén non digo por parte dos propios usuarios que se está tramitando agora mesmo con normalidade e a xente está moi contenta e tamén falar, bueno, a seguinte cuestión, bueno, a decir ahora tamén, demandar o reforzo inmediato dos servizos públicos en grado de tramitación mediante a dotación de máis persoal e recursos. Como digo, efectivamente hai un observatorio que está a facer, pero en todo caso si é certo que tamén nos parece ben que se mellore. E despois tamén, cando falan que non había ningún tipo de información, dixo a voceira do Partido Popular, aquí hai unha documentación que dende o primeiro momento estuvo a disposición de todo o mundo, de preguntas e respostas, incluso pois un informe para que a xente poda traballar, no que se aclaran todo tipo de dúbidas, no que tamén se pon a disposición, por certo, tamén a solicitude telemática que non a nomeou, que funciona 24 horas 7 días a semana, e que ademais tamén se pon a disposición un teléfono para que no caso de que un usuario ou un traballador de calquera administración poda ter algún tipo de dúbida, pois tamén poda acudir el para informarse, non? E despois tamén Despois hai unha cuestión tamén, que agora non está o señor presidente, pero dixo o señor presidente un pouco a petición do, bueno, respondendo ao BNG, que podían ir, teñan 25 diputados na Xunta de Galicia para exixirlle no Parlamento, perdón, para exixirlle que esa moción que presentaron aquí a podían presentar ali. Certamente é que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista levamos facendo un seguimento do que falábamos antes de que se cumpriran os prazos das axudas dos incendios, pero tamén é certo que neste caso vostedes tamén poderían exixirlle ao Partido Popular estatal pois que tamén pois que se puxera as pilas e non torpedeara. Vamos a empezar, así vou non facer moi rápido, Vamos a empezar ca sorte de que o Supremo, fíxense ben, o Supremo acaba de rechazar a denuncia que puxo o Partido Popular para votar abaixo este procedimento que hoxe todos estamos de acordo de que é positivo, pero que acaba de votar abaixo e que podía haberse parado, ao millor, que presentou a Comunidade de Madrid. E despois nos vamos
quero dicir isto porque entre todos os que gobernamos na administración local, todos, incluídos vostedes, intentamos que nos nosos povos haxa unha convivencia e haxa unha tolerancia. Eu creo que a integración está sendo moi boa en Galicia e realmente pois ese clima non se debe perder. Pero fíxense o que se di en Madrid. Di Feijóo advierte que los extranjeros que abusen de mujeres ou roben serán regularizados, cousa que é un bulo. Como di un parente meu, isto é unha fake news. E por iso lle chama fake jo. Entón, di a seguinte: Feijóo advierte a Sánchez que con la regularización de máis de 1 millón de inmigrantes exporta el problema migratorio a toda a UE. Fíxense que isto é da páxina do Partido Popular, non é de ningún panfleto. Fíxense, están dicindo, e aparte estaba solicitando aos socios que Europa bloqueara a regularización da que estamos a falar agora mesmo. Bueno, este non me vou meter. Despois está o señor Tellao, que das mellores cousas que fixo últimamente foi vivir comer o pulpo a Carballiño, que lle agradecemos. E di: Miguel Tellado, secretario general del PP, informa que su partido va a presentar mociones en los ayuntamientos de todo el país para exigir que se paralice la regularización de migrantes. Yo xa aquí vostedes traen a moción para agilizala. E despois, xa non vou entrar en Vox, porque mal compañero de viaxe, pero vemos a propaganda que teñen mismo na súa páxina, di: ni uno más. Firma si no quieres una invasión inmigratoria. E continúa: si no quieres más inmigración descontrolada, firma. Si estás en contra, aparece unha foto de todas sus políticas que atentan contra tu seguridad, firma. E esta é realmente un delito de odio. Si quieres que tu barrio siga siendo tu barrio de la infancia, firma ahora. E rematan: tienen unha agenda de sustitución demográfica. Fixadevos que isto é algo xenófobo, non? Quero dicir con isto que sí é certo de que, principalmente aquí todos estamos recoñecendo de que isto é necesario, porque Patricia, que está agora mesmo de vocera do Partido Popular, recoñece que tanto nos servicios sociais como en calquera empresa, mesmo na industria ou mesmo na médicos, hoxe gracias aos inmigrantes estamos a ter unha oportunidade de que se presten servicios incluso a nivel económico que se poda sustentar. Pero non se pode permitir que se digan estas cousas. Entón, eu creo que na nosa labor tamén está, aparte de que aprobemos isto, que nos parece ben, e non xa digo que vamos a votar a favor, pero tamén digo que tamén sería necesario invitar aos nosos compañeros e compañeiras cando se pasan de frenada. E eu creo que vai pasar cando manden as mocións aos alcaldes do Partido Popular de Ourense para que voten nos seus municipios, exixir paralizar este procedimento de regularización. Non ten sentido, non? Entón, esta reflexión quería poñer encima da mesa. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. Ben, esta era unha moción moi sinxela, pedíamos unha ampliación de tempo, e vos estades mezclando cousas, basicamente porque ca moción dos incendios nadie se vai quedar fora. Toda a xente que cumpla requisito vai a recibir. E nós astémonos, é dicir, non votamos en contra, astémonos, pero astémonos porque había datos actualizados e, por tanto, podemos dicir que dende que os datos do Benegaran de marzo ata ahora houve un avance. Pero nós non votamos en contra e o noso voto de abstención, neste caso, non perjudica a ninguén. Pero que en este caso, ainda que agradezco que todos voten a favor, que non se amplíe un plazo, sí que pode significar que a xente quede fora do trámite de regularización, que é algo moi diferente. E cando digo que isto é necesario é porque as entidades coas que estamos traballando en línea coordinadamente, e son varias, así non lo piden. É dicir, agradeceron moitísima esta moción. Entón, por outro lado, ustedes falan do Partido Popular, xa sabía o que iban a decir. O Partido Popular o que decía basicamente era o tema dos antecedentes penais. Porque os antecedentes penais non van a chegar todos, esa é unha realidade. De todas maneiras, non vamos a que paguen xustos por pecadores. Non van a chegar todos e os que non cheguen con unha declaración responsable vai a valer. Con eso quero dicir que nós queremos que a xente se regularice. Pero o Partido Popular o que poñía o foco sobre todo era no tema dos antecedentes penais. Porque en algún caso non van chegar porque están sendo solicitados dende hai tempo e non van chegar.
e se chegan incluso, se pediron con antelación e chegan, teñen unha validez, igual chegan agora e non lles vale. É dicir, o sistema igual tampouco é tan adecuado, pero bueno, non imos entrar en eso, pero eu digo a ustedes unha cousa. Por lo menos no noso caso, na provincia de Ourense, a maioría das persoas que están solicitando a regularización son venezolanos. Un pobo que pasou penurias, que antes o Benega decía que nós provocáramos certa pobreza en certos países, en Venezuela concretamente, que además eu podo falar porque eu nacín ali, que provocou as penurias foron os propios gobernantes de Venezuela. Son os propios gobernantes de Venezuela. Pero que ademais, ainda por riba, en algún caso, pois tiveron a colaboración de algún socialista deste país. Coidado, tiveron a colaboración e isto está sendo investigado. Por un lado, vamos a legalizar, somos moi bueniños, que todo o mundo veña, pero por outro lado, esa xente tuvo que sair do seu país pasando fame, penuria, deixando negocios e vindo aquí moitas veces a mendigar, e iso toca as raíces moito, e outro roubando. E digo bastante claro, porque iso a min si me doi. E ustedes non escoitan porque non lle interesa. Non escoitan porque non lle interesa, pero a realidade é que o seu partido é cómplice. Non lle acorda unha señora que veu, ahora é presidenta, que veu a facer un trasvase de cartos e ouro, non sei cantas cousas. Ahora veñen os señores estes de Venezuela, viñen aquí a beneficiarse do beneplácito deste goberno que temos a nivel estatal e outros morrendo de fame. Outros morrendo de fame. Veñen ahora aquí mendigar. E agora veñen dicindo que o Partido Popular está falando de que non quera a regularización. O que non quería era que neste caso se filtrara xente sin control neste caso dos antecedentes penais. Pero ustedes teñen moito que calar. Moitísimo que calar. Porque están ahora mesmo investigándose a unha persoa que foi presidente deste país precisamente por, entre outras cousas, aproveitarse da xente de Venezuela. E esa é a realidade. Vaiten votándonos a nos cousas, pero ustedes non piden eleccións anticipadas, ustedes non rompen o pacto ou o acordo que teñen con eles. Aquí que rouben o que queiran, que total non pasa nada. E esa é a realidade. Que moita xente ahora mesmo está nesta situación de regularización precisamente porque algúns se aproveitaron e roubaron o que quixeron e se aproveitaron de outros países. De momento nada máis e gracias. Gracias. Vamos alá. Penso que deberíamos ter un debate bastante máis sosegado en relación a esta materia, pero bueno, derivou neste asunto, derivou así. Dito eso, creo que isto que ocurriu agora neste plenario transmite unha sensación de retroceso no que atinxe a solidaridade. Temos que ter conciencia todos e todas de que a solidaridade non está no mercado, non cotiza alza no mercado, cotiza baixa. Todos e todas debemos estar aquí, como estamos apoiando, neste caso, precisamente, a regularización dos inmigrantes e a ampliar o plazo para voltear esta situación, para darlle a volta. Creo que o que cotiza alza, basicamente, a deshumanización, o individualismo e o egoísmo. Isto se traduce en xenofobia e incluso en violencia, en agresión contra estas persoas que conviven con nós. Por lo tanto, creo que todos e todas debemos traballar nesta liña para evitar precisamente que iso ocurra e que iso prospere máis que nada nas xeracións máis mozas. Esta moción é de consenso, é benvida, creo que debemos todos e todas traballar nesta liña, que é o que dicía antes, é o que quero trasladar. E aquí estamos 25 diputados e deputadas que somos o mellor referente na nosa provincia, precisamente polo posto institucional que ostentamos e debemos traballar precisamente en favor desa acollida a estas persoas. Acaba de sair hoxe unha noticia que acabo de ver que debe convidar a reflexión de todos e todas nós tamén. A autoridade fiscal calculou que a regularización aportará este ano, só este ano, 1.000 millóns de euros en cotizacións. Traducido, quere dicir tamén que cando alguén fala de que a sanidade quedaría desbordada, que non se podría soster o estado de bienestar, é similar, e refirme basicamente a Vox, pois evidentemente quedan desautorizados desde o momento en que este ano, só este ano, son 1.000 millóns de euros máis de ingresos en cotizacións. A sucesivos, evidentemente, cando estas persoas prosperen, teñan traballos máis acaídos, acorde incluso a súa titulación e os seus coñecementos, seguramente que esas cotizacións serían aínda máis e aportarían moitísimo máis a nosa sociedade, a nosa convivencia e, por suposto, ao noso benestar. Moitas grazas. Moitas gracias. Dio? No. Benega.
Sí, algunha aclaración. Señora portavoz do Partido Popular decía que neste caso que se iba a quedar xente fora e inda que tarde a Xunta na resolución dos expedientes das indemnizacións polos lumes non se vai quedar xente fora. Xa se quedou. É que xa se quedou. Xente que non cobrou, que perdeu a súa oportunidade, xa non vai a volver a poñer máis explotación. Cobrará a indemnización, pero non vai seguir sendo labrego nin gandeiro. Iso xa pasou. E, entre outras cousas, é por a tardanza, precisamente, no cobro das axudas. Despois, a ver, con respecto ás reflexións que eu facía antes e que acabaron, bueno, despois secundadas tamén por o Partido Socialista e especialmente por vostede, a ver, con respecto ao tema da criminalización da migración, ese é o caldo de cultivo, ese é o caldo de cultivo para que despois aquí, na nosa sociedade, decir que os que veñen son os que traen detrás de sí accións criminais, eso é o que acaba provocando que aquí haxa odio e aumente ese odio. Porque o tema dos antecedentes penais está fora desto. Non ten nada que ver con isto. Porque precisamente unha persona que teña antecedentes penais pois xa non pode regularizar a situación. Vale? Eso xa estaba establecido no propio decreto. E pois outra puntualización. Cando me refería a débeda que temos ou o problema que temos como sociedade, especialmente os da nosa xeneración, os da miña xeneración, no mundo, non puxen calificativos, nin identifiquei, nin tan siquiera fíxese ideolóxicamente, xa dixen que todo o mundo tiñamos responsabilidades. E voulle poñer un exemplo que foi o que vostede puxo de Venezuela. Vostede fixo fincapé aquí en que o goberno venezolano fora o responsable precisamente da situación económica. Eu non o sei. E o único que lle digo é que ese mesmo goberno venezolano que hoxe está aí e que tan malo era, hoxe resulta que está gobernado por Trump. Verdad? E iso non importa. Agora xa non importa. Co cal, volvo ao principio. Efectivamente, na parte que nos corresponde, vamos a sacar esta moción adiante. Agardemos que este consenso que parece que vai haber aquí se traslade a outros territorios e que en realidade vexamos isto como unha gran oportunidade, a regularización de todas estas persoas que veñen de fora, e non como unha ameaza. Perfecto, moitas gracias. Diego. Bueno, nada, así varias cousas, vou ser rápido. Primeiro, vostede non é xueza. As afirmacións que fixo terás que facer un xuez en tal caso. Segundo, non sei por que se puxo así, porque estábamos falando dunha moción, estábamos falando de que unha moción que ten un carácter estatal e que, por lo tanto, pois as forzas estatales teñen moito que dicir. Se vostede non lle gusta o que dixen, ou se realmente se sinte identificada co que dixen, tenho que dicir aos seus compañeros, non a min. Falar desas cuestións de Venezuela, de Zapatero, todo eso, fora de agora, non me parece que aporte nada. O que sí que me parece que vostedes falen con quen pretende paralizar este expediente que vostedes poñen a palabra axilizar. Porque hoxe a xente que nos está escoitando é o que ve. Pero que nós non inventamos nada, é que simplemente hai que abrir o xornal todos os días e ver como o presidente do Partido Popular fala e fai afirmacións, como lle acabo de dicir, que me parecen gravísimas, pero que me parecen gravísimas, porque isto dá para simplemente un corte nas redes sociales, porque é unha frase. Feijóo advierte que los extranjeros que abusen de mujeres o roben serán regularizados. Isto vale para redes sociales, para que vale? Sabe para que valen as redes sociales con este tipo de frases? Para fomentar o odio. Mentras aquí, xa lle dixen que a vostedes non nos quito da ecuación, que tamén estou seguro que vostedes intentan nos seus concellos onde gobernan que sea un pobo tolerante, que haxa integración e que haxa convivencia. Agora ben, isto é para ganar votos, e estas cousas o que crean é un discurso do odio que despois acaba trasladando a que a xente vexas, porque está aí, é cega, sin ningún tipo de razón, porque só ven este tipo de frases que non se poden dicir porque son frases xenófogas. E cando tes de compañeiro a Vox, entón a cousa xa vai de mal en peor. Con xente que equipara de forma diaria e ten normalizada este tipo de comportamentos e tamén que exixe que haxa políticas contra a inmigración. Onde vamos? Mira, vou poñer un exemplo.
Vox hai uns anos, e recordo que grupos dos que están por debaixo del, acórdame que fixeran un comedor solo para españoles, porque reforzaba a identidade española, entón, claro, se son españoles son máis que eles, teño máis dereito que eles, non? Onde queda a humanidade aí? Pero claro, é un discurso que funciona. Polarizar a poboación para ganar votos con frases feitas. Todo o mundo se identifica con eso. Estou falando de política nacional, non estou falando de vostedes. O único que lle pido a vostedes é que cando teñan oportunidade veñan os seus compañeiros, como estuveron hai pouco no Carballiño, que xa digo que me alegro que veñan ao Carballiño, que coman o polvo ao Carballiño, que é o mellor do mundo, pois que lle recorden que eviten este tipo de frases, porque serán moi electorais, darán moitos votos, pero realmente, para o futuro deste país, para a convivencia deste país, o que están facendo con este discurso do odio, realmente é alterando a convivencia e creando guetos e, sobre todo, situacións que agravan que vemos porque son migrantes. Pois, dicir algo que todo o mundo vemos todos os días. Por lo tanto, nós estamos a mellorar. Recebemos o do Goberno do Estado e a valentía en traer esta medida en reforzar tamén no seu momento xa se reforzou con 450 oficinas habilitadas, máis de 150 entidades colaboradoras, solo de inicio isto. É a Plataforma Única de Gestión Mercurio, pero aparte tamén, como dicía, hai un observatorio e se foron introducindo diversas melloras que foron axilizando o proceso e que, como digo, hoxe falando con usuarios que están tramitando isto, a verdade é que veno moito mellor, que xa prácticamente non hai ningún tipo de incidencia e se está traballando con normalidade. E isto é o que nos importa a nós. Que se poda mellorar, que se poda tal, perfecto. Agora, vostedes traen unha moción que fala de axilizar, mentre noutros sitios presentan unha denuncia para paralizar un proceso e despois tamén din as frases que din das que unha persona é rehén, porque están publicadas. Por lo tanto, xa digo que a política nacional é a política nacional, pero é a que marca e decidiu esta norma. Por lo tanto, a nosa posición queda clara e vostedes deixan a súa. Nada máis e moitas gracias. Sí, turno de peche. Sabe por que a vostede lle dicen que a situación mellorou? Gracias á coordinación desta Diputación. Precisamente por poder poñer todos en línea, traballando en línea, colaborando, poñendo a disposición persoal. Entonces, por eso mellorou. E os traballadores sociais terían moita información, como di vostede, un panfleto, pero resulta que se tuveron que enterar nunha charla que houve no Marques Valcárcel. Senón non sabían moi ben como era o procedimento. Bueno, con respecto ao que dice Puga, eu non dixen nada de criminalizar. Eu, de feito, eu son que pensa que persoas boas e malas ainas con independencia da nacionalidade. Eso que quede por diante. E con respecto ao que fala de Trump, digamos que está sostendo Venezuela dende xaneiro. Ata ahora, eu nacín en Venezuela, nacín no 84, meus pais viñeron no 91, e eu tamén con eles, e Venezuela dende finais do 80 foi un nido de ladróns, así de claro, pero os gobernantes. Eu vou falar dos últimos anos, pero non lle bota culpa a Trump da situación de Venezuela, porque isto xa vende antes. Pero o que quero dicirlle ao señor Diego é que a mí me chama a atención, porque eu nunca non nombrei a Zapatero por ningún lado, pero usted, no momento que eu digo, relaciono Venezuela con alguén que se está aproveitando e que está sendo investigado, rapidamente asociaciono con Zapatero, dixo usted, porque eu non o nombrei para nada. Entón, ao final, é porque saben que é así. E eu non son xuíza, pero, dende logo, están investigando, están entrando en Ferraz, bueno, é que, ao final, é que a realidade é que están entrando constantemente nas súas sedes, foron á súa casa, é dicir, por favor, é dicir, é que, vamos, é que non neguen a evidencia e que Venezuela e que se aproveitaron de Venezuela, vamos, dende logo, non sei se as xoias viñan de Venezuela ou onde viñan de algún lado, pero a verdad que me sorprende. Me gustaría, en fin, bueno, non sei de onde viñeron, digo que non sei, pero de algún lado viñeron, a verdad. Eu a verdade é que quedo bastante alucinada. Vostedes dicen que os nosos socios, e logo ustedes, que son herdeiros ou polo menos simpatizantes de xente que asesinaba, incluídos os seus. Eses socios valen, os nosos non.
é que sempre estamos igual. Os socios, a ustedes valelle todo, os demais non nos pode valer nada. En fin, eu dou as gracias por votar isto que si é necesario e isto axiliza ou mellora, se sale adiante, lóxicamente, no goberno, porque aquí está claro que vai a salir, para que teñan maior plazo para poder facer e tramitar e que ninguén se queda atrás e non mezclen o das axudas de incendios, porque nas axudas de incendios a orde incluso decía que a xente podía pedir o anticipo. E moita xente non o pediu. En cambio, as forestales sí que o pediron e cobraron o anticipo. Pero nós non puxemos ningún pau porque nós abstivémonos, que cousa moi diferente a votar en contra. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Bueno, pois só un par de precisións para terminar. Primeiro, eu creo que o importante é que aquí, neste caso, sobre unha cuestión de carácter xeral, construímos ou tomamos uns acordos concretos que benefician, por lo menos, a provincia de Ourense, a capital, pero creo que a provincia, porque evidentemente calquera o podería facer aquí na Diputación, esa axilización da regulación, e creo que eso é o paso a dar, e creo que eso é o exemplo. Despois do resto, efectivamente, en cuestión de política xeral, pois temos seguramente todos moito que decir, non? Por exemplo, cando o señor Puga fala de bos e malos, de migrantes bos e malos, non, nos creo que se falamos de legales e ilegales, non de bos e malos. Evidentemente, eu non creo que haxa inmigrantes bos e malos en favor do color da pel, orientación sexual, ni nada deso, non? Se fala simplemente dos que son legales ou son ilegales, dos que pertenecen, dos que teñen antecedentes ou non teñen, dos que veñen ao mellor con unha folla delictiva importante e se lle dá carta blanca. Cando tamén falan dos discursos de odio, mire, eu para empezar eu estou moi contento de vivir en Galicia, donde vos non ten representación. Entonces estou moi contento de vivir en Galicia porque probablemente é porque haxa un partido popular forte que chega a todos os lugares e non necesita de vos. Pero non necesita de vos porque aquí temos sentidiño. E non nos gustan os extremos, porque tampouco temos Podemos aquí, nin outros extremos. Vale, non nos temos. Entonces eu creo que é unha cuestión de sociedade, por a dereita e por a izquierda. Vale, unha cuestión de sociedade que somos bastante centrados e creo que con bastante sentidiño, porque cando falaba efectivamente de discursos de odio, de tal, eu tamén vin a señora Ione Belarra decir que había que facer unha sustitución social, sustituir españoles por inmigrantes. Ou non o dixo? Non, pois é moi fácil. Poñan ustedes que estaba reciente, que había que facer esa sustitución social. Que aquí es que falaban de españolizar, de recuperar o españolismo, que había que eliminalos e sustituílos por inmigrantes, supoño que afíns ideolóxicamente. Eso está aí, é unha intervención pública e avalada por todo o mundo, o sea, é obxectiva. Entón, a mí tampouco me gustou eso. Igual que non me gusta cando se di que unha persoa que ven aquí a traballar que haya que criminalizar, por suposto que non, eu tamén son fillo de emigrantes. Como todos, casi todos. Vale, entón sabemos o que hai. Sabemos o que hai na emigración. E entonces o que non emigrou foi fillo de inmigrantes, ou neto, ou aquí todo o mundo tuvemos, e desde logo veciños, a mazo. Entonces, creo que leccións en materia de acollimento, poucas, pero eu creo que aquí nas cuestións, neste tema, eu creo que tamén hai discursos de vos que eu non me sinto identificado para nada. E en Galicia me alegra moitísimo cando eu cando vou ao partido a nivel estatal, a mí me siguen preguntando cal é o secreto de Galicia para non haber vos. Como? Ah, bueno, pero ao lado pasar para Zornalo que arreglen onde teñan que arreglar. Non, como manda aquí? Non se preocupe que aquí temos sentidiño. Vale, por lo tanto, pois ese era un poquinho o que tiñamos que decir. O importante é que aquí votamos unha cousa concreta que creo que beneficia a todo o mundo e vamos para diante, que xa son horas total, estamos de acordo, vamos a votar. Veña. A favor. Vale, moitas gracias a todos. Bueno, vamos ca última das mocións, despois hai unha cuestión de... Pero a moción de Grupo Socialista en defensa dos hospitales comarcais e da sanidade pública no rural da provincia de Ourense. Eva Gamote. Bo día a todos e a todas, grazas, presidente. Bueno, con esta moción pois vamos a intentar centrarnos, vamos deixar os debates de altas instancias para outro sitio. Creo que nos temos que centrar nos problemas que realmente lles afectan aos veciños e as veciñas da provincia de Ourense, que creo que ten que ser o sentido desta deputación, non? Ademais de poder debatir outras cuestións, evidentemente, e que cada un faga o que considere. Pero
Nos, esta moción, en defensa dos hospitais comarcais e da sanidade pública no rural da provincia de Ourense, dicindo e sabendo que perfectamente que esta competencia é unha competencia directamente da Xunta de Galicia, do Sergas, pero, esta institución o que entendemos é que non pode mirar para outro lado, cando estamos a falar dun servicio esencial para a nosa provincia. Traemos a moción importante que é un tema que creo que nos abrangue a todos e a todas, por igual. Entón, o que temos que falar é desa tranquilidade da nosa xente, falamos do dereito a vivir no rural, sen sentir que cada día temos menos servicios, e estes probanse. Entendemos que o que está a pasar, por exemplo, nos hospitais comarcais, en este caso no Verín, por non un fellado que tamén estivo sufrindo outros hospitais comarcais, como pode ser o Hospital de Valdeorras. O preocupante é que, como sucede de golpe, non hai un anuncio oficial que nos servir, nin imos sospechar, pero pouco a pouco vemos que estamos perdendo servicios tan importantes para os nosos veciños, e obriga a se tiña que desprazar para reducir esa acción. Cada vez vemos que ten menos capacidade para poder asistir aos nosos hospitais dependendo de que consultas os servicios. Son consciente, e este grupo é consciente, de que non podemos ter todos os servicios que quixéramos nun hospital comarcal. Somos conscientes de que as cousas a veces non son como un quere, pero sí que entendemos que hai servicios que son fundamentais para as nosas comarcas, como pode ser o servicio doado, que agora anuncian que o van a instaurar antes de que finalice o verán, para un servicio que no ano 2020 en este, e que agora, que casualidade xustamente anuncia que vai a poñer cousa que queramos, porque é un servicio moi para coma. Vimos no tema da atención, pois que ao final a xente con enfermedades crónicas que estaba a utilizar ese servicio, pois se nos traslada a Ourense, tendo que despois dos concertos de unha hora. Tamén hai outros listas de espera moi grandes, dependendo de que servicio. Non digo que en todos sexan así, pero en moitos sí. En oftalmoloxía hai xente que leva dende o ano 2023 en ser citada, ou tamén outras consultas que levan 4 meses e hai revisións que incluso superan o ano. O tema do cardiólogo, ustedes falan de que están cobertos todos os servicios no catálogo de servicios que ten o Hospital de Verín, así non lo dicen a bombo e platillo, pero só hai que ver que o Hospital de Verín contaba con cardiólogo, e agora mesmo, dende o ano, desde decembro de 2024, xa non está o cardiólogo e temos que desplazarnos a Ourense para calquera consulta ou cita. Entón, ali sigue habendo un cartel que pon cardioloxía. Entón, se non está nun catálogo de servicios, que teñamos un cartel posto ali nunha porta e estivo ali un cardiólogo durante moito tempo, entendemos que iso é unha retirada dese servicio cara a Ourense. Isto non llo dice o Partido Socialista, que se nos ataca, de populismo, de facer campañas electorales e esas cousas todas. Isto dícello os profesionais da sanidade, os profesionais dos hospitais, dícello a veciñanza, os veciños e as veciñas. Son eles os que nos trasladan. En este caso, eu pertencendo á comarca de Monterrey, eles mesmos me dicen e me instan a que teñemos que intentar darlle voz a un problema. Entón, non se sintan atacados, non se sintan como unha confrontación, non. Simplemente estamos a trasladar algo que entendemos que está a suceder na nosa comarca ou na comarca, por exemplo, tamén de Valdeorras ou aquí en Ourense, obviamente dito, non? Entonces tamén estamos falando que incluso os propios responsables médicos de urxencias, os profesionais son os que están alertando dunha situación límite, dunha sobrecarga insostible, chegaron incluso a advertir que hai hospitais funcionado con cadros médicos moi por debaixo do necesario, e incluso nese
dese comunicado garantan a grave e dramática situación que está a pasar aquí no Chúo, que funciona incluso con 40% menos dos facultativos necesarios. Se algún lles tocou ir a urxencias, pois xa ustedes mesmos o puderon comprobar, e todos temos algún familiar ou incluso que nos houbera tocado. Entón estamos falando, como sempre, dun problema estrutural, dun problema que ao final ten estas consecuencias, non? E o que non podemos é permitir que os hospitais comarcais se vayan convertendo pouco a pouco en simples centros de derivación. Nos o que queremos, añadimos tamén outra, terán todos, outra emenda, a emenda que nos añadimos ás propostas que había, que era tamén falar do tema da atención primaria, porque hai centros de saúde con esperas de ata 12 días. O centro de saúde de Verín ten, incluso ayer, vendo como unha persoa, hasta 20 días non lle daban cita co seu médico de cabeceira. E sabemos que isto, ao final, agora vai haber xubilacións, entonces o que denunciamos é unha falta de planificación, pero non o denunciamos nós, denunciano os médicos de atención primaria, que son os profesionales, como digo sempre, que é a quen temos que escoitar, e se eles están a decir que non funciona, pois escoítenos. De verdad que lles digo que os teñen que escoitar. E, entendemos que isto non é alertar a poboación, non. Ojalá nin alarmar. O que queremos incluso é que estamos a denunciar un problema que é real, que fale vostede con quen fale, ou eles mesmos, ou teñen familiares ou coñecidos, hai unhas listas de espera moi grandes, sobre todo nas revisións. As primeiras citas incluso, como é, por exemplo, en rehabilitación, está a 5 meses, 4 meses ou 5 meses, poden achegar. E as revisións incluso, pois, eso xa se demanda. Creo que non se cuidan os profesionais como se debería, creo que se fai unha sobrecarga enorme, e ese creo que é un dos motivos de que, por exemplo, no Hospital de Verín moitos profesionais non se queden. Hai que escoitar, como lle digo, hai que intentar mellorar o que temos, e evidentemente creo que os hospitais comarcais son fundamentais como eixo para vivir no rural dunha maneira digna e ter eses servicios de calidade que creo que todos e todas merecemos. Ata aquí a primeira intervención. Gracias, moitas gracias. Vamos cos grupos. Non ha escrito. Pois ben, onte saía unha noticia, un titular máis ben na prensa desta provincia que di máis de un tercio de los médicos de la provincia estará jubilado en 2035. Para 2035 quedan exactamente 9 anos, nin máis nin menos. Creo que ese sí que é un problema grave desta provincia, probablemente da sanidade a nivel Galicia. Saco a colación este titular para proseguir despois máis adiante ca miña argumentación. Pois, visto isto, a situación sanitaria da provincia de Ourense requiere unha análise seria, máis alá de condicionantes electoralistas. Unha análise equilibrada e baseada en datos reais, porque nin o relato catastrofista explica toda a realidade, nin tampouco unha visión triunfalista permite comprender os problemas existentes. Ourense presenta características demográficas que todos e todas coñecemos, e, por suposto, tamén características territoriais moi singulares. Poboación das máis envellecidas de España, moita dispersión territorial, numerosos núcleos rurais e importantes dificultades de mobilidade. Iso convirte a sanidade pública nun reto especialmente complexo, non fácil de resolver. A provincia estructúrase, como todos e todas sabemos, alrededor da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras, con 3 hospitais públicos esenciais. O da cidade de Ourense e o de Verín, que se menciona aquí nesta moción, pero que despois todo ese relato se amplía a todo o ámbito sanitario, é o de Valdeorras. Estes dos últimos non son un elemento secundario, suscribo plenamente, senón unha peza esencial para garantir a igualdade territorial nun territorio con grandes distancias e cunha poboación avellentada. A proximidade dos servizos resulta enormemente determinante. Para pechar servizos ou reducir capacidade asistencial ten un impacto moito maior que noutras provincias de carácter urbano. A existencia dun hospital comarcal, como ben decía a señora Pérez, significa evitar desplazamentos continuos, facilitar o seguimento dos pacientes e manter a cohesión territorial. Ao mesmo tempo, tamén é necesario recoñecer que os hospitais comarcais levan anos afrontando un problema estrutural común a moitas áreas sanitarias, enorme dificultade para manter e captar especialistas médicos. Por eso, esta noticia non é un
exclusivamente ourensán nin galego, afecta a unha grande parte do sistema sanitario estatal, especialmente en zonas como a nosa, que son zonas periféricas e rurais. Especialidades como a que se menciona aquí, que é a de cardioloxía, pediatría, anestesia ou medicina interna, sofren déficits de profesionais e a cobertura das prazas vacantes convértese nun problema recurrente. É o mantemento desas prazas. No caso do Hospital Comarcal de Verín, unha das críticas máis reiteradas relacionada coa cobertura insuficiente de algunhas especialidades, incluindo a de cardioloxía. E isto engádese denuncias sobre unha excesiva dependencia de contratacións temporais e certa sensación de precariedade organizativa. Estas cuestións alimentan a percepción veciñal dunha perda progresiva de capacidade asistencial. E, por outra banda, o debate sobre a derivación de pacientes á sanidade privada xera unha controversia política constante, como en distinguir entre dúas realidades. A derivación concertada leva décadas formando parte do sistema sanitario español e utilízase para aliviar listas de espera ou realizar procedementos concretos. E o problema aparece cando a cidadanía percibe que estas derivacións non son complementarias, senón sustitutivas da capacidade pública, da sanidade pública. Esa percepción provoca preocupación porque pode interpretarse como un debilitamento progresivo da sanidade pública. Tamén é importante introducir outro elemento obxectivo. Nos últimos anos, reducironse, é certo que se reduciron normalmente os tempos medios de espera na área sanitaria de Ourense. Falo desa área. Verín e Valdeorras. Incrementouse a actividade cirúrxica nos hospitais públicos da provincia. Os datos oficiais do Sergas indican melloras en consultas e intervencións durante o 25. Isto amosa que existen avances medibles, supostamente medibles, aínda que as melloras xerais non eliminan os problemas específicos que continúan sufrindo determinados servizos ou centros concretos. E no caso de Valdeorras, menciono tamén a Valdeorras, aparecen desequilibrios. Algúns datos sinalan que determinadas consultas especializadas presentan tempos de espera superiores á media da área sanitaria, evidencia unha realidade importante, que as medidas xerais ás veces agochan diferencias entre hospitais e especialidades. En definitiva, a situación sanitaria de Ourense non pode ser resumida nunha afirmación simple de colapso, nin tampouco nun discurso de normalidade. A realidade é máis complexa, hai pequenas melloras obxectivas en actividade asistencial e listas de espera, pero existen problemas estruturais derivados do envellecemento. Vaya terminando, se fai favor. Un minutiño máis. Do envellecemento da expresión territorial, da falla de especialistas e da necesidade de reforzar a estabilidade profesional. O debate certeiro estaría en centrarse, non debería centrarse na confrontación política, senón en determinar como garantir que vivir en Verín, que vivir en Verín, Valdeorras ou calquera comarca do rural implica ter menos oportunidades de acceso a unha atención sanitaria de calidade. E quero lembrar unha cousa, quero facer unha pregunta á señora Pergamote, porque ela falaba do servicio de cardioloxía de Verín, é certo, pero quero lembrarlle que ata hai algún tempo o servicio de cardioloxía en Verín sí que estaba coberto, pero cunha persona que se doctor que se chamaba Merelles, que se xubilou e que acudía un día e medio á semana e durante ese día e medio atendía os 7-10 persoas que acudían a ese servizo. Entón, cal é a pretensión? É importante coñecer esa pretensión. É unha pregunta. Un servizo continuado de unha semana, o sea, de atención os 5 días da semana, ou de atender o servizo como estaba ata o momento que en aquel momento era suficiente? Moitas grazas. Venga. Procurémonos ceñir todos. Eu xa que non son flexibles cos tempos e non corta a nadie, pero bueno, intentemos xa ceñirnos todos un poquinho ao tempo, todos, A ver, perdón. Muchas gracias, señor presidente. Con respecto a la frase que usted antes dijo sobre Ione Belarra, yo se la escuché a Irene Montero, lo digo por si es una puntualización. Iba a decir, son todos... Bueno, yo me pierdo mucho con los datos, entonces tengo ciertos datos escritos y sacados de ciertos sitios y hoy, como se puso de moda un dato que me llamó la atención, lo miré en la inteligencia artificial. Y la pregunta era, ¿cuál es la provincia de España que más población ha perdido en los últimos 50 años? ¿Saben cuál es? Es la provincia de Ourense. En los últimos 50 años, algunos datos dicen 95.000, otros 100 y pico mil, pero hemos sido la provincia que más habitantes ha perdido en España. La pregunta que me hago, y no sé si se la quieren hacer ustedes, es ¿qué pasa aquí? ¿Que será que nuestra tierra es mala? ¿No tenemos agua? ¿Somos un desierto? ¿Nuestra gente es distinta a la de la costa, a la de Santiago, a la de La Coruña, a la de Vigo? No lo sé.
pero es que de toda España es la provincia que más población ha perdido. Oiga, algo de razón tenemos, algo de razón tiene el señor Fran. Aquí pasa algo, ¿por qué los jóvenes no se quieren quedar? Y esto viene a cuento de la moción. Aunque a mí me gusta divagar mucho, esto viene a cuento de la moción. Una moción para instar y exigir mejor sanidad, sí. No, yo no tengo que leerla, nuestro grupo no la lee, hay que exigir. Los que estamos aquí en la provincia de Ourense, lo que tenemos que hacer es defender la provincia de Ourense. Entonces, sí, porque para decir no ya está el Gobierno central y ya está la Xunta de Galicia. Y usted, señor presidente, que además creo, no me quiero meter donde no me llaman, pero creo que tiene familiares médicos, sabe perfectamente lo difícil que es. Oye, vente a trabajar aquí, porque trabajo tienen, pero no quieren. Y entonces nos preguntamos, ¿por qué no quieren venir? Porque yo ahí no le echo toda la culpa en ese sentido, en este sentido de que dicen, es que no encontramos profesionales en cardiología, ¿por qué no van a trabajar a Berín? Yo también tengo un familiar que acaba de terminar el MIR Cardiología y se lo he preguntado. Es que, claro, el sistema está mal desarrollado. Entonces, es verdad que a estas zonas le dan más puntos, le dan ciertas ventajas, pero ni aún así quieren venir. Nuestro sistema sanitario, cuando me digo sistema sanitario, lo acaba de decir antes el señor Valcárcel, está muy envejecido. Y además, claro, la medicina no es como otras ciencias en donde te puedes poner a descansar, porque aquí está avanzando a unas velocidades extraordinarias. ¿Qué quiero decir eso? Que la mayor parte de nosotros, cuando nos encontramos con un grave problema, ya no solamente no venimos a este hospital, el de Ourense, que por cierto, hay críticas buenas y malas, pero a lo mejor nos tenemos que ir, ya no solo de Galicia, a lo mejor nos tenemos que ir a otras zonas por ahí. Pero bueno, esperemos que eso no suceda. Lo que sí es cierto es que la provincia de Ourense está discriminada y hace muchos años que no se nos apoya como se debería. Eso es lo que nuestro grupo político cree. Y si luego encima los que nos tienen que defender, y yo lo siento, pero a mí no me gustaría que doña Marta o usted, señor Luis Menor, nos defiendan. ¿Por qué? Porque si ven las cosas bien y si no ven lo que nosotros estamos viendo, si no sienten lo que nosotros estamos sintiendo, apaga y vámonos. Yo quiero a gente que sepa luchar por la provincia de Ourense. Oiga, que les recuerdo que ustedes sí que saben luchar por sus pueblos. Y bienvenido sea. Tanto Pereiro de Aguiar como San Cibrao. Muy bien. Pero toda la provincia es toda la provincia. ¿No? Es así. No les gustan los datos. Pues son los datos. La suya, gracias a Dios, su pueblo, gracias a Dios, aumentó de habitantes. Los demás no. Los demás se mueren. Me parece muy bien. Usted a lo mejor es un buen alcalde allí. Pero como presidente de la Diputación no puedo decir lo mismo. Lo siento. Estamos hablando de datos matemáticos. Conclusión, nosotros sí que vamos a votar que sí. ¿Que sabemos que no es un problema de fácil solución? No, es un problema sistemático. Que hay que los médicos no quieren venir. ¿Y por qué no quieren venir? Eso es una solución compleja, pero todo problema tiene una solución. A lo mejor lo que le pasa a la Xunta de Galicia o al Gobierno, a donde sea, podemos extrapolarlo a cualquier problema, es que tienen otras prioridades, y con razón, porque la principal prioridad para un partido político es ganar votos. ¿Y dónde se ganan los votos? Allí donde está la gente. Y dentro de poco, la provincia de Ourense ya no va a tener gente. Es más, estamos a punto de perder un diputado en el Congreso. De los diputados. Es que ahora no se puede decir diputados. Congreso. Y vamos a perder un diputado, vamos a perder fuerza, si teníamos alguna. Y vamos a seguir así si no hacemos algo. Y lo siento, pero es que aún encima nos venga a decir que no somos la Cenicienta, me indigna. Bueno, tampoco quiero alargar esto, que ya estamos más cansados que nadie. Adiós. Vamos a seguir. Gracias. Venega, María. Boa tarde, de novo, bo día, xa non sei que decir, pásame igual que a Puga, que xa non sabemos se é tarde, mañá ou noite case. Bueno, vamos a ver. A sanidade merece, non sei, hasta mellor un pleno extraordinario, porque temos para dar, tomar e recoller. Vamos a centrar primeiro isto no marco correspondente, porque os problemas que ten os dous hospitales comarcales que existen en Ourense son moi similares.
En Ourense existen ahora mismo unha sola área sanitaria, que é a área sanitaria de Ourense, con 3 distritos, Ourense, Barco e Verín. E deixase o Partido Socialista as 2 zonas especiais de emerxencia, que son a Gudiña Mezquita e o Bolo a Veiga, que tamén merecen unha especial atención. Bueno, no caso do Hospital de Verín, que era o exemplo que o Partido Popular nos propuña fai uns anos como fundación, como futuro da sanidade galega, xa digo, a modo de fundación, logo Hospital Comarcal, bueno, eu personalmente, o bloque en xeral non estábamos de acordo para nada con esa fundación do Hospital de Verín, porque non nos parece acaído como en outros casos que xa se defenderon aquí, por exemplo, como o centro de Berrocás. A sanidade é pública e non hai para onde máis contar. É esa xestión pública, medios públicos e personal público. Entonces, a fundación realmente non era unha boa opción. Como empezaron estas 3 áreas sanitarias? Pois, cando chegou aquí doña Eloína Núñez, decir que era curmá de Feijóo, fixo carreira política e puxose moitas medallas e intentar ganar méritos. Bueno, pois foi cando se decidiu que estos hospitais comarcais pasaran a formar parte da área sanitaria de Ourense e seguiran existindo como distritos. Non sei se os problemas foron a partir de aí, posiblemente sí, porque, ademais, como ben decía a compañeira do Partido Socialista, non é unha queixa do BNG, non é unha queixa do Partido Socialista ou de unha persona que se lle ocurriu que había que queixarse por o funcionamento da sanidade pública e dos hospitais comarcais en particular. Si lembramos, tanto un como outro van asociados a grandes manifestacións, pediatría en Verín, e Xinzo, neumoloxía, como falamos no outro pleno en o Barco de Valdeorras, pero son os propios profesionais os que traballan nos 2 hospitais comarcais os que falan de mal ambiente. Un mal ambiente que ven dado por a falta de persoal, un mal ambiente que ven dado por a falta de material, queixanse no Barco e en Verín de que parecen o basureiro da área de Ourense porque o que lles sobra en Ourense vai para os hospitais comarcais, pese a algunha inversión, señor Rosendo, que estou vendo, pese a algunha inversión que se está a facer, que non a vamos a negar, pero que é a todas luces insuficiente. Personal, xa digo que se queixan as persoas que traballan no hospital de mal ambiente, concretamente, Verín, Ado, o persoal, sobre todo de medicina interna, queixase de que hai un total, como decirlo, sin ofender a ninguén, alboroto, para ser así, o atrapallamento, porque parece que agora hai unha presa enorme por volver a constituir o Ado, que estaba esquecido, estaba, como ben dixo a compañeira, non existía, igual que a unidade de Dor. Entonces hai ourensás de primeira e ourensás de segunda. Os de primeira somos os que temos os servicios aquí ao lado e os de segunda son os que non o ten. Non vale que os teñamos aquí e que me digan, poden vir, non hai problema. Claro que poden vir e atendelos en Ourense. Si, eso é o de menos, hombre. O problema é trasladarse. Repito, con respecto ao Ado, en Verín queixanse de que hai atrapallamento e que parece que todo hai que facelo con moita premura, agora, despois de 5, 6 anos. Tampouco é entendible. Plazas de persoal. Barco de Valdeorras. Fai uns anos, 10 anos máis ou menos, había no Barco de Valdeorras 400 traballadores, era un hospital que funcionaba ben, era un hospital que lle daba vida á comarca,
casi todos conocemos a alguén que traballaba no Hospital de Valdeorras, desde médicos, facultativos, enfermeiros e enfermeiras, persoal de cafetería, hasta tiñan un cura, hasta el clero chegou ali, agora xa non hai. Hasta había clero. Hai, bueno. Pero agora resulta que hai clero e non hai médicos. Sabemos, agora que salvan as almas, o carajo é salvar o corpo. O carajo é salvar o corpo. Bueno, no barco de Valdeorras hai 60 orzamentadas, 64 plazas básicas e 9 de xefatura. 73 plazas en orzamentadas. Según os datos do Partido Popular, estos son datos que saliron na prensa do Partido Popular, contan, o Partido Popular, eles en Valdeorras falan de 55 especialistas. O sea, están por debaixo, non sei por qué, pero nin tan siquiera as contas da Consellería e as propias do Partido Popular da zona do Barco de Valdeorras coinciden. Ben, desas 73 plazas, 9 son xefaturas, pero solamente hai cubertas 3. Entonces, pregunta, que sei que xa me vai a contestar, Rosendo, por que unha desas plazas que está sin cubrir de xefatura non se reconvirte e se pode reconvertir para un neumólogo, que é unha demanda que ten a zona de Valdeorras desde fai tempo e que se trouxo varias veces a este plenario. De feito, existía, así como dato, existía unha persona no barco de Valdeorras que estaba disposta a coller esa plaza de neumoloxía si se creara. Vivía no barco, é do barco e quérese quedar no barco. Onde acabou este señor? En Ponferrada. En Ponferrada, cando se podía quedar na súa casa, atender a ese personal simplemente con crear esa plaza. Pero no, esa plaza non a creamos. Mandámonos a vir aquí. Máis do mismo. O que lle decía antes, Ourensáns de primeira e Ourensáns de segunda. Dígalle a unha familia que ten un paciente con unha lesión que hai que curar todos os días, que se traslade. Non é xusto. Non é xusto. Ou que sea moi maior e que non teña mobilidade. Non é xusto. Só vou a rematar. Nada, simplemente por... Vale, hai unha demanda continua e persistente dunha ambulancia medicalizada no barco de Valdeorras e tamén en Verín, porque en ningún sitio hai. Por que non se lle concede unha ambulancia medicalizada cando na zona do barco de Valdeorras a cantidad de accidentes que hai é maior a media galega? Si falo da hora de ouro, seguro que sabe o que é. E esa hora de ouro é o que determina si vives ou si morres despois dun accidente. Unha ambulancia medicalizada é máis que necesaria. Por que non se lle dá ese requerimento que teñen desde fai tempo e non se consigue? Bueno, como xa me pasei, deixo para a segunda parte. Moitas grazas. Moitas gracias. A ver, vamos a ver. Perdón, Rosendo. Sí, gracias, presidente. Sí. Saludable tarde, señoras e señores. Vamos a ver, señora Gamote, eu non me sinto atacado, tranquila. Me pediu que non me sentira atacado. Non me sinto atacado, pero tamén lle digo unha cousa. Como decía, como nos informaba aquel político e politólogo e diplomático francés Talleyrand do siglo XVIII, todo lo exagerado es insignificante. Claro, aquí de exagerar a situación en que estamos vai un treito. O papel pode soportar todo, pero unha cousa é o que se escribe, o que se di, e outra cousa é a realidade. Mire, desde que teño uso de razón, elevo debatido dos hospitais comarcais xa desde o ano 2012, xa do ano 2011. E ademais tiña o Partido Socialista daquera, don Álvaro Conoce, a doña Isabel, a alcaldesa Ramirás, e hubo debates bonitos. Bueno, pero xa os hospitales comarcais do ano 2012 estaban desaparecendo e iban a desaparecer ou eran ambulatorios. Isto está nas actas. Que duros deben ser os hospitales comarcais que están con boa saúde, Pero claro, son punto de ataque. Os hospitales comarcais
lles podo asegurar que para o Servicio Galego de Saúde constituyen unha peza clave do modelo sanitario público, porque representan a garantía de cohesión, de vertebración territorial e de protección social, sobre todo para as persoas, para as persoas do medio rural. E lles podo afirmar que hoxe por hoxe o Hospital de Verín, que é o forte e o gordo desta iniciativa, pódose dicir que lonxe de dicir que está mal, está bastante ben e dos mellores momentos. Miren, deterioro estrutural dos hospitais comarcais. Dos 2 últimos anos en Valdeorras se investiu 1.633.423 euros en Valdeorras. En Verín, para ser un basureiro que, María, por favor, hombre, non digamos que un basureiro Hospital de Verín porque se mandan cousas de aquí. Si seguro sabe, dígame que cousas foron de aquí para o Hospital de Verín, para chamarlle basureiro. O que iba, Hospital de Verín, 5.413.344 euros de investimento en Verín. Bendito deterioro estrutural. Es que bendito. Es que isto anda. Mire, lonxe de lamentos e de cataclismos. Efectivamente, o servicio de hospitalización a domicilio, ADO, María, ADO non funciona solo. Ten que ter o persoal e ten que ter os medios necesarios para a súa posta en marcha. Se había problemas persoales de persoas, non por problema de persoas, sino de profesionales, claro, hai que priorizar. E non se pudo por ADO. Ahora que hai personal e hai medios, pois de forma inminente vai a funcionar xa, e o anunciou o conselleiro, o servicio de hospitalización a domicilio. O cadro de personal do Hospital Público de Verín, señora Gabote, está prácticamente ao completo. Non hai precariedade. Está con profesionais con praza fixa ou indefinida o 90%. É moi lonxe da precariedade do que fala. Porque, mire, do ano 2024 ao 25 medrou a plantilla de persoal nun 37,5% con 15 novos profesionais. E sabe por qué? Por unha lei, a lei concretamente 2022, Marta Nova debía estar no Parlamento, que fixo que se incorporaran 15 profesionales máis. Por certo, Lei 222 que permitiu cubrir prazas vacantes por concurso de méritos sin necesidade de oposición, porque así facíamos as prazas atractivas. Lei, por certo, que BNG e PSOE do Parlamento votaron en contra. Pero gracias á maioría que ten no Parlamento o Partido Popular, hai 15 novos profesionais do Hospital de Verín gracias á Lei 222, que, como digo, foron rexeitadas polo Partido Socialista e polo BNG. Falan de anestesia. Mire, o Hospital de Verín consta dun servicio de anestesia e oferta consultas de tratamento de dor. E, ademais, podelle dicir, deriva solo a unidade de referencia aqueles procedementos que son moi específicos. E a área sanitaria foi a primeira en poñer en marcha unha vía rápida de dor desde a atención primaria de xeito permanente e ante cualquier problema que poida haber. De forma que un médico de primaria pode derivar a clínica do dor a un paciente. Está perfectamente cuberta. Outra cuestión. Falan de centros privados ou da hemodiálise. Bueno, vamos a ver. Da hemodiálise, ademais, era o director do Sergas, a finales do 90, se puxo a Fundación Renal Íñigo Álvarez de Toledo para a hemodiálise, a finales do 90. En Verín púxose hai 20 anos. Quen gobernaba a Xunta de Galicia hai 20 anos, o sea, do 2006? Quen gobernaba? O bipartito. E puxeron a hemodiálise vostedes. E agora vostedes mismo dicen que está privatizada. Pois privatizarían vostedes. Cousa que non é verdad, que non está privatizada. O servicio se presta por a Fundación Renal Íñigo Álvarez de Toledo. Un veciño de Verín agarda 56 días menos que a media de España para cirurxía. E así de claro e de clavado.
e 41 días menos que a media de España para unha consulta con especialista. Vaya precariedade que temos do Hospital Comarcal de Verín, claro. Papel soporto todo. Intentan presentar como actuais en maio de 2026 datos dun informe, pero dun informe que é iso que falan vostedes da consulta do Sergas? Tedes falan aquí, Conta Xeral do Sergas. Que é iso da Conta Xeral do Sergas? Bueno, eu creo que si foi un pouco, é o Consello de Contas. Vale, pero o Consello de Contas é unha cousa e a Conta Xeral do Sergas é outra. E o Consello de Contas fiscalizou. Pero mire, hasta o fixeron mal porque poñen do ano, sí, poñen eso. Se equivocaron é outra cuestión. Pero eu tuve que pensar que estaba referindo-se ao Consello de Contas. Diego, mira así, pero eu que culpa teño, non? O Hospital de Verín, en todo caso, atópase dun dos millores momentos, como lle dixen. Do 2024 ao 2025, a plantilla de profesionais de Verín medrou un 37, como digo, 5%, con 15 novos profesionales, incorporando novos especialistas que permitiron das áreas de anestesia, cirurxía xeral, traumatoloxía, oftalmoloxía ou medicina interna. Na actualidade, xa llo dicen, o 90% das prazas de especialista atópanse cubertas con unha estabilidade total. A lista de espera xa lle dixen que son 56 días menos que a media de España para unha cirurxía e 41 días menos para unha consulta de especialidade. E comprendan que a área sanitaria de Ourense foi a primeira en poñer en marcha esa vía rápida de dor dende a atención primaria. Non me consta que moitos servicios de saúde de comunidades autónomas un médico de primaria poida derivar a este servicio a un... Vaya rematando cando podías. E solamente isto. A construción dun novo edificio en Verín para albergar o servicio de urxencias e o punto de atención continuada que se inaugurou non hai moito do hospital con un investimento de 4,9 millóns de euros e máis de 1.480 metros cuadrados que permite triplicar o espazo existencial e mellorar os circuitos internos. Eso, algo que é contrastable, se pode ver aí, non fala para nada de ningún tipo de precariedade do Hospital Comarcal de Verín. Por ora nada máis e non me deu tempo moito de sí, pero hai unha segunda oportunidade. Moitas gracias, aproveite a segunda oportunidade logo. Vamos alá. Segunda intervención. Moitas grazas. Claro, eu escoito falar, empeza con datos, con inversións, e todo benvido sexa. Evidentemente non vamos a ser nosos que digamos o contrario. Pero mire, eu digo unha cousa, se tanto gastaron, tanto invertiron, tantos profesionales, entón a xestión é desastrosa, porque seguimos con esas listas de espera. Claro que sí, só ten que falar ca xente. Usted ven aquí con datos, a 52 días máis que en toda España. Mire, a xente siga a esperar. Entón, o que nos lle queremos decir aquí é que podemos mellorar as nosas intervencións moitas veces, ou as miñas neste caso, cando as fago, sempre de que non estamos dicindo que isto sea o desastre universal. Non o estamos dicindo. Mire, usted falamos ahora aí da Conta Xeral, evidentemente, arriba, se quere ler, entendeu ben, claramente lle fala do Consello de Contas. Entón, sí que é verdad que pode haber aí un erro decir o informe da Conta Xeral do Sergas. Estamos nos referindo claramente ao Consello de Contas deses datos que temos que foron aprobados no ano 2000 en marzo do 26. Pero mire, tamén outro día, claro, usted agora empeza a falar do tema de ADO, que agora sí, agora hai unha prisa enorme. O conselleiro outro día no Parlamento hasta fixo unha mención á Diputación con esta moción e falaba, pois, bueno, dun acto electoralista. Mire, a miña pregunta é o que eu reflexiono. Entón, que o Partido Socialista traiga unha moción, denuncie un problema que temos todas e todos, porque non entende de cores, a sanidade pois non lle entende de cores, igual que os lumes, xa lle dixen noutra ocasión, pero entón agora implementar a todo correr o ADO, como lle quere chamar vostede a eso? Si levamos sin el desde o ano 2020, pois usted me dirá, entonces, como lle podemos chamar que agora, urxentemente, porque xa lle digo, isto foi cuestión dun mes, ustedes viron que a xente empeza a queixar, e nós damoslle voz ao que a xente nos di.
Nós estamos aquí precisamente para trasladarlle e facer ese debate político, estar aquí trasladando os problemas dos veciños e das veciñas, non vimos outra cousa, Entón, claro, estar empezando, que si xa os escutei aquí anteriormente por algún compañeiro, sempre están vostedes en clave electoral, que os actos que facemos son políticos, home, facer as festas que fan vostedes tamén nos concellos ca xente maior, a ver como lle chamamos eso. Entonces, ímonos por nesas, pero non quero porme nesas. Querome por en que agora mesmo, pois non temos a unidade da dor, non a temos que trasladarnos a Ourense cunha poboación tan envellecida como temos. E despois, por moito que me diga, hai xente en oftalmoloxía que dende o ano 2023 non ten unha cita, xa lle dixen, e mire, os ladrillos non lle pasan consultas, os ladrillos non lle fan os seguimientos dos pacientes, e sí, hai que mellorar as infraestructuras, sí, pero que temos un problema, e como repito, son os profesionais os que llo están a decir, e que acabanlle de facer un comunicado, os mesmos profesionais. Entón, claro, eu non sei moi ben a veces os datos que dan, datos, pero como lle digo sempre, habrá que falar pois co personal e ca xente que está a traballar e estános a decir que é o que temos. Logo, referente ás enmendas, que ustedes nos presentan unhas enmendas, pero claro, é que estas enmendas, ustedes queren convertir esta moción nunha felicitación á Xunta de Galicia. Home, se traemos un problema e salimos de aquí dicindo que hai que felicitar á Xunta de Galicia, home, pois moi coherente non sería pola nosa parte. E, repítolle, temos que mellorar o que hai, porque o que hai estános ahora mesmo quitando servicios que hai dereitos a eles, que os temos. Entón, creo que temos que centrarnos en que hai un problema, vamos entre todos intentar darlle unha solución. En este caso, vostedes, que son dos que dependen. E dixen, isto non é da Diputación, non, pero entendo que a Diputación non pode quedar ao marxe dun problema tan grande como teñen os nosos veciños e veciñas. Moitas grazas. Moitas gracias. A ver, segundo turno... Ben, fala a señora Gamote de que non fala de algo catastrófico ou nunha situación catastrófica. Bueno, pois aquí fala nesta moción sen ignorar que o deterioro ali constatado é progresivo. Fala da situación descrita sumase un deterioro progresivo en múltiples áreas. Bueno, creo que cando se fala de progresivo é eso. Pero miren, van a contar como porque evidentemente a defensa da sanidade pública é esencial. Pero, desde logo, que presentar mocións desta índole non é así. Eu creo que hai que falar nun ámbito máis xenérico. Miren, hai que valorar tamén outras cuestións. Hai quen di que o Goberno Central ten responsabilidade na falta de especialistas nos hospitais. Bueno, é parcialmente certo. É dicir, sería incorrecto afirmar que o problema dependa exclusivamente de Madrid, pero tamén sería incorrecto decir que non ten ninguna responsabilidade. Este sistema é así. O Goberno Central, a través do Ministerio de Saúde, convoca o exame MIR. O total de plazas de formación especializada. Isto ven a conferencia ante a xubilación dos especialistas e dos médicos para o ano 2035, que quedaremos con un 33% menos. E, polo tanto, fixa o número total de plazas de formación especializada acordando coas comunidades autónomas na Comisión de Recursos do Sistema Nacional de Saúde. Nos últimos anos incrementouse de forma sostida o número de plazas MIR ata cifras récord. A convocatoria de 2026 chegou a casi 10.000 prazas, un máximo histórico. Pero xurde unha cuestión importante. Aumentar prazas MIR non resolve automáticamente a falla de médicos en hospitais como Verín ou Valdeorras. Primeiro, porque o efecto é lento. Un cardiólogo, un anestesista, un traumatólogo, un oftalmólogo non se forma en meses. Dependendo da especialidade, a formación dura entre 4 e 5 anos. Eso significa que a decisión tomada hoxe polo Goberno Central pode tardar anos en notarse en Ourense. A segunda é que é certo que Galicia e o Sergas teñen competencias fundamentais. A sanidade está transferida ás comunidades autónomas, a Xunta decide a organización sanitaria, os incentivos, os contratos, a estabilidade laboral, a política de personal e onde se destinan os profesionais. O Ministerio crea máis especialistas, pero a comunidade é quen ten que conseguir atraelos e retelos. Volvemos a estar falando do que falábamos antes no proxectos industriais do talento e da retención do talento e da captación. O problema de Ourense é especialmente territorial. Os hospitais comarcais sofren unha realidade coñecida en toda España. Os destinos rurais e periféricos teñen máis dificultades. Por lo tanto, Ourense ten máis dificultades para captar a estes profesionais. Incluso aumentando as prazas, moitos médicos e médicas escollen hospitais universitarios grandes ou áreas metropolitanas. A propia profesión médica leva tempo reclamando incentivos específicos para zonas de difícil cobertura. Hai outro elemento
moi pouco comentado, que durante anos diversos colectivos profesionais advertiron de que España reduciu a formación de especialistas nun período anterior e agora estamos todos e todas pagando as consecuencias, coa xubilación unha xeneración numerosa de médicos. O aumento actual das prazas intenta corrixir ese déficit acumulado. Se isto se leva ao debate político, a conclusión máis rigurosa sería esta. O Goberno Central ten responsabilidade porque decide a capacidade global de formación do MIR. Vaya rematando. É nada xa. E durante anos a planificación foi insuficiente, pero a Xunta tamén ten responsabilidade directa na cobertura efectiva das prazas dos hospitais de Ourense, porque a creación de especialistas non garante por si só que estes profesionais acaben traballando en Verín ou en Valdeorras. Moitas grazas. Vale, moitas gracias. Bueno, seguimos co turno dos grupos. Democracia. Jesús, miren, yo he cambiado de opinión. Miren que siempre estoy discutiendo con don Rosendo y le voy a hacer caso. Creo que tiene, no sé si tiene razón o no, pero le voy a hacer caso. Yo creo que la medicina y la sanidad en la provincia de Ourense, según él, no necesita nada más. Está todo bien, lo dejamos así, ya. Claro, no pedimos nada. No, mejor no pedir nada. Lo dejamos así, no vaya a ser que se enteren y empiecen a quitarnos cosas. Por Dios, parece... No sé, yo siento tener que darle la razón a mi compañero, que no me gusta darle la razón a nadie, menos a mi compañero. Pero Fran lo dijo claramente, esta gente no se va a enfrentar a sus jefes. Igual que con la ley de aprovechamiento lúdico de las aguas termales y todas estas cosas, no se van a enfrentar. No se van a enfrentar y les van a decir, oigan, mire, podemos ir a los datos. Ya no solamente el abandono que tienen los pueblos en nuestra provincia. Miren, el Álvaro Cunqueiro se están gastando 450 millones, pero que se va a triplicar el precio. Luego en La Coruña se van a gastar 500 millones. En el de Santiago otros tantos millones. Estoy repitiendo los datos. Aquí se necesitaban 55 millones para una serie de parches porque se estaban cayendo los techos, porque se inundó cuando llovió tal. Y nos han puesto en los presupuestos 35 millones que no se van a gastar, porque ya nos han hecho esta jugarreta un montón de veces. Entonces, pues lo siento, pero si aún encima los que más nos tienen que defender, los que más tienen que luchar, porque son sus propios compañeros los que están gobernando en la Xunta de Galicia, dicen que todo esto está bien, pues apaga y vámonos. Esto no quiere decir que yo estoy muy contento de haber nacido aquí, porque también pude haber nacido en cualquier país africano y lo estaría pasando muy mal. Pero si comparamos nuestra provincia con el resto de las provincias gallegas, oye, lo siento, apaga y vámonos, señor Rosendo. Y eso que te aprecio bastante. Non o parece. Vamos, que xa é moi tarde. Bloque. Bueno, Rafa, eu non quero que me aprecies, Digo-cho en serio. Volvemos ao tema. Exagerado e insignificante, dixo Rosendo. Non sei quen é exagerado e que é o insignificante. Non sei se é exagerada a moción, insignificante o problema, se o problema é exagerado, non o sei. Non entendí moi ben eso. Sacoume un pouco de... Sí, non acabo de entender ben. Non sei se, como dice a miña compañeira, somos gente de bien. Non sei. Bueno, voulle decir, o Hospital do Barbanza usted cree que pechará algún día? O do Barbanza, Non, xa lle digo que non. Ten máis posibilidades de pechar o de aquí que o da lei. Porque para aquí nadie quere ir. Ningún profesional se quere ir para o Hospital Comarcal de Verín, para o Hospital Comarcal do Barco. E iso que Verín ten boa conexión ca ciudad. Entre outras cousas, porque personal que vai para cada un dos hospitais comarcais, ao cabo dun tempo, teñen unha comisión de servicios e se largan. Entón, eso é o que hai que evitar. Hai que ofrecerlle regalías. Xa sei que a mellor políticamente non é moi correcto, pero temos que fomentar que no rural haxa profesionales sanitarios. Entonces, as regalías ten que existir ben en tempo libre, quero dicir, en horas, en poder traballar, eu que sei, un mes en outros hospitales para que vexan outro tipo de casos, que ao final a un facultativo lle interesa. E non facer como se acaba de facer en Verín, que despois dunha auditoría se lle retiran esas regalías que tiñan. Sí, se lle van a retirar. Entonces, así non avanzamos. Non avanzamos na sanidade pública.
E fala vostede de millóns e de melloras. 5 millóns nun sitio, 1.600.000 noutro, bueno, 5 millóns. Non tocamos aínda aquí o tema de primaria. Sabe canto recortes tuvo nos 17 derradeiros anos a atención primaria? Digo yo ahora. 1.600.000 euros. Comparado con esa inversión, non é nada. Non é nada. Entón, xa dixen ao principio que nos faría falta un pleno enteiro para debatir da sanidade pública. Temos distintos puntos de vista en cuanto que a sanidade. Vostedes optan por unha sanidade privada concertada, nós optamos por unha sanidade pública. Entón, o noso voto á moción, a esta moción do Partido Socialista, é favorable, aínda que recoñecemos que queda moito, que falta moito, que se deberían de ter incluídos máis temas e non centrarse únicamente nos hospitais comarcales, sobre todo no de Verín, e temos un problema moi grave en atención primaria, moi grave. Entón, a atención primaria, xa o dixen máis veces, é o paso que debe filtrar para que as persoas, para que os doentes non cheguen á hospitalaria. Así, o mellor, funcionaba un pouco mellor. Para rematar, unha cousiña que nos últimos meses chamoume bastante a atención, o mellor porque o padezco e o sufro. A sanidade pública non debe ser rendible económicamente, témolo falado aquí de que o público non é rendible. A piscina de fisio do Hospital de Piñor, por que non funcionaba? Porque era moi caro, mantela. Dígallos que ten problemas. Entonces, volvemos. Sanidade pública, sí. Privada, o que queira que pague, pero non cos impostos públicos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Rosendo. María, xa que me fala de regalías, sabe cuál era as regalías para cubrir plazas, por exemplo, en Verín e do Barco, que sí que se cubren facilmente da Barbanza? A Lei 2/2022, de forma que, con méritos, se pasase a ter plaza do Barco e en Verín, cun concurso de méritos sin oposición. Esa é a regalía. E vostedes votaron en contra. E non o digo eu. Vale? Entón non me fale de regalías. Por que esa era auténtica regalía? Señora Gamote, hombre, eu lín a iniciativa, me parecía catastrofismo. Se non é, mellor así, que non sea catastrófico. Ben, é verdade. Mire, correr coado, non se corre coado. O que pasa que agora hai o persoal e temos os medios. Entonces, non se pode por sin personal. Ese é o que falo, que anduven algunha vez co coado. E fan unha labor imprescindible, me parece. Formación MIR, señor Valcárcel, é que isto é do Ministerio. E cantas veces se lle dixo ao Ministerio aquí, en esta mesma sala, digo eu, Plácido, que é do máis vellos aquí, dixen que o Ministerio tiña que formar profesionales. Claro que hai que pedilas, pero, hombre, pero con vídeos se pediron, señora, se pediron, e se cobriron todo. E tamén lle podo dicir que son máis os MIRES que se quedan na provincia de Ourense cos que se van. Por lo tanto, señor Cachafeiro, non é mentira iso de que isto non sea atractivo, porque se queda máis do que se van. Repito, hai un servicio de anestesia que oferta consultas de tratamento da dor e os casos máis complexos veñen a un de referencia, que non é só referencia de Ourense, sino de referencia de Galicia. Primaria, que perdeu? Mire, en primaria, nos últimos 10 anos que me acorde, subiu os presupostos, subiron a un ritmo de un 4-5%. Para máis tranquilidade, señor Gamote, do ano 26, o proxecto de reforma das instalacións da parte antiga do edificio de Verín, co traslado do Hospital de Día ás antigas urxencias e a reforma de baños e de cuartos e hospitalización, unha actuación de 1,5 millón para este ano, para 2026. A precariedade que fala vostede non é mala cousa. E non falan dunha cuestión. Mire, Galicia, e con elo Ourense, é líder en medicina preventiva. Concretamente, en vacinación contra o papiloma humano, o VPH, ampliando
ata os 25 anos a vacina, de forma que accederán 21.000 novos mozos de Galicia, entre eles Ourense. Falan vostede do Consello de Contas. Ahora xa sabe que o Consello de Contas ao que se referían. Mire, voulle ler. Un informe do Consello de Contas revela que el gobierno bipartito 2005-2009 de la Xunta aumentou un 22% la asistencia sanitaria concertada en el año 2007 con respecto al 2005. Coño, pasa, o Consello de Contas vostedes daquela non lle creían. Ahora sí, ahora dá unha de fe o Consello de Contas. Pois habrá que ter en contexto. Voulle ler da Gaceta Médica, unha revista médica a nivel nacional. Estatuto Marco. Los sindicatos endurecen el tono en plena huelga y exigen una negociación más técnica. Denuncian un vacío de poder en la cartera de servicios del ministerio que dirige Mónica García. Moito de espera depende do ministerio co Estatuto Marco. A señora ministra leva 10 meses sin atender os profesionales. E en 10 meses teño para aquí que non sei cantas miles e miles de consultas tuveron, claro. Pois é así. Non falen vostedes da atención sanitaria só das comunidades autónomas, que eu vexo, e polo que puden comprobar, e sabemos todos, hai dúas comunidades autónomas que ainda é o Ministerio quen as xestiona, Ceuta e Melilla. Ceuta e Melilla é o Ministerio. Huelga de médicos. Ceuta e Melilla claman auxilio ante a crise sanitaria por falta de médicos e carencias sanitarias. Isto fai o Ministerio en Ceuta e Melilla. Que pasa? Que aquí o malo é o Sergas? Non. Este é un conflito estructural que hai donde o Ministerio, que aínda que está as comunidades autónomas as que xestionan, que informa aos profesionales sanitarios e o Ministerio, e non está formando. En ciudades como Ceuta e Melilla, donde xestiona a sanidade do Ministerio, están dicindo que ante a crise sanitaria por falta de médicos e carencias, pois claman o CEU. Por lo tanto, señoras e señores, todo é mellorable. Sí, e son o primeiro en dicilo. Poñer catastrofismos, non. E aproveitarse de un problema sanitario que efectivamente temos que atender, pois temos que atendelo. E remato, sí, señor presidente, dende logo, o que lle dou as gracias ao Grupo Socialista, porque ve que estos plenos, os plenos da Diputación, poden tratar temas sanitarios que son exclusivamente do Parlamento de Galicia. Iso quer dicir que teñen fe do que aquí se trata en este plenario. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche. Pois para rematar, como lle digo, volven ustedes co tema do ladrillo, ladrillo non atende xente, o ladrillo non vai a minorar esas listas de espera, por moito que ustedes inciden en que non hai, si hai, ya hai un problema, hai non. E dice a veciñanza, non yo dice, repito, o Partido Socialista, e como decía a compañeira, nin o BNG, nin hai un problema que entendemos que hai que solucionalo. E mire, moitas veces sí que se hai que posicionar en contra dos que os do mismo grupo deciden cuestións. E digo yo por cuestión propia, porque nos posicionamos e defendemos pois outros casos como foi o tema do tren. E salimos a defendelo de que aquelo non era unha boa cousa e revertimos a situación. E puxémonos de frente. Entonces, recordo o tema do paridoiro de Verín. Non quería sacalo aquí, pero vou ter que sacalo. Sí, porque vostedes utilizan isto para sacar o que lle dá a gana, e os demais tamén teremos que facer o mesmo, porque entonces non xogamos na mesma liga. Entón, non vamos a recordar o que foi o paridoiro de Verín. Ímolo deixar aí, porque gracias a Deus que a mobilización cidadá e a plataforma da sanidade, que sempre reivindico as plataformas e movimentos sociais que son os que consiguen moitas veces esas cousas. E os partidos, pómonos ao lado deles, gobernen os nosos ou non, e xa o demostramos. Este grupo provincial xa o demostrou. Entón, pídolles que, por favor, vostedes fagan o mesmo e sitúense ao lado da xente, dos problemas reales da xente. E mire, o doado, evidentemente, claro, usted me fala doado, pero son casi 7 anos sin o ado. Como me pode usted decir agora que non había profesionais? En 7 anos, pois que casualidade, que se faga agora unha xuntanza da xente, non? Que foi, ao final non lo pediu a xente, esa reunión que fixemos en Verín para dar traslado, que a xente que non lo pida a nós que organicemos eso. Entonces, claro, xa lle digo que agora é moita casualidade que a raíz de un movimento social, de facer un acto, xusto o conselleiro diga que se pon o ado.
Oye, pois é unha moi boa noticia para toda a comarca, é moi necesaria. Entón, bueno, eu simplemente, e xa termino, que ahora sí que xa son eu a que me paso de tempo, entendo que ao final unha sanidade pública o que fai é que o rural se faga máis forte. Bueno, pois oxalá esta moción sirva, que como ben dixe non é unha cousa da Deputación, pero entendo que a Deputación pois ten que posicionarse a favor dos veciños e das veciñas e das nosas necesidades que as temos todos e todas. Moitas grazas. Moitas gracias. Dou un par de cuestións algunhas, por, como sempre, querido Rafa, por a ilusión personal. Usted di que son un bo alcalde e un mal presidente porque no meu concello crece a poboación e na provincia decae. Bueno, pois mire, desde que son presidente, non por min, seguramente, pero as circunstancias é que os últimos 3-4 anos a población da provincia aumentou. Así que se seguimos a este ritmo vai ter que dar razón que hasta vou a aumentar a población da provincia. E non porque tiñeu fillos, senón simplemente porque a xente veu. É un dato obxectivo. Como di o seu jefe, o seu, non sei se presidente, secretario xeral ou non sei como lle chamar, pois porque non sei non ben definir a estrutura do partido, o que é medible non é opinable. Nos últimos anos a poboación da provincia de Ourense medrou. Que tampouco creo que de crecer a actividade industrial, por tanto creo que non é tan mala esta presidencia. Logo, no debate de sempre, pois, efectivamente, non sei, saliu ao final, Verín non se pecha, o paritorio de Verín saliu ao final, porque sempre estamos en período electoral, por tanto, recortes, privatización. E como decía o compañeiro Rosendo, ben duros deben ser os centros de saúde, ben duro debe ser Verín, ben duro debe ser o Barco, porque mira que le vamos recortando, le vamos recortando, non acabamos con iles. Mira que le vamos privatizando. Levamos privatiza, e eu sigo lle dicindo o mismo, non sei onde está a privatización desta sanidade. O que pasa é que, bueno, son sempre as mesmas cuestións. Depois hai un dato que me chamou moita atención de María, que, bueno, outro día non mo aclara, non? Que planteou que no Barco de Valdeorras hai uns anos había 400, e aquí usted calculou que había ahora mesmo uns 100, ou menos de 100. Non, usted falou primeiro de 400, logo de 79, logo de non sei que, non sei canto. Me digo eu que non barixaría tanto o tema. Perdón, usted falou de 400 profesionais. Non. Entón, cantos hai agora mesmo? Que había 70 plazas orzamentadas. Sí, non, pero dixo usted que había 400 persoas traballando en Verín. Ahora mismo descoñezo o número, pero bastante máis baixo. Pero 79 plazas de médicos orzamentadas. Pero habrá, aparte de especialistas, habrá outro personal, porque non creo que houbera 400 médicos e agora 70. Sí, falamos de médicos. Claro. Entón, iso é importante, non? E despois eu tamén non me quero tamén deixar de poñer sobre a mesa pois algo que aquí parece pasar de puntillas, pero que incide moito nas listas de espera. E é a famosa folga de médicos que hai, que é imputable exclusivamente ao Ministerio. Eso está, hai miles de consultas perdidas, ahora mesmo que engordan a lista de espera, que é imputable directamente ao Ministerio. Por que esos son tan sensibles a súa ministra non recibo os médicos? Ustedes que son tan sensibles que a sanidade non se sentan. E digo eu que teño un fillo médico e que está nesa situación. Non nos reciben. Non é que non negocien, é que non nos reciben. E, por lo tanto, non me conte que ustedes non teñen unha parte, efectivamente, de razón, ou sea, de responsabilidade aí. E depois eu estou de acordo con e tamén o digo por experiencia familiar. Home, aquí, a min, eu que son funcionario, a min non me regalaron unha plaza sin oposición. E aquí, os médicos, non digo regalar, ganan unha praza sin oposición. Vale? Sin oposición, con mérito. Simplemente se van a un lugar que de aquí son plazas de difícil cobertura. Por certo, unha plaza de difícil cobertura é Taboadela. Mire que plaza de difícil cobertura é. Non, digo porque non estamos pensando en Vilariño de Conso. Estamos falando de Taboadela, é unha plaza de difícil cobertura. Mire que difícil é. E vai segundo unha Taboadela e consigue unha plaza sin unha plaza de funcionario simplemente con méritos. Entonces creo que algo ben se fixo. E con eso todo conseguimos que os MIR non se marchen de Galicia. Marchanse de Galicia? Pois claro que se marchan de Galicia, como veñen outros, pero hai que cubrir as plazas todas do MIR. E non foron algunhas, non foron das últimas, sí, de acordo, pero vayan ustedes a Cataluña, que sempre a poñemos de reserva. Teñen que dado moitísimas plazas de MIR en Medicina General en Cataluña, moitísimas plazas. Entonces non seremos nós tan malos. E iso é un dato obxectivo. Bueno, dito isto, como decía Rosendo, todo é susceptible de mellora, evidentemente, e por suposto neso traballamos, pero bueno, tamén creo que tampouco é unha catástrofe tan grande o que se plantea aquí. E por suposto que vamos a reivindicar todo o que nos corresponda, vale?
Bueno, sí, a emenda entendo, xa non votamos porque, bueno, tampouco nos sorprende que non se debata. É o normal. Sí, porque o da emenda tamén quería dicir algo. En que parte lle dá baño e masaje á Xunta? Porque eu non acabo de entender. Na emenda que lle di que sea un laudatio á Xunta, non acabo de entender, pero bueno, se mo explica igual, non é igual, total, non a van a aceptar para que vamos a debatir nada. Non a van a aceptar. Entonces, Sí que me gustaría decir que, bueno, nos atacan de que non hai diálogo antes co portavoz, lle decía, non, das emendas que lle mandaron. Estas emendas nin tan sequera recibimos, mandaron ya á prensa, eu entereime por a prensa antes de que vostedes as registraran e nos la pasaran ao grupo. Entón, como debatimos, e ya saben as prensa primeiro e de bombo e platillo. Entón, en ningún momento se nos pasou nada. En segundo lugar, entendo que hai emendas, entendo e abogo a que dialoguemos, sigo dicindo que teremos que dialogar, pero, bueno, dá má sensación de que aquí o que dicen que as súas emendas é que temos que instar a Diputación a reivindicar as actuacións pola Xunta, as construcións, o sea, decir que o están facendo todo moi ben, e a primeira, que era a única, que é verdade que esa emenda está aí, que, bueno, necesita continuar reforzando, eso xa está recollida na nosa moción, entón non agregan nada máis de mellora, simplemente por ese era o motivo de non collela. Moitas gracias. a portavoz, que non sei se ten algo a dicir sobre ese proceso de negociación. Sí, é que falamos na Xunta de Voceiros. É que eu lle dixen que sobre o tema de sanidade se podíamos chegar a un acordo e dixen que no pleno, entón automáticamente pois nos decidimos. No, dixemos que queríamos presentar enmendas. Dixo o presidente, ademais. E tú dixeches que non, que falábamos no pleno. Entonces, nos dixemos se podíamos falar algo de sanidade. E tú dixeches que falábamos no pleno. Entonces, nos, pois, directamente presentamos as enmendas, porque se non hai que negociar, bueno, nos, pois, temos que traer o debate ao pleno. No. Vale, xa creo que está máis ou menos aclarado. Falamos da de sanidade tamén. Sí, vamos a pararlas. Vamos a igual, é igual. Total, nos acepta igual. Bueno, vamos a votar. A favor? Abstención non hai ninguna. En contra? Moi ben. Aquí agora hai un asunto de urxencia que é o... Sí? É o expediente da modificación de crédito do orzamento do Consorcio Provincial que lles chegou. Vale, é unha cuestión xa meramente de un pouco de incorporación. Temos que votar a urgencia, sí. Bueno, temos que votar a urgencia para metela e incluir a modificación esta do orzamento do Consorcio Provincial de Ourense de Incendios. Vale, a urgencia, a favor. Gracias. Plácido Álvarez. Moi ben, non sei se dir bo días, boas tardes, pretarde. Saludaos todos. Ben, eu vou intentar ser o máis breve dos breves, porque sei que todas e todos mo van a agradecer. Quere votar en contra? No. Perdón, vale, pois pero perdón, eu entendía que xa tiñan, pero queren votar en contra, non hai ningún problema. Vale. Bueno, pois disculpe. Bueno, podo continuar logo, non? Ben, pois como decía que todos me van a agradecer a todas, vou intentar ser o máis breve dos breves. E este expediente aprobouse casi por unanimidade, simplemente que a abstención do representante do Grupo Socialista no pleno do consorcio fai poucos días, e agora o que procede pois, é aprobalo neste pleno. O seu importe son 466.000 euros e de créditos extraordinarios e suplementos de crédito, e según a propia memoria do presidente que obra no poder de todos vostedes, trátase fundamentalmente de dotar aquelas partidas necesarias para sufragar os gastos que vai a supor o proceso de selección dos 19 efectivos con carácter fixo nos 4 parques dos bombeiros e tamén para crear unha bolsa de emprego como mínimo de 13 traballadores para baixa, sustitución, reforzos, etc., tamén nos 4 parques. Posteriormente a este proceso, hai que dotar de equipamento e de formación aos que superen as probas selectivas e iso pois, ten uns costes, eu podo asegurar que bastante elevados,
porque, entre outras cousas, hai que contratar unha empresa externa que ten uns honorarios elevados. Por outra banda, este ente tamén ten que realizar varias tarefas que son consecuencia do anterior para adaptar as estancias existentes, dar sedes, como de almacenaxe, de vestuario, habitación, etc., dada a consecuencia, mellor dito, da ampliación. Simultaneamente, tense previsto útiles como armar, roupa de cociña, que aparece detallado as partidas do expediente ao seu poder. E por último, faise necesario unha renovación de varios equipos de traballo como son ellas, espaleiras, epis, etc. Todo isto motiva esta urgencia de aprobar este expediente, que espero que sea aprobado por todos nós, e acto seguido publicarase 15 días hábiles no Boletín Oficial da Provincia para que sea definitivo en breve plazo. Anunciollos aquí que a convocatoria destas 17 plazas fixas hai 269 inscritos e as probas iniciaránse previsiblemente no primeiro examen o vindeiro día 19 e iremos coa axilidade máxima que poidamos para dotar os 4 parques das plazas estas que lles acabo de dicir, que falta fan debido ás baixas por enfermedades e outras razóns. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos turno de intervencións. Intentarei ser breve de verdade. Pois creo que isto se deriva todo dunha negociación sindical co colectivo afectado, co cal considero que é moi positivo, sempre que se melloren as condicións técnicas, laborais e de persoal do servizo tan importante, dun servizo tan importante como este, benvido sexa. O que sí vou facer referencia ao informe negativo da interventora para volver a mencionar a regra de gasto, a estabilidade e todas estas cuestións que, insisto, teñen que tomar conciencia algún partido de que hai que eliminar dunha vez por todas. También muy brevemente, nos vamos a abstener porque aunque estemos de acuerdo en el fondo, no en la forma, y yo creo que ya se ha quedado claro más o menos al principio de este pleno nuestra postura. Gracias. Muchas gracias. Venega. Bueno, pues eu non sei se vou ser breve ou non, vai depender, porque, a ver, despois de ler isto, a cuestión, sobre todo por a explicación que nos acaba de dar Plácido, ten que vir por urxencia, votar a urxencia no pleno de hoxe. Estáme falando de que xa hai 260 persoas nunha convocatoria que xa se coñece desde fai 7 ou 8 meses e que xa ten os exames fixados para dentro duns días. A ver, hai algo de previsión, faltaría, non? Porque en todo este tempo ben podería terse dotado os cartos para facer a asistencia dos exames e ao mesmo tempo ter todo isto previsto para que non tuvera que vir con tanta urxencia. É a sensación que teño. Nós tamén nos imos abster, porque entre outras cousas sí que é preciso, claro que hai que facelo, non vamos entrampar máis as cousas. E tamén nos gustaría deixar en riba da mesa outra cuestión. Nos últimos 3 anos, as contas que nós temos votado, non sei se son así exactamente, do máis ou menos medio millón de euros de UNESPA todos os anos, eso todo non se ten investido. Aquí só van unha parte de 200 e pico, non? Me parece que do que se gasta de UNESPA, que ten que ser dedicado única e exclusivamente a ese material. E o resto todo, porque hai unha diferencia, un déficit aí moi importante. En algún momento tamén teremos que ter previsión sobre en que se vai gastar todo eso, porque efectivamente os propios bombeiros están dicindo que teñen material desfasado e que necesitan máis material. E se hai ese remanente de UNESPA... Bos días, presidente. Bos días a todos, moitas gracias. Vamos a ver, a miña intervención iba a ser realmente breve, pero despois do que teño ido, pois, ainda máis breve. Vamos a ver, este grupo, evidentemente, todo o que teña que ver con que se aporte ben sea diñeiro, ben sea personal para o referente aos incendios, nos parece estupendo. Sempre nos va a parecer pouco. E entón, pois, vamos a estar de acordo. Realmente isto é unha oposición para 19 personas, para dotalos de EPIs e para mellorar armarios e cosas así. E o señor Plácido recordarlle que
as medias verdades a veces non son verdades enteiras. Eu deselle moi claro que me iba a abster porque a mí me gusta falar as cousas co meu grupo provincial. Muchas gracias. Moitas gracias. Vamos a ver co segundo turno. Plácido. Pois a verdade é que non damos ido breves, non? Empezando por o final, evidentemente, vostede dixo iso que seguramente o voto sería a favor. Perdone por non dicir esa apostilla, pero supuña que iba a dicir vostede, non? Pero eu dixen o dato certo que vostede xa estuvo no pleno, non? Dixen o dato certo, nada máis. E, señor Puga, hombre, vostede que é un sindicalista reconocido, vamos a ver, este expediente co sencillo que é, e despois dunha semana, quere dicir que a cuestión de porlle pegas é que non se fixara antes. Hombre, eu creo que este expediente miras en 10 minutos, non fai falta máis, non fai falta máis de 10 minutos para estudiar o expediente. Entón, claro, se se queren poñer palos ás rodas, pois poñámoslos, non? E que máis dicirlle? Hombre, a ver, debo dicir o que debo dicir, porque non me vou pasar despois de tantos meses e meses negociando cousas co colectivo dos bombeiros. En todo caso, voume referir solo xa para terminar o tema do UNESPA. Evidentemente, é certo que vostede di, pero tamén é certo que hai uns informes técnicos que nos dicen o que podemos ou debemos facer. E iso é a razón. Ahora, iso non quere dicir que no futuro inmediato e con menos presa da de hoxe, pois teñamos que traer aquí outro expediente previamente aprobado ou non por o Pleno do Consorcio de Bombeiros, que é o procedimento que hai que seguir. Pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros e logo traelo aquí, se se aproba ali. E se non, pois xa non viría aquí. Non sei se me expliquei. Grupo, bueno, non escritos. Moi ben. Deo, nada? No, sí que, ahora sí que son breve. Eu non me refería a que nos dera moito traballo telo mirao, porque efectivamente é un cacho, pero bueno, tamén hai que recabar algunha información. O que decía é que todo isto, si se fai con axilidades desde máis tempo antes, pois ao mellor xa podía terse completado en outros plenos anteriormente, non? Moi ben. Emilio, PSOE? Non. Bueno, eu simplemente unha cousa. Señor Puga, fala efectivamente de acordo co que dicía o señor Plácido. Usted fálame de que non gastamos 400.000 euros de UNESPA e que, bueno, que pouco máis ou menos que estamos hurtando a capacidade de inversión. Eu digo que o consorcio nos últimos anos, dende o paso do 23, do paso do público ou da prestación indirecta a prestación directa, leva aumentado para esta Diputación en máis de 2 millóns de euros. Bastante máis do que aporta a UNESPA. 2 millóns de euros, de 4,6 a 6,45. Por lo tanto, creo que non solamente temos o diñeiro de UNESPA, senón bastante máis diñeiro poñemos en todo ese proceso. Por lo tanto, creo que non estamos hurtando nada ao consorcio. Vale, simplemente por matizar. Bueno, pois vamos a votar, creo eu, non? Vale, a favor da modificación? Vale, gracias. Os demais abstéñense ou votan en contra? Abstención, vale, queda moi claro. Vale, moitas gracias. Bueno, para rematar con este pleno, longo pleno, vamos alá con, en primeiro lugar, asuntos de urgencia foron estes, e agora rogos e preguntas. Eu teño aquí, por orden que queiran, teño aquí un do PSOE sobre a PAU, a pregunta para a proposta oral en pleno cumprimento dos acordos de pleno en relación con o gasto das probas de acceso á Universidade de Pau no Concello de Rúa. Sí, no, como queira, o sea, non No, contesto. digo, por si quería responder directamente como... Pues, vale. Agradezco. No, dame igual, sí, digo vale. por horas. Vale, sí, por as horas. Nada, a pregunta efectivamente, bueno, o título é claro, non? Que de aquí adoptouse un acordo e que fixo pois a Diputación respecto de intentar paliar, eliminar estes gastos que ten
efectivamente o Concello porque se fagan as probas selectivas, bueno, a PAU e no Concello da Rúa. Bueno, nós efectivamente tal e como foi aquí o acordo, demos cumprimento aos acordos aprobados no pleno, trasladamos diante a Comisión Interuniversitaria de Galicia, a CIUGA, así como a Consellería competente, o contido da moción aprobada e a preocupación existente alrededor desta cuestión. En segundo lugar, hai que indicar que despois da cuestión se traduce en convenios, convenio que neste caso asinou a Comisión Interuniversitaria de Galicia cos concellos, neste caso co da Rúa, sin que a Rúa nos manifestara nada ao respecto. O firmou, o asinou e non nos transmitiu nada, non? E, por lo tanto, bueno, pois, non sei, nós, efectivamente, entendemos que dende a Diputación se levan dado, bueno, como os demais concellos, pero diñeiro, no seu caso, para poder incluso utilizalo neste fin, ou pudo haberse sido solicitado de outra maneira, tanto cooperou como en subvencións nominativas. E, por tanto, fixemos o que correspondía, que era trasladarlle os dous órganos, e despois a Rúa asinou o convenio, vale? Sin que nos expresara ninguna reclamación. Punto. Seguinte, teño dúas do BNG. Unha sobre os bombeiros, esta cuestión de Verín, e outra despois que, bueno, xa dirán. Vamos ca primeira. Sí. Pois, con respecto ao tema dos bombeiros, é máis concreto, a pregunta era: o 23 de maio produxose un accidente á altura de Verín e o 112 alertou aos bombeiros do parque de Verín, nos que solamente había un efectivo, polo que se precisaron reforzos dos parques de Xinzo e mesmo do Carballiño, que está case a 100 km. A pregunta cal é o motivo de que só houbera un bombeiro de garda é que, por certo, ademais, ese bombeiro que estaba de garda advertiu e avisou con tempo antes, curiosidades e casualidades de que se produxera o accidente e que, por desgracia, acabou acontecendo, non? Entón, cal é o motivo de que só houbera un bombeiro de garda e que medidas están tomando para que isto non volva a acontecer por a gravidade dos feitos? Moi ben, bueno, pois o bombeiro de garda efectivamente avisou e así se trasladou ao 112 como é correspondente para que soupera exactamente cal era a situación dese parque ese día. As razóns son as seguintes. En primeiro lugar, a dotación está composta por 3 persoas, das cales unha foi a que asistiu, a outra está de baixa e os compañeiros non estiman facer na situación de folga horas extraordinarias e, por tanto, non se pode cubrir, e o terceiro pediu horas sindicales, o domingo. E entonces non foi avisado e encontrámonos efectivamente con que ese momento, ese día foi imposible de cubrila. Feito que foi advertido o 112 no primeiro momento, xa para que supera a situación, e ademais dese recurso, ali non hai só bombeiros, hai outros recursos como son os GER da zona que tamén actúan neste tipo de intervencións e están moito máis próximos. Pero a razón foi esa, vale? Vale, pero eso non quita que a situación é a que é, que pero había un bombeiro. A situación é que, a ver, señor Puga, a situación é que nós, primeiro, frente ás baixas, podemos cubrilas pois con outros bombeiros. Se non queren cubrir con horas, que podemos facer? Nós podemos cubrir. Segundo, cubrímolas xa cunha bolsa cunha bolsa que non existía e que nestes momentos ten 8 persoas traballando e creo que estamos cubrindo a maior parte das baixas. E terceiro, como dicía o compañeiro Plácido, está en marcha un proceso para incorporar 17 novos efectivos. Pois iso que estamos facendo, non estamos quietos, pero se hai 8 máis dos que había ahora mesmo nunha bolsa, vai haber agora próximamente 17 máis, pois nós hai situacións concretas e néganse a facer guardias pagadas, lóxicamente, pagadas, néganse a facer guardias, pois nós non podemos obligar a nadie, temos o personal que temos e non podemos obligar a máis nadie. Tiramos donde tiramos, donde non podemos tirar nada máis. Vale, están en folga por algo, quero dicir, porque a situación acaban entendendo que é insostible e que teñen que tomar esa medida de presión. Sí, bueno, é insostible dependendo de que na varíe, de que na evalúe, non? Eu creo que eso, efectivamente, hai colectivos dos que non resultaron tan beneficiados nos últimos tempos, clarísimamente, pero bueno, é a súa situación, é o seu dereito, por tanto, non vamos a entrar en cuestións. O que é evidente que non tiña solución era o propio día 23. Como? Que o propio día 23 esa situación sí que non tiña solución. Non tiña solución. Podía tela antes, pero o 23 pola mañán... Pois claro, porque non, porque ese día se comunica entre outras cuestións o tema da disposición das horas sindicais. Sin tempo de atendela. Vale, agardemos que non volva a eu tamén deseo o mismo, e desde logo, vamos, creo que estamos todos de acordo neso. Imos ca segunda, se lle parece. Vale, sí. Bueno, ten que ver con algo que xa temos comentado. A ver, o Concello de Celle, no pleno 19 de
de novembro de 2025 aprobou por unanimidade solicitarlle á Deputación Provincial a realización dunha auditoría sobre a xestión do servicio de augas, non, e das propias contas municipais, un debate que tiveron no propio Concello de Celle. Posteriormente, a Diputación respondeulle pedindo un requerimento de corrección indicando que carecía de competencias e de medios para realizar unha avaliación e verificación da fiabilidade dos sistemas de xestión e estados financeiros do Servicio de órganos municipais e das contas municipais. A este requerimento que fixo a Diputación, a Alcaldía, pois, hasta onde non sabemos, non deu resposta ninguna. Por lo tanto, non sabemos que o que aconteceu a partir de aí con esa auditoría. A ver, sabemos que está xudicializado o tema, que é unha situación complexa. Bueno, nos pensamos que esta aseveración de que a Deputación carece de competencias non é así, entre outras cousas, porque a propia Lei 7/1985, no artigo 36, establece que unha das competencias que ten as Diputacións é asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica a municipios con menor capacidade económica, especialmente a concellos de menos de 1.000 habitantes, pero bueno, a todas que teñen pouca capacidade económica. E iso, por certo, esta asistencia técnica da Diputación está actualmente en fase de realización en outros concellos tamén pequenos da provincia. Por tanto, as preguntas que formulamos son: que actuación realizou a Deputación Provincial de Ourense desde a recepción do acordo plenario aprobado por unanimidade do Concello de Celle? Si considera o Goberno Provincial normal que unha solicitude aprobada por unanimidade para esclarecer unha situación económica tan grave pode quedar bloqueada sin impulsarse ningunha solución alternativa, si se adoptou algunha medida posterior á falta de resposta municipal e si non considera a Deputación Provincial o suficientemente grave a situación económica e administrativa do Concello de Celle como para impulsar algún tipo de mecanismo de colaboración que permita a realización desa auditoría independente e transparente. Bueno, vamos a ver, como di vostede, este é un tema que está xudicializado, por lo tanto, hai que verlo todo baixo o prisma de ese prisma. Pero, en segundo lugar, efectivamente, nós recibimos un acordo, pode ser por maioría, por unanimidade, como queira, foi por unanimidade. Dende aquí, desde os servicios técnicos, desde a Diputación, non desde os servicios políticos, contestouse que non tiña competencia nin medios para realizar esa avaliación e verificación da fiabilidade dos sistemas de xestión e estados financeiros do Servicio de Augas municipal e das contas municipais. Non é un servicio. Non obstante, aclarouse e pediuse aclaración que tipo de asistencia técnica ten establecida, ou sea, das establecidas no programa de asistencia ás entidades locais que ten esta Diputación para a xestión do ciclo da auga, como as establecidas nas ordenanzas reguladoras dos servicios das asistencias a entidades locais solicitaba. Non se contestou este requerimento, pero que sabemos, efectivamente, o Concello que vai a facer é encargar unha asistencia técnica a unha empresa especializada para que non haxa dúbidas desto. Nós non temos unha competencia directa neste asunto, nin temos capacidade para prestala directamente. En respecto do que vostede me di de si somos ou non que non somos ou non sensibles a esta situación deste Concello, sí que se é, efectivamente, nesta materia, así se fixo por a Xunta de Galicia e así se fixo, se usted revisa as últimas modificacións de crédito, sabrá que, evidentemente, o Concello de Celle ten un tratamento bo debido precisamente ás circunstancias complicadas que tivo como consecuencia desta actuación. De acordo? Por lo tanto... Sí, entón, ahora isto acompaño con un rogo, porque a cuestión está en que o Concello de Celle pediu á Diputación que faga unha auditoría, e nós o que consideramos e o que nos gustaría e o que rogamos, por lo tanto, aquí é que, efectivamente, esa auditoría non a faga o Concello de Celle a través dunha empresa especializada que queira, senón que o faga a propia Diputación Provincial, porque pensamos que iso é o que debe facer, entre outras cousas, porque hai un ano e pico ou dous, prácticamente, se creou un servicio, unha área de atención aos concellos que debería estar para isto. E máis, hai contas de un concello como é o de Porqueira que vai facerse tamén unha fiscalización por parte desta Deputación. Por tanto, o noso rogo é que se faga esa auditoría por parte da Deputación Provincial. Bueno, se xa dixen que nos pedimos un requerimento e pedimos que aclarara concretamente cales eran os puntos, se eses puntos efectivamente se insiste ou se pide concretamente algunha cuestión que podíamos facelo desde aquí, vámoslo facer. Nos vamos a colaborar sin ningún problema. Vamos a colaborar sin ningún problema, empezamos por asunto económico e non vai haber ningún problema en colaborar con algunha destas cuestións, cando además sabe que non é que é unha cuestión, pois eso, que está judicializada e que terá que ventilarse no ámbito correspondiente. Non ten ningún outro problema. Vale. Alguna cousa máis? Non? Bueno, pois veña, boas tardes.